aquí podo facer outra distinta, e somos do mesmo partido. E vostede o que non pode é cegarse e defender o que é indefendible. O goberno con respecto aos concellos fixo moi mal, non mal, moi mal. Nunca tan mal se fixo. E mire, nós desde aquí pedimos claramente que se derogara a lei Montoro. É a solución. Non hai que andar facendo nada. Mire, solamente chega con derogar a lei Montoro. Punto. Pero vamos a ver, nós estamos en Lalín ou estamos no Congreso? Díganlo a vostedes, aos seus, no Congreso. No Congreso cada un fai o que estima oportuno. No Parlamento Galego cada un fai o que estima oportuno. Bueno, pero mira unha cousa. Eu aquí pedino. Eu aquí trouxe unha proposta pedíndolle que se derogara a lei Montoro. É a solución ao problema. Por lo tanto, se vostedes non queren entender de que a lei Montoro que no seu momento foi boa, porque permiteu meter en cintura aos concellos, sobre todo, pero tamén ás outras administracións, aínda que menos, agora o propio Montoro saleu dicindo que a día de hoxe a súa lei non ten objeto. O sea, fíxese como é o tema. O sea, o propio Montoro sale dicindo eu fixen unha lei para aquel momento, porque era necesaria. Agora non ten obxeto. Deróguena. Levan 2 anos gobernando. Bueno, gobernando non. Levan 2 anos musando. Musando pa un lado, pa outro, e perdendo tempo engañando aos españoles. É o que levan 2 anos, Non fixeron absolutamente nada. Dese conta que, non sei se dá conta cando chegou ca moción de censura ao poder o señor Sánchez. Ana, pero precisamente a orden do día era o que tiñamos que ceñarnos. Pero a oposición quixestes abrila, pedindo algo que non ten nada que ver. Pois empezou a voceira de Compromiso de Lalín pedindo que unha modificación que queremos facer dun error que lle diga cando vamos ter feito PEF. Bueno, eso non ten que ver co orden do día. A administración local, o PEF estamos en agosto e ainda non veu. Claro, e aquí volven a recordar no informe que advirten que incumplimento da regla de gasto. De acordo, Teresa, pero que ten que ver o PEF con este punto? Porque te están advertindo, non sei se o lestes, por segunda vez, neste informe que traemos para unha subsanación que é un erro aritmético máis un erro nun número, correcto, de que se incumple a estabilidade e a regla de gasto. Bueno, ben, señor Santalla. Eu só lle quería dicir dúas cousas. Señor Santalla, non diga nada. E se empezamos co pleno? Sí. Quero dicir... Eu, de verdade... No, pero vostede iba a falar e se cortou a mesa. Vostede iba a falar. Porque dixo que os nacionalistas que erades son os bichos con non sei que votastes en contra o Chirme. É o que dixo. Entón, vostede pideu por alusións e despois encartouna. Entón, estamos no pleno. Isto claro que é unha corrección de erro nada máis, César. Foi o que dixen eu nada máis entender, e máis non quería que houbera debate. Foi a oposición que meteu o debate aquí, punto. Eu dixen que era unha corrección de erros, se alguén quería algunha aclaración, punto. Xo sei que é unha aclaración de erros. Ben, votamos en contra, non votamos en contra o Grupo Popular, e o resto, pois vamos a votar votos a favor. Grupo Popular, abstencións. Compromiso e SOE e Bloque. Abstención dunha corrección de erros. É unha corrección de erros, hai que votala en favor. Cal é a justificación da abstención nunha corrección de erros? No debate que acabades de ter. Digo, es que algo que non tiña nin que ter debate estamos debatindo. Bueno, pois vamos debatir o que ven no orden do día exclusivamente, vale? De acordo. Queda aprobado por maioría. O punto 4, expediente, recoñecemento e sociedade de créditos. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Bos días. Esta é unha relación de 8 facturas que veñen a aprobación polo Pleno por un importe de 91.000 euros, das cales o maior importe correspóndense o servicio do SAR. Moi ben, moitas gracias. Algúnha aclaración? Sí. O señor Vilariño ten a palabra. Xa teño. Sí, estamos no de sempre, non? Pero estamos no de sempre un mes despois, e outro mes despois, e outro mes despois, e outro mes despois, e aquí seguides sen facer absolutamente nada para sacar a concurso certas adxudicacións e certos gastos que non son menores. O tema do SAF, efectivamente, ten un trámite que está, bueno, está como está.
Pero aquí tamén hai un mes máis, moitas facturas de reparacións que siguen sin evitar e as siguen dando a dedo aos mesmos, non? E por importes nada menores, non? E eu fago a mesma pregunta e a mesma reflexión que fixen no mes pasado. Que ciencia ten que este goberno colla un prego que deixou o anterior goberno e co actualice e poda sacar nun copia-pega precisamente esta adxudicación de reparación de maquinaria deste Concello? Seguides sin facer nin tan siquiera iso. Mes tras mes, xa non levades, xa superachedes o ano de desgoberno no noso Concello. Por lo tanto, de verdade, se nin tan siquiera sodes capaces de facer iso, pois, claro, a intencionalidade é clara, non? Porque non diredes que isto ten moita ciencia. Facelo, a intencionalidade é clara, que darlle a dedo a alguén pois todo este tipo de gasto, non? Moi ben, algunha aclaración máis? Teresa Varela ten a palabra. Non saquedes ningún contrato, que siga sin a plataforma de contratación ter ningún contrato novo. E, tal e como decía xa o vocero do BNG, de que o de mantemento de vehículos venceu en febreiro, já é un corte e pega, porque realmente é un contrato. Voto tamén de menos un informe da interventora dicindo se xa estades incumplindo ou non os límites dos contratos menores, porque estades contratando con empresas, estamos en mes de agosto, son facturas reiteradas, entonces veñen a reconocimiento extrajudicial. Entonces, si estades tamén mirando eso, porque se facemos o sumatorio de todo o que leva desde ano gastado por empresa, o mellor xa estades incumplindo algún límite. Entonces, estades dando contratos menores sin ningún tipo de control, a dedo. Entonces, e tamén votamos de menos unha cronoloxía de a ver cando ides sacar algún contrato, porque que todos os que xa estaban vencidos con anterioridade siguen sin siquiera haber un borrador. Pero, bueno, tampouco tedes palabra, porque o mes pasado dixestes que ibades traer o regulamento a este pleno, dóusenos no pleno, ibase chamar aos voceiros e ainda estamos esperando. Entonces, se tamén cos contratos tedes esa desidia, vamos estar con recoñecementos extrajudiciales, van seguir vindo e ningún mes aportades ningún contrato novo. Moi ben, moitas gracias. O Soe quere dicir algo? Vamos a votalo. Votos en contra? Non hai? Abstencións? A oposición? A favor? O Goberno queda aprobado por maioría. Imos co punto 5, modificación de retribucións de dedicacións exclusivas ao persoal eventual. Ben, aquí, como xa informei oportunamente, trátase de facer un reaxuste nas asignacións dos concelleiros e asesores que temos dedicación neste Concello, para que unha persoa, un membro do Goberno que necesitamos que lle dedique máis horas, se é posible, ao Concello, pois facer un reparto entre nós e que non lle custe nin un euro máis, que esas son as órdenes que dei intervención, que non lle coste un euro máis ao Concello de Lalín do que lle está costando actualmente. Para elo, para subirlle os emolumentos ao concelleiro José Cuñarro, para elo, pois o que fixemos foi de traer dos outros membros do Goberno. Obviamente, a parte proporcional que estimamos cada un, e, por tanto, digamos que Pepe Primo pasa a ter máis dedicación e a cobrar máis, como é lóxico, tanto Abelino como Begoña, como Maripaz, como eu, pois o que incrementa el, pois baixámolo nós. Por lo tanto, o resultado final para as arcas municipales é cero de incremento, me refiro. Outra cousa que vostedes non estén de acordo cos repartos que fagamos nós, pero o incremento municipal é cero. Por a miña parte, pois, nesta primeira intervención, nada máis que decir. Intervencións? Perdón. Paco Vilariño, ten a palabra. Bueno, darlle os parabéns, porque, tal como os pon vostede, parece que nos fai un favor os veciños de Lalín, non? Eu voulle ser moi sincero neste debate, e como lle vou ser moi sincero, empezo dicíndolle que
desde o BNG, obviamente, sabemos que un goberno ten que ter adicacións para poder adicarlle e cumplir co seu traballo, iso non ten debate. E tamén incluso, mire, si estendo a miña sinceridade, tamén penso que vostede ten un salario que non é elevado. Dito isto, que vaya por diante, vou seguir co meu exercicio de sinceridade absoluta. E creo que hoxe, máis alá da vaga argumentación que vostede acaba de dar, asistimos, neste xa máis de un ano e 3 meses de goberno que levamos padecendo de vostedes, pois asistimos a dúas crises de goberno onde vostedes tiveron que cambiar competencias, delegacións, porque era evidente que non están funcionando e vostedes mesmos se autocorrixen e xa levan dúas en un ano. E agora estamos asistindo á primeira crise económica do seu goberno. Primeira crise económica do que nós temos claro que os une, que non é evidentemente a ideoloxía, non é evidentemente compartir un proxecto, senón que é algo clarísimo como é unhos salarios que é o que fai que sexa o seu nexo de unión neste goberno, non? Unhos salarios totalmente desproporcionados, unhos salarios que se xa cando se aprobaron o inicio do mandato pois eran un auténtico escándalo, pois neste momento de profunda crise económica onde hai moitísimas familias no noso concello que están pasando moi mal, que vostedes veñan hoxe aquí a manter esos super salarios e que, obviamente, nin se ruboricen polo mesmo, e ainda non lo queiran vender, como que non lle resulta un euro máis do que estaban gastando, non? Mire, eu dicirlle varias cousas, non? A incidencia visto é importante, non? Eu voulle dar varios datos que son indiscutibles respecto ao que é o seu goberno e que era o anterior goberno. Con vostedes, os salarios subiron respecto ao anterior goberno un 65%. Un 65% se subiron os salarios respecto, digo, dos concelleiros respecto ao goberno anterior. E respecto aos asesores, un 250%. Iso é o que está aportando o seu goberno. Un goberno que en 4 anos vai ser os veciños de Lalín en prácticamente 2 millóns de euros. É o que nos vai costar o seu goberno os veciños de Lalín. Vostedes, claro, incluso minten no propio informe, e a min, claro, hoxe non se vai comer o marrón que non ten culpa, pero gustaríame que informaran, e non quería entrar en cuestións persoais e si facer unha avaliación, porque sí que é desagradable, pero sí que facer unha avaliación no conxunto do que este goberno, do que, por exemplo, claro, na propia proposta resulta que a teniente alcalde nos aparece con un salario de 45.571 euros, pero lle poñen en concepto de soldo. A mí me gustaría que explicaran, isto ven no informe, vale, canto realmente cobra, porque é evidente que non cobra só iso, polo tanto, nin aí tan siquiera dan os datos reais. Hai concelleros como vostedes, explíquenlle aos veciños de Lalín como temos un goberno que os concelleiros con dedicación cobran pois 3.000 euros o mes, que é o que nos están saindo, e que eso neste momento son capaces de seguir mantendo, non? Cando moitísimas familias, insisto, están pasando sumamente mal e nunhos momentos en que eu non sei se vostedes viven nunha burbulla ou se son conscientes dos salarios que a xente e os veciños de Lalín perciben no noso concello e a situación tan grave en termos económicos na que se atopan, non? Cando fai pouco máis dun ano aprobaron estes supersalarios, vostedes decían que iban, que lle déramos tempo, que iban ser porque iban ter unha grande rentabilidade. Pois pouco máis dun ano despois, vostedes se rebaixan esos salarios, supoño que tamén admiten que xa non son tan rentables os deste goberno, e o concelleiro que fan todo isto para subirlo,
Pois resulta que iba ter media dedicación de 1.700 euros o mes, ni máis ni menos, e que agora, claro, vai ser igualado ao resto de concelleiros, pero que ainda así se mantén na empresa. É difícil, é moi difícil de entender que isto xoguen así cos cartos dos veciños en beneficio de vostedes. Insisto, neste grado de sinceridade digolle unha cousa, claro que teñen que ter adicacións, faltaría máis. O que non teñen que ter é salarios indignos nos tempos que existen. E o que hoxe tiñan que traer aquí non é unha proposta para aumentar salario a un concelleiro, que eu, vaya por diante, non dubido que traballe, tamén o digo. O que tiñan que traer hoxe aquí é unha proposta para rebaixarse os salarios, e digo, os salarios normais que a xente percibe. A política non pode ser vista como vostede, eu entendo que seguramente, e por eso insisto e incido, que o que une este goberno é os salarios, porque desde logo a día de hoxe debe ser o único goberno que eu coñezo que pode vir a un pleno a traer e manter uns salarios nos niveis que se están mantendo. E, polo tanto, era o momento, e é o momento que o BNG lle reclama, de que traigan unha proposta para rebaixarse os seus salarios, para que non nos sayan tan caros un goberno, ademais, que non pode xustificar, en base a unha nefasta xestión, esa cantidade de cartos inxentes que se están gastando dos veciños e veciños de Lalín para proveito persoal. Non hai ningún motivo que xustifique o que están vostedes gastando, que xustifique incluso o que nos percibimos na rúa, non? De que moitísima xente que seguramente os votou a vostedes pensan que non hai ningún tipo de xustificación máximo neste momento para poder utilizar as arcas públicas en beneficio de vostedes como están facendo, non? Por lo tanto, o BNG non só imos votar obviamente en contra disto, o que lle pedimos é que reflexionen, o que pedimos é que rectifiquen e que desde logo teñan uns salarios dignos. Termine, por favor. Sí, estou rematando. Teñan uns salarios dignos, faltaría máis, pero non teñan uns salarios de saqueo das arcas municipais. Que non teñamos uns salarios de saqueo das eiras municipales. Que rostro ten, Dios mío. Que rostro ten vostede, precisamente vostede. Precisamente vostede. Bueno, joder. O sea, nos saqueamos as arcas municipais. Eu traballei sin salario. É alucinante, sí. Vostede traballou sin salario porque non lle deron os seus. Non se fastidie. Pero mire, non porque quixera. O salario, mire, o salario que non me corta agora. Non me corta agora porque me mencionou o salario que eu tiña por Santalla, ten a palabra. Santalla, ten a palabra. Xa lle explicarei eu vostede o salario que vostede tuvo e que non quixo ter. Non se preocupe que eu vou explicar, non se preocupe, no meu turno de intervención voulle explicar o que é o seu salario. Voulle explicar. Vale, pois voulle explicar, non lle queda dúda que vai quedar quente. Xa verá. Pois, moitas gracias por darme a palabra, señor alcalde. Bueno, nós tampouco lle vamos a apoiar esta terceira crisis de goberno disfrazada pois nun aspecto de incrementarlle o salario a un membro do seu goberno que empezou con media xornada e pensamos que nunha xornada completa, aínda que por o que vostede nos pasa e que vostede nos explicou o outro día, pois a cuestión non é así. Sigue pertenecendo á súa empresa e sigue percibindo pois un salario bastante máis elevado, calculamos en 9.000 euros máis do que estaba percibindo. Mire, vou usar unha frase que a usted lle gusta moito. Isto que usted está facendo, que a experiencia que ten, non se lle ocurre nin ao casou a manteca. Porque co tempo que usted leva en política, elevamos preto de ano e medio, vamos para 2 anos, e xa levamos, falando de salarios unha vez e outra vez e outra vez, vostede, que lle parece que pensa a veciñanza de Lalín? É que o PP e Crespo, pois, non saben falar de outra cousa máis que de salarios. Fíxese, señor Crespo, fíxese. A oposición toda non ten nada, mire, cero. E recordareille moitas veces, porque iso é indigno.
que a oposición teña cero e vostede nos siga traendo aquí unha vez detrás outra o tema dos salarios. Entonces, cos tempos que corren, coa situación que nos toca vivir, pois, oye, é o momento de apretarse un pouco o cinto. E, mire, eu non lle vou en absoluto desmerecer o traballo que está facendo o señor Cuñarro. Pero, señor Cuñarro, hai algúns concelleiros que cobran como vostede e non as rascan. É que non as rascan, non son capaces nin de taparlle as botas ou a arena. Xa o digo, non vou desmerecer o seu traballo, que o conozco, pero é que hai algúns e algunhas que están cobrando sin facer nada. Entón, señor Crespo, eu tamén penso que iso, vostede, igual que o vemos nós, tamén terá que ilo vendo. Ás veces pensamos que non sei, co seu equipo, a súa profesión nesta etapa, que seguramente será en política a última, pois é máis de bombero que de xestor, porque a xestión, o señor Crespo, falta. E iso vostede seguramente aquí non o vai a reconocer públicamente, pero en privado seguramente o vai a reconocer como a min, e non o reconocía incluso outro día, que hai unha carencia absoluta de xestión do seu goberno. Entón, bueno, pois vir aquí falando permanentemente de salarios, de supersalarios, non estamos falando de salarios normales, estamos falando de supersalarios e os números son irreputables, por repetilos, é dicir, un 65% máis de salarios, asesores, para dicilo pronto e claro, no seu goberno viñeron todos a cobrar, todos e todas. Estamos falando destes salarios, pero tamén podemos falar dos demais. Así que, nós na situación en que se encontra a veciñanza de Lalín, nunha situación de crise, nunha situación incluso de pandemia, nunha situación na que todos vamos a ter que facer máis con menos, señor Crespo, ustedes tiñan que aplicarse esa idea e non traernos hoxe unha subida de salarios que, senón, traernos, o que lle digo eu, facer máis con menos. Ese é o que nos toca facer a todos e ustedes tiñan que ser un exemplo neste tema. Moitas gracias, señor Santalla. Turno para compromiso. Isto serve para volver a enmarcar que estamos ante o goberno máis caro que tuvo Lalín. Cando se fixo este debate no seu momento, ustedes fundamentaban que había que comparar isto co rendemento. O que se palpa na rúa é que o rendemento é nulo e a xestión moito máis. Agora, neste momento, eu creo que sería caído unha rebaixa dos soldos, pero de todos, porque non xustificalo en que non incrementamos. Incrementouse cas actualizacións, como todos os soldos, entonces sí que se incrementou. Pero o que sería eso, é a caído, como están pasando noutros sectores, é unha rebaixa dos soldos. A mí o que me doi é que aquí desvirtúase a política como vocación de servicio público. Aquí está claro e palpable que vimos para cobrar e enriquecernos, porque eu creo que cando un dá un paso á frente para poñerse en política non ten que estar tan preocupado dos soldos senón desa vocación de servicio público. A min, e creo que aos lalinenses lle pasará o mismo, que nesta situación de pandemia, dunha crisis bestial na que as empresas o están pasando fatal, os comercios e as familias xa non digamos, que se traia a debate unha regularización de soldos. Eu creo que non é un momento acaído para facelo, porque aparte tratándose duns soldos tan desproporcionados cos salarios que teñen os lalinenses. Polo de a subida de Pepe nada que a dicir, cando este o fai valorará que o ten merecido e o seu traballo está aí. Sí que me serve para facer e poñer en valor o traballo do meu compañeiro Medela, no que con un salario moito menos tiña o 100% de dedicación e estaba sin asesores. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias. Moitas gracias. Eu non interveño, solamente me quedo ca última intervención para non dilatar o pleno. Segundo turno de intervención, señor Vilariño, ten a palabra. Hostia. Eu, se vostede toma esta postura, no seguinte, e se nega a debatilo,
obviamente para que non teñamos réplica as súas palabras, pois no seguinte punto penso darlle. E se quere me vota do pleno. Moitas gracias. Señor Partido Socialista. No, solo para decirlle que vamos a votar en contra, nada máis. Moitas gracias. Teresa. Creo que declinar que non entre en debate, que é coartar tamén a liberdade nun pleno e entonces deixanos sin voz e sin poder rebatir o que vostede di. Entonces tamén declino intervir neste segundo turno. Moi ben. O que é medible non é opinable. Eu xo dixen e non vou dicir outra cousa. Por lo tanto, ao Concello de Lalín vai costar €1 máis e que vostedes escenifiquen eso, pareceme moi ben. Pareceme moi ben, pero xa falaremos. Xa falaremos. Xa falaremos, porque a ver se ustedes creen que vostedes só teñen vostedes dereito e os demais non. Mire, señor Vilariño, vostede, se traballou aquí nesta casa sin dedicación exclusiva, non foi por culpa do Partido Popular, foi por culpa da PAC, que lle votaba en contra. Vostede sábeo. E máis, hasta eu cheguei a dicir no pleno que me parecía normal que vostede, co que lle dedicaba ao Concello, que podía ter dedicación exclusiva. E a PAC foi que non fastidiou a vostede. Que non fastidiou a vostede foi a PAC, non foi o Partido Popular. Porque todo aquel que traballa necesita cobrar. E non fale deses soldos monstruosos, porque usted, cando fala do seu soldo que leva para casa, é o líquido que leva para casa, como a maioría dos lalinenses, non o bruto que sempre se utiliza como arma horroxadiza. Naide cobra 3.000 euros. Mire, o que máis cobra do Concello son eu. E cobro 2.400 euros líquidos, 2.445 ou algo así. Vale? Por lo tanto, é mentira que dice vostede 3.000. Claro, o sueldo bruto, claro que é moito máis, claro, pero aquí cando se fala dun sueldo na rúa, vostede cando lle preguntan o que cobra vostede, digo que cobra na súa nómina o que leva líquido para casa ou o sueldo bruto que ten. Supoño que dirá o líquido, como dicimos todos. Pois aquí naide ten 3.000 euros. Non. Aquí o sueldo máis alto é o meu e cobro 2.448, creo recordar. Por lo tanto, eu non vou entrar nun debate estéril, porque, mire, podíalle dar hasta no carné de identidade, pero non quero, porque non quero vinagrar o pleno. Señor Santalla, que vostede fale de competencia, cando, por favor, vostede que idea ten de política municipal, home? Non sexa patético. Se alguén non ten idea neste pleno de política municipal é vostede. Entón non fale de incompetencia. Nós non seremos moi competentes, pero tanto como a vostede, sí. Calquera do grupo de goberno tan competente como a vostede é. Iso podo yo asegurar. Por tanto, non nos chame incompetentes, que é un insulto. Nós non somos incompetentes. Poderemos ser menos competentes do que quixéramos ser, pero incompetentes non somos. Ben, ala vos. Eu, se vos queredes este tipo de actuacións, respeto. Votos en contra? Bloque a Maesoe? Abstencións? Compromiso? A favor? O grupo de goberno queda aprobado por maioría. Imos co punto seguinte. Moción do grupo de goberno para apoio a unha iniciativa legislativa para combater a ocupación ilegal. Ten a palabra o concelleiro Avelino. Avelino, ten a palabra. Sí. Bos días a todos. Bueno, nós teremos unha moción que é unha moción que pon en marcha o noso partido como moitas outras, pero nós hoxe pois traémola aquí porque é unha moción do noso partido que pretende pois activar a todos os alcaldes de España e traémola porque nós pois estamos moi de acordo co que se ven a pedir, estamos moi de acordo ca lei antiocupacional que propón o noso partido e porque nós consideramos que é un problema grave para todos os veciños e as veciñas de Lalín e de Galicia e de toda España. Pode ser que, ao mellor, neste caso, pois en Lalín, por sorte, non teñamos tantos casos. Tamén xa aproveito para contestarlle ao Partido Socialista que preguntaba cantos casos había no Concello, se teñen que ir preguntar ao xulgado, porque nós aquí eses datos o xulgado non nos los facilitan, entón esa información terían que ir buscala ao xulgado, pero nós traémola porque consideramos que é un problema de convivencia, é un problema de orden pública
nós, pois, como saben, son un partido que nos gusta o orden, entón nós pedimos, pois, como saben, a proposta que fai o noso partido resúmese, pois, sobre todo en cinco medidas, que é que en 12 horas pois, se poida desocupar unha vivenda, con penas de prisión de 1 a 3 anos, por suposto que os ocupas non se poidan empadronar nesas vivendas, que as comunidades de veciños, porque tamén os sufren, e se non vemos tamén o caso que pasou en Badalona con esa comunidade de veciños por culpa dos ocupas, pois que tamén poidan tomar medidas legales contra as persoas que ocupan esas vivendas, e logo que as persoas xurídicas pois tamén poidan iniciar procesos de desaloxos. Nós pedimos isto porque consideramos que non é de recibo nin de dereito que unha persoa que ten unha vivenda que a construeu ou a comprou pois co seu esforzo e co seu sudor, pois non é lexítimo ni lóxico que lla poida ocupar outra persona. Miren, eu voulles poñer un exemplo como podería poñer moitos outros, non? Como sabedes, pois, en Galicia moita xente que emigrou, deixou quedar aquí os fillos, e vou fazer un caso concreto dunhos señores pois, que emigraron, deixaron aquí a súa filla, mandaban cartos ao que sería o avó da rapaza que estaba aquí para que lle construíra a súa casa e os seus pisos e un baixo. Anos despois, cando xa a súa filla tiña 11 anos, unhos pais que se criaron sin a súa filla, pois montaron o seu negocio, viven no seu primeiro piso, xubílanse e logo teñen outros 2 pisos. Se deciden alquilar un deses pisos porque cobran a pensión mínima, teñen unha renta a maiores e logo esa persona convírteselle en ocupa. E non só perden ese ingreso que tiñan polo seu piso, polo seu traballo e por haber estado na inmigración, senón que esa persona ocupa, aínda por encima xeneralle gastos a esas persoas xubiladas de ter que lle pagar o gas ou a luz. E esa é a realidade que temos. Entonces aquí a opción pois é votar a favor dunha lei que desaloxe as persoas que ocupan as vivendas, votar dunha lei que, como ben decimos, ten toda a lógica e que cada persona ten dereito a ter a súa vivenda e a poder estar nela, e eu pídolles que non fagan sobre todo demagoxia neste punto e que reflexionen se vostedes mañá chegan a unha das súas vivendas e a teñen ocupada. A mí non me van a ocupar ningunha, eso seguro, pero imagínense que a calquera de vostedes pois chegan á súa casa que con moito traballo pois a pagarían ou a conseguirían ou a heredarían e a teñen ocupada por outra persoa e non a poden desaloxar e non poden entrar a esa casa e ademais teñen que seguir pagando os gastos desa casa. E eu neste primeiro turno de intervención, pois nada máis. Moitas gracias, señor Avelino, ou don Avelino. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. O exemplo que puxeches de onde era? É que non escoitei de onde era. No, o exemplo que puxen do tema da comunidade de vivendas era do accidente que pasou en Badalona. Ah, en Badalona, vale. Foi o accidente que houve cos ocupas por pinchar a luz. É que de verdade que non escoitara o de Badalona. Nada, foi unha casa que pincharon os ocupas a luz e prendeu fuego e demás. Vale. Ten a palabra o señor Vilariño. Gracias. A ver, eu... Cando a xente comenta que son un goberno que non xestiona, eu obviamente percibo tamén, pero hasta eu penso que vostedes son capaces de dar algo máis de sí. Que quero dicir con isto? Que vir con esta moción a este pleno, pois, home, evidencia a falta de traballo evidente, non? Que quero dicir? Que aquí ninguén estamos porque lle ocupen a casa a ninguén, eso é máis que evidente, non? E que ninguén quede sin a súa propiedade cando precisa dela, porque claro, vostede di non se faga demagoxia neste debate, non? E que a demagoxia padre presentar esta moción e plantexar nesta corporación local este debate, porque a min, por iso lle preguntaba, porque non o escoitei, pero claro, dicía a ver se había un caso aquí e non o coñecíamos, porque eu creo que exactamente na linde va a haber, e se non corríxanme, 0 casos sobre esta problemática, non? Polo tanto, vamos, vostedes, isto é un invento de la derecha,
pero a dereita máis nauseabunda, non falo de vostedes a nivel local, que eu nunca os encasillo aí, porque non creo que sexan de aí, pero sí que a nivel do Estado e con os réditos evidentes para a ultradereita, non? E vostedes están nesa liorta de, claro, dar un bandazo para a ultradereita para ocupar espacio de voz, pero, home, traer esta moción a este pleno é bastante ridículo, porque afortunadamente non hai este problema. A mí o que sí que me gustaría que vostedes trouxeran aquí un problema evidente que afecta a vivenda, que é o acceso á vivenda digna de moitos veciños e veciñas de Lalín. Eso sí que sería un debate real e un debate que este goberno tería que ocuparse, non? E sobre todo unhos gobernos que vostedes protagonizaron en Lalín, e vostedes son herdeiros deles, onde, obviamente, a súa política urbanística iba nunha dirección moi contraria a ter, que a xente pudera ter unha vivenda accesible no noso concello, non? Claro, eu entendo que igual hai que facer mocións do partido, non sei que, pero claro, todos nos chega a moción dos nosos partidos para presentar, eu cando nada teñen que ver, só lles falta que piden aquí, non sei, algún pleno se lle vai colar algunha cando piden pois do mar ou cuestións así, e a plantexarán igual, non? Porque dirán que é un problema que teñen os veciños de Lalín. Eu insisto, auténtica demagoxia o que vostedes plantexan, hai cuestións sobre vivenda que debíamos discutir, insisto, e que sí que son prioridades para os nosos veciños e veciñas, respeto, e neste momento de profunda crise, respeto a accesibilidade que non teñen a mesma, a alugueiros, a vivenda pública, etcétera, etcétera, que vostedes, de logo, teñen unha bagaxe nula para poder defendela, e que nese sentido sí que nos parece moi importante, non? Intentar introducir pois nada, temas ou temática que máis ten que ver co folclore das televisións a nivel estatal e non cos problemas reais dos veciños e veciñas de Lalín. Insisto, afortunadamente, que non teñamos estes problemas, pois me parece importante. E insisto, o debate real sobre a vivenda no noso concello é a accesibilidade á mesma e moitísima xente que non dá pagado nin feito frente ás hipotecas que ten e ao uso que ademais especulativo brutal que fondos Boitre ou entidades bancarias están facendo, fixeron e están facendo a día de hoxe, que aquí obviamente nin se fala diso, non? Ou ver como no noso concello hai auténticos esqueletes de edificios a medio facer, a medio rematar, e aí siguen, resultado dunha especulación brutal e do resultado de moitos anos de especulación sobre un ben primordial como é un ben a vivenda. E vostede, frente a eso, di que son un partido de orden. Eu non o dubido. Vostedes, o seu concepto de orden todos sabemos, e despois deste concepto de orden tan pronto dixo eso, seguiu con tema de penas de prisión. Bueno, pois as prioridades de cada un están claras. Moitas gracias, Partido Socialista. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Nos a este tema, primeiro, vamos a darlle, por supuesto, a importancia que ten, nunca a menos dúbida, quen ten, pois, a desgracia incluso de sufrilo. Afortunadamente, por eso fixemos a pregunta á Secretaría, en Lalín nunca houbo ningún caso. E iso penso que é un punto de partida importante. Bueno, teríamos que ir ao xulgado, según dice o concelleiro Avelino, para sabelo, pero entendemos que o señor Avelino, que está posto nestas cousas, sabe, por non dicir que non houve, igual que estou dicindo eu, que nunca houve ningún caso, pois ele non o quere dicir porque está defendendo unha moción que, permítame usted, señor alcalde, leva 2 anos dicíndome que non teño puta idea. Leva 2 anos, mire, eu vou dicir unha cousa. O Concello de Lalín, para gobernalo como está gobernando usted, e voulle repetir outra palabra que lle gusta a usted moito, farío de tacón, sabe, co equipo que temos.
Entonces, non me repita máis eso porque vai acabar ofendéndome, porque eu na miña vida, igual que a vostede, ou máis que vostede, levo feito cousas importantes para a sociedade en xeral. E o seu equipo, se usted me perdona, non ten esa capacidade, por lo menos ao longo da historia, de habelo feito. Así que asuma usted a crítica tamén cando lle corresponde, e sin ter por que permanentemente aludir pois, que o que este permanente está aludindo. Mire, cando usted trae unha moción deste tipo a este pleno, é que vostedes non teñen que traer, non teñen xestión para traer aquí, porque se non traían outras cousas, que os camiños están cheos de baches por todos os lados. Traerían outras cousas, señor Crespo, outras cousas. Cando, ademais, usted lle manda defender a Avelino, tamén, por outro lado, tamén a xa está devaluando, porque se non defendería a usted se fora tan importante. Mire, non ten traza, pero quero lle dicir unha cousa. Nós, en todo caso, que somos o partido do goberno do Estado, creo que se están poñendo cuestións importantes para cando se produce unha ocupación dunha vivienda, a última que conoce usted igual que a min, é que a Fiscalía Xeral do Estado dou orden ás forzas de seguridade de desaloxalo o antes posible. Pero, mire, tamén lle vou a dar outro dato para que vostede teña a certeza real da importancia, Avelino, tamén cando defenda, porque tamén terá que ter todos os datos. Mire, no ano 2018, é verdade que aumentou a ocupación con respecto aos casos de ocupación ilegal con respecto ao 2017 en un 15%. Pero no ano 2020 estamos en unha reducción da ocupación de vivendas en menos 15%. Afortunadamente, estamos exclusivamente nun 5%. Estes datos son recientes, señor Crespo, son datos de onte que sacou o periódico O País, porque estáse xenerando un problema puramente político, que eu non digo onde o hai, que hai que solucionalo, pero se está solucionando, señor Crespo, igual que se solucionou ao longo da historia. Pero ustedes están xenerando un problema político de meter medo, porque en Lalín non é outra cousa máis que meterlle medo á xente, no resto de España, a través dos medios de comunicación afines á direita, de que aí veñen os roxos e quérense nos quedar que viviendas para darllas a unha parte da población. É así, señor Crespo, e usted que veña con estas cousas, con seus 62 anos a este pleno, pois me parece que ten que medir moito as mocións que lle mandan. Igual que os facemos os socialistas, porque os socialistas mandanos moitas mocións de Madrid e incluso do partido en Galicia. E aquí traemos as que creemos que temos que traer, as que son boas para as veciñas e para os veciños de Lalín. E por último, señor Avelino, usted paise ya pinzou a lei e o orden, vaiselle permanente para aí. Mira, nós vaisenos a pinza a máis democracia, a máis transparencia, a máis información que a xente, máis cercanía que a xente. Ese é onde nos vai a nós. Usted permanentemente lei, orden, máis cárcel. Hombre, eu creo que temos, sobre todo, a xuventude, teñen que ser exemplo de perseverancia, de traballo, e non permanentemente velos como casi pretenden destruir o que nós creamos con moito traballo, pódome creer, que é unha democracia fuerte, unha democracia sólida, é unha democracia que garantiza direitos para todas e para todos. E para aqueles que lle ocupen a vivienda, estea usted tranquilo que co goberno actual, e estou seguro que o goberno do Partido Popular é exactamente igual, as viviendas son do seu goberno. Termine, por favor, señor Santalla, que termine o plazo, o tempo. Veña, pois xa termine así. Moitas gracias. Señor Compromiso, ten a palabra. Bo día a todas e a todos. Primeiro, se me permiten 5 segundos, agradecer a equipa de traballadores do Concello ter montado este pleno no hall, que supoño que estamos dando moito a lata por culpa da situación de pandemia. Agradecerlle a Sisto, que estou vendo, a Carlos, incluso creo que a Vila, este esforzo para que nos poidamos dirixir ás nosas veciñas e veciños. Dito iso, mocións de partido. Entendo que os que tedes partidos a nivel estatal, este tipo de cousas a veces non vos queda máis remedio que traelo aquí. É un problema que evidentemente non existe en Lalín, non? E, polo tanto,
rincha un pouco que se traiga a este pleno, aínda que temos debatido cousas bastante máis absurdas ao longo dos anos tamén en este pleno, seguramente por un exceso de paripé político en moitísimas ocasións. Mira, a cuestión dos desafiuzamentos, señor secretario, que estiven lendo o seu informe, en galego non é desahucio, se me permite a corrección, é desafiuzamento, dice, non desahucio. Digo porque no seu informe, xa que por unha vez se lle dá por facer un informe, ten, cando menos en 5 ocasións, este erro que lle pode pasar a calquera, incluso en 5 ocasións. Ben, o que quero decir que non é un problema na nosa sociedade, seguramente algúns están sobreactuando con esta cuestión. En este momento, señor Avelino, os desafiuzamentos ou, digamos, o problema dos ocupas, que é o que nos temos que falar en esta moción, representan exactamente o 0,061 dos casos que hai no conxunto do Estado e, polo tanto, creo que non é un problema dunha gravidade supina en este momento. Nós temos intención de votar a favor desta moción, non temos ningún tipo de problema. Iso sí, a min o que non me gusta é a doble moral ou algúns ardís políticos para intentar salir de situacións un tanto curiosas. A min preocúpame moitísimo máis o acceso á vivenda que o problema dos ocupas en este momento, non? E eu pediríalles, se é posible, unha engádega en este texto para que nós votemos a favor, senón absterémonos. Seguramente non pasará a historia da política este debate en este momento no Concello de Lalín, pero pediríamoslle como engádega que tamén se incluíse lembrarlle aos poderes públicos, en este caso o poder do Estado, o artigo 47 da Constitución que fala do dereito á vivenda. A vivenda digna é que a teñen que promover precisamente os poderes públicos, non? Porque en España hai moitísimo máis problema en este momento de persoas que non teñen acceso á vivenda que de persoas que teñan problemas porque lle ocuparon a súa vivenda. Pero moitísimo máis, exponencialmente máis. E, bueno, que defenda esta moción, que entendo que ten que facer alguén do sector ideolóxicamente máis duro do goberno, en unha cuestión que podía defender perfectísimamente Vox. Bueno, cando digo ideolóxicamente, a min a palabra ideoloxía provócame moitísimo respeto. Eu dubido que o digo en termos políticos, dubido que vostede teña ideoloxía. Vostede o que ten en termos políticos é bastante morro para intentar defender a veces o indefendible, pero iso é parte do xogo político, por iso ten o meu respeto. Por iso insisto que a palabra ideoloxía para min sí que ten bastante respeto. Se vostedes aceptan lembrar ao Goberno do Estado, que en este momento me parece que non están, o artigo 47, é dicir, o dereito ao acceso á vivenda digna das persoas, nos votaremos a favor. En caso de que vostedes consideran que non é necesario lembrarlle ao Partido Socialista e a Podemos en este momento que este artigo é un dos dereitos fundamentais recollidos na sacrosanta Constitución española, que parece ser que non se pode tocar absolutamente para nada, menos para o que lle convén a determinadas forzas políticas, pois nos, se non o fan, absterémonos simplemente. Nada máis, moitas gracias. Avelino ten a palabra. Ben, mire, señor Santalla, vai dicir unha cousa. Eu creo que usted e máis eu vamos facer a frase ao revés. En vez de pasar do amor ao odio, vamos pasar do odio ao amor, porque nas intervencións todas se recorda de min, ainda teñan que ver comigo ou non teñan que ver comigo. Entón creo que usted vai pasar en vez do amor ao odio, do odio ao amor comigo. Pero bueno, miren, falando do tema das vivendas baleiras, que ainda que non era digamos, o debate ou o acceso ás vivendas, que o problema real que existe de que hai xente que non pode acceder a unha vivenda digna, pois dicirlles que hai programas autonómicos como o programa de bono de alugueiro social, no que a día de hoxe xa se benefician máis de 700 familias e que se está poñendo en marcha, e esas son medidas pois para aquelas persoas que non teñen acceso á vivenda. Na actualidade xa hai máis de 700 familias que se acolleron a ese bono alugueiro social da Xunta de Galicia e que están en marcha, e que estou seguro pois que cada día pois haberá máis xente. E esos son pois outro tipo de medidas para esas persoas que non teñen acceso á vivenda, inda que, bueno, considero que evidentemente pois sería noutro debate ou noutro tipo de mocións.
Decir que para nós consideramos que sí que é algo importante, inda que vostedes digan que non é importante, se nós valoramos en Lalín non é un problema o roubo, non é un problema mellor os roubos, que nos parece que non hai roubos en Lalín e vemos que en Lalín sin hai roubos. Decir tamén, señor Santalla, asegurar vostede que en Lalín non hai ningún piso ocupado, pois gustaríame que tuvera o dato real donde lle afirman que realmente non hai ningún piso ocupado, porque creo que é un dato que di vostede e que afirma con total seguridade cando non é coñecedor se hai algún piso ocupado ou non en Lalín. Se non, demóstremo. Eu pidolle disculpas se me equivoco no que estou dicindo. Tamén dicirlle que non sei en que momento a democracia, a orden e o cumprimento das leis é incompatible. Non sei cal é o concepto, nin os ter dereitos non é compatible cos deberes dos cidadáns, que temos que ter dereitos e deberes, libertad e democracia e orden. Eu creo que todos esos conceptos son totalmente compatibles. Non sei por que vostede os confronta uns cos outros, porque creo que son totalmente compatibles. E como vos decía, pois para nós, ainda que é unha moción que propón o partido, creemos que é unha situación moi grave a que está a suceder e vemos todos os días casos na televisión e para nós si ten importancia e collémolo porque nós creemos neso e creemos que se debe actuar. E dicirlle tamén, señor Santalla, que falaba da Fiscalía, home, precisamente a Fiscalía co que fixo ven a corroborar que existe un problema de seguridade xurídica, porque se non existira ningún problema xa a Fiscalía non se teria que poñer a traballar. Entón, precisamente, o que ven a decir a Fiscalía é que realmente hai un problema xurídico en España, por eso se pronuncia e por eso quere quitar un criterio único para toda España. Precisamente é eso, que vostede di que non hai un problema, claro que hai un problema, senón a Fiscalía pois xa non se metería nese tema. Para a miña parte, pois, eu pídolles que apoyen esta... Vaya terminando, señor Avelino. Pídolles que apoyen esta moción porque eu creo que sí que é unha moción relevante, sí que é unha moción Termine, por favor. Termino, que é unha moción relevante e que sí que nos pode acabar afectando o noso Concello. Moitas gracias, señor Avelino. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra. Digo que eu propuxo unha engádega, non sei se nos acepta ou non, tío. Si, non vamos a aceptar unha engádega. Traiga vostede unha moción nese sentido para o próximo pleno e votamos a favor. Nós non temos inconveniente ningún. Se quere traela, pero non mezclala con esta. Esta é unha moción de partido, e a nosa, pois, xa o dixemos desde o minuto 1, que é unha moción de partido, e así a presentamos como tal, e non queremos que leve ninguna engádega distinta, porque é unha operación que queremos fazer a nivel nacional. Os 8.000, mire, ahora mesmo hai 2.600 alcaldes do Partido Popular, e nos pediron do partido que leváramos os alcaldes, como mínimo, que leváramos esta moción ao pleno, para instar ao Goberno da Nación a regular dunha puñetera vez o tema dos ocupas. Entón, non queremos meterlle unha engádega porque non temos inconveniente en a engádega que usted propuxo de votarlle a favor se o quere traer vostede unha moción. Pero non queremos metela nesta porque que non vai a palá con unha coletilla distinta. Eu lembrolle que unha moción de partido no pasado pleno quitou o de Abel Caballero e isto é unha engádega precisamente atacando entre aspas ao Goberno do Estado, non a vostedes. Xa sei, pero se eu non lle digo que non, o que pasa é que xa lle expliquei cal é o motivo. Bloque Nacionalista, ten a palabra. Non quere intervir. Soe, ten a palabra. Bueno, pois eu era para dicirle ao señor Avelino que non se confunda, que a vostede querolle moito, hombre. Señor Santalla, ten 3 minutos. 3 minutos, bueno, chégame ben. Mire, vostede o dixo moi ben, vémolo todos os días na televisión. Claro que o vemos, hombre, claro que o vemos. Así é a etapa que nos toca vivir. Eu xa lle dixen, os socialistas somos un partido do goberno que nos vai tocar gobernar o noso país moitos anos e, polo tanto, creemos na propiedade privada, faltaría máis, creo que vou dicir de outra maneira, o que quería añadir Rafael Cuíña creo que é interesante porque é un principio no que creemos os socialistas, o artículo 47 da Constitución, que ten que garantizar unha vivienda digna a todos os ciudadanos de España. En todo iso, creémolo. Mire, eu que lle quixen dicir é que o partido que sustenta o goberno que é o noso, cando hai un problema, actúa.
Oye, pois como moitas veces se farase mellor ou peor, pero cando é un problema actúa. Por iso a Fiscalía, ante o problema, sobre todo, eu creo que está sobrevalorado, insisto, que está sobrevalorado, por unha decisión puramente política e estratégica que eu non a vou poñer en dúbida, pois a Fiscalía está actuando, non cabe a menor dúda, onde hai un problema, pois actúa, porque ao mellor pois tampouco se fixo no pasado pois como se está facendo agora. Pero quédese ca última parte que lle dixen. Afortunadamente, e eses son datos que salían onto nun periódico que eu creo que ten un prestixio para todo o mundo, como tantos, pero este tamén, no seu artículo que facía sobre este tema, estamos en un 5% de ocupación ilegal con respecto aos anos anteriores que chegamos incluso a un 20%. E todos conocemos os casos catalanes, que eu fago meco deles tamén, todos estamos en contra deles, todos, non lle quepa a vostede a menor dúda, non pense que nós pensamos posiblemente dunha maneira moi distinta. Ahora, o que lle quero dicir é que é unha moción con un perfil, como acaba de reconocer o señor Crespo ahora mesmo, puramente político, e como é así, e afortunadamente, por eso pedimos o informe á Secretaría en Lalín, pois non temos ningún caso, e mire, señor Avelino, mire, se o houbera, e señor Crespo, se o houbera en Lalín, non lle quepa a menor dúda que co apoio judicial, que o vamos a ter, co apoio das forzas e corpos de seguridade do Estado, que o vamos a ter, e tamén co apoio das forzas do Concello, se usted me permite, eso eu creo que o resolveríamos inmediatamente. Pero, dito isto, ojalá e Dios lo queira que nunca haxa ningún caso, porque non nos sería agradable a ninguén. Señor Santalla, termine, gracias. Compromiso, ten a palabra, señor Guiña. Sí, para rematar en un minuto, porque teño aquí nas miñas notas do que dixo Avelino, falaba dos roubos en Lalín. Eu simplemente, como este pleno sigue moita xente en directo, decir que seguramente en Lalín habería menos roubos se tivésemos servicio de policía local polas noites. No que va de mes, os datos que me pasan é que cando menos en 11 noites, señora concelleira responsable de policía local, cando menos en 11 noites non houve servicio nocturno e ao mellor algún roubos en furgonetas e cousas tal terían máis difícil de producirse se tivésemos este servicio nocturno, do que, por certo, excluo de responsabilidade algunha aos traballadores da policía local, que simplemente son xente a que se lles ordenan as cousas. Nada máis, moitas gracias. Ben, dá a sensación de que vostedes, no seu ánimo de criticar o que fai o goberno de Lalín, pois valelles casi todo. Miren, nós traemos, o noso partido elabora unha media de un par de mocións que nos mandan a semana, mínimo. Nós escollemos algunhas que consideramos que ten importancia para Lalín. Que vostedes digan aos tres grupos que Lalín non hai preocupación con ese tema, cando menos é que non teñen os pés na terra para nada. Mire, se eu traigo aquí esta moción, que é unha moción de partido, e que nos pediron a 2.600 alcaldes que apoyemos, eu son un deles e quero apoiala, pois é porque eu sí que vexo que hai preocupación en Lalín. Non canto que as viviendas de Lalín, pero mire, a xente de Lalín é moi traballadora, aforrou moito e traballou moito. E moitos de Lalín teñen segundas viviendas e terceiras. E mira unha cousa, esa xente sí está preocupada porque lle ocupen a vivienda. Mire, o que pasa é que non me gusta, non contábamos facelo, pero como vostedes queren negar a maior, porque, mire, pídenlle, señor Santalla, un informe ao secretario. Eso demostra unha vez máis a gana que teñen de que ocuparlle o tempo aos técnicos da casa en cousas estériles. Nós non temos documentación nada máis que pode haber aquí en servicios sociales, nada máis que pode haber en servicios sociales ou policía local, punto pelota, non temos máis información. Por lo tanto, sean un pouco serios e pedir un informe ao secretario para este tema, para unha moción que presentamos nós de partido a cando menos de xulgado de guardia. Pero mire, eu non quería facer unha cousa, pero ao mellor tiña decidido non facela, pero agora que as súas intervencións ao mellor cambio de opinión. E ao mellor facémola, vámola a valorar a nivel de grupo e ao mellor facémola. Porque o noso partido pideunos dúas cousas. A primeira é presentar esta moción ao pleno de Lalín para presentala nos 8.000 concellos de España onde teña representación o PP, perdón, 6.000.
onde teña representación o PP, tanto se a oposición como se a goberno, para poder presionar o goberno do Estado, que tamén o fai, e que o señor Santalla tan orgulloso se sinte da súa magnífica xestión, que bueno, a ver, tamén temos que ter, o noso partido gobernou moito, pero, oye, vostede non pode ter unhas gafas de pau, vostede poñer de algo modélico ao seu partido en nada, en xestión moito menos, Por tanto, perdóneme, pero vostedes que sustenten o grupo de goberno, o equipo de goberno do Estado, mellor que non sustentaran, porque iso non lle ningún mérito hoxe, non lle ningún mérito, porque que eu sepa, non fixeron as cousas, non fixeron nada, nin moito nin pouco, absolutamente nada. Por tanto, miren, eu non iba a facer unha cousa, pero a mellor, xa que vostedes teñen esa visión, que eu creo que é engañada, en la lista hai preocupación pola ocupación das viviendas. Non tanto aquí, pero sí as que teñen na segunda residencia. A min sí como comunicaron, máis de un. Por tanto, o mellor procede que a segunda parte que nos pide o partido é recoller firmas para mandarlle ao Estado, X millóns de firmas para a xente que está de acordo en que se faga esta lei. Entón, o mellor, como non, según vostedes, non hai preocupación ninguna en la LIN polos ocupas, como non hai ninguna preocupación, vamos ver se hai ocupación ou non. E mandaron unha forma onde pos o nombre, o DNI e mala firma. Se estás de acordo en que se faga unha lei con esas condicións que dicimos desde o Partido Popular. Por tanto, ao mellor facémolo, vámoslo valorar, que eu tiña decidido non o facer, pero agora, como vostedes creen que non hai preocupación na LIN, podíamolo ver recollendo firmas, a ver se a xente non ten preocupación. Porque, mire, hoxe non hai na LIN, pero non hai que esperar que o haxa na LIN. Mañán pode habelo. E mire unha cousa, desde logo, o que está facendo o goberno da nación co tema dos ocupas é mirar para outro lado. E aquí o que se deduce das vosas intervencións é a sensación como isto non vai comigo, a min dame igual. Señor Santalla, ás veces non hai como leválas na súa propia piel para poder recoñecer esas cousas. Vi eu o outro día a un periodista que lle ocuparon a súa vivienda, que non era precisamente dos máis belixerantes co tema das ocupacións. Hasta que lle ocuparon a él. Claro, como dixo o socialista, o exemplo ese do socialista, mire, usted se tuvera 3 chalés, unha mansión e 20 coches, donaríalle un aos pobres? Sí. E se usted tuvera tal, donaríalle aos pobres? Sí, claro, faltaría máis. Mire, e se usted tuvera 4 galiñas, donaríalle unha ao veciño? Non. Pero por que se donas un chalé a máis donas? É que a galiña teño a carallo. Iso é a diferencia, esa é a política do PSOE. Esa é a política do PSOE. Entón, sexamos un pouco sexamos un pouco cautos e pensemos que a ocupación é un problema grave en España. A nós, afortunadamente, afectanos menos, pero hai xente en la LIN preocupado co tema das ocupacións. E se vostedes non están, pois pareceme moi ben. Pero con ese sí, e sin facer nada como fai o goberno do Estado, haberá menos. Mire, é unha vergonza que ti agora chegues, é unha vergonza, pero vamos a ver. Hai algúns de vos que tedes viviendas fora de aquí. Bueno, imagínate, chegades a unha vivienda que non é a vosa habitual, pero é a vosa que a ganastes co vosso sudor, e chegas ali e tela ocupada. Ibache encantar, Santalla, ibache encantar. Chegas ali e tela ocupada. Quen te vería? Quen te vería? Despois ibas cambiar de tocata. Pero, señores, pero ahora mesmo non é. Vostedes ven como ocurre. Hoxe ocupanche a vivienda, chegas á casa, está a vivienda ocupada, e veste negro para botar a ocupa. Veste negro. E gastas un montón de pasta. Pois está mala lei, non podes verte negro, os ocupas hai que sacalos inmediatamente. Ahora hai medios, mire. Mire, eu que lles digo é que todo o mundo que traballa, mire, desde o Partido Popular queremos que a xente que traballa e aforra para ter unha vivenda non lla debe ocupar ninguén. E o que lle ocupa ten que salir inmediatamente. Bueno, pero estamos fartos de ver como pasa en toda España. Nuns sitios máis que noutros, pero como pasa en toda España. Os socialistas
Non queremos que a nadie lle ocupe unha vivenda. Vale, Se honesto, digo, sí, pero non están de acordo co que nos propoñemos de facer a lei radical no sentido de que sae unha ocupación que se poida quitar a ocupa da lei. Iso non están de acordo, verdad? Por nós sí, nós estamos de acordo. Bueno, pues, pero usted... Señor Cuíña. Preguntarlle que clase, que parte non me entendeu en que nós estamos a favor da moción, simplemente pedimos unha engádega, o sea, non nos meta, nos dixemos que estamos a favor. Vale, pareceme moi ben que estén a favor, como sería o normal. Eu que lles digo é que nós vamos a poñer esta moción a disposición do partido, a ver se é certo que os 2.600 alcaldes aproban esta moción nos seus territorios e a ver se temos suficiente presión para que obligar ao goberno a facer unha lei antiocupas. Así de sencillo. E con eso vamos traballar, porque eu considero que é un tema grave a nivel de convivencia. Que teña menos incidencia en Lalín, aquí en Lalín, pois non quere dicir que pasado mañán un lalinense non este sufrindo eso. Por lo tanto, nós tal e como a propuxemos, vamos a votala sin ninguna engádega. E, señor Cuíña, se vostede quere propoñer nunha moción o que propuxo nesta engádega, nós votamos a favor, non teña dúbida ninguna. Pero que sexa fariña de outro costal. Por lo tanto, moitas gracias. Señor Santalla, debería facerse un mirar, porque o que non se pode decir unha cousa é tocar a pandeireta doutra. Non, todo ten que estar... Ahora mesmo é un auténtico cachondeo, permítame a expresión, é un auténtico cachondeo que pasa ca ocupación das viviendas. É un auténtico cachondeo neste país. Ou non está vendo o diario. É un auténtico cachondeo, non podía pasar eso. Sabe que pasa? Eso xenera-nos inseguridade xurídica a todos os niveis. Mire, cando un señor de outro país comprou unha casa en calquera das islas, ou en Madrid, ou en Barcelona, ou en Galicia, e chega ali, oye, que en Vigo hai a ocupación, non está tan lexos de Vigo daqui, e encima edificios de luxo, hai ocupacións, ou polo menos eu vina nos medios de comunicación. Dicir que non é unha cousa que pasa lá en Madrid, pasa aquí en Galicia. Bueno, pois, cando agora mesmo ven unha persona de fora que comprou aquí, cos seus aforros, un piso, e ten ocupado, que está pasando así en Baleares, sobre todo, e tamén algo en Canarias, pois iso sabe que significa? Iso significa unha perda para toda España, porque nos meten a todos no mismo saco. E significa unha perda económica dunha cuantía incuestionable. Eso seguro yo, porque di, bueno, ali non son serios, porque eu comprei cos meus aforros. Un holandés comentaba outro día, eu comprei cos meus aforros ali unha chisma en Baleares e chego a teño ocupada. E resulta que durante todo o brao non dou botado as ocupas. Isto é un cachondeo, hombre, isto non é serio. Como non? Oiga, a vivenda de ustedes non. Xa saben como son mafias organizadas e métense ali con rapaces e tal, e o matrimonio creo que era ou belga ou danés ou de por aí era, ou holandés, non sei, agarrou en todo o brao, veu pa aí e estuvo pleiteando para votar os dali. Non é serio eso prexudica a imaxen de todos nós e sobre todo que veña cartos para aquí, porque di, en España é un cachondeo desde o punto de vista de seguridade xurídica, e iso si ten unha responsabilidade grande o señor Sánchez de Llosoe, moi grande, máis da que vostedes pensan. Pero bueno, andaremos e veremos cando se faga o balance de cada un. Andaremos e veremos cando se faga o balance de cada un. Vamos votar a moción. Por alusións tan directas, debíame dar un minuto de palabra. Eu non lle fixen ninguna alusión directa a vostede, fixen ao seu partido. Mire, é que... O seu partido que está gobernando e non está facendo nada por evitar eso. Usted non pode dicir que eu estou a favor de que se ocupen. Mire, ten que quedar claras cousas. Os socialistas non estamos a favor de que se ocupen. Os socialistas non se sabe a favor do Costader siquiera. Bueno, coño, non diga usted eso, non, hombre. E logo, cal é o problema de votar a favor? Non descalifique usted tamén... Cal é o problema de votar a favor esta moción? Aí incitamos a guerra, logo. Non a votamos a favor porque é unha moción puramente de partido. Ahora, usted non nos considera nós como que se estuviéramos a favor dos ocupas. Dixémolo ben, claro. É dicir, sí. creo que no... Sí, pero non queren que se faga unha lei con esas condicións, verdad? Xa, a lei corresponderá nos facela, pues, seguramente hai lei suficiente. O que hai é que agilizar a expulsión... Bueno, usted está de cachondeo. Hai lei suficiente? Aténdame, por favor, aténdame, que estamos falando un tema moi serio para veciñas e veciños de Lalín. Seguramente o que hai que facer é axilizar o mecanismo actual de expulsión cando unha casa é ocupada. Que barbaridade. Pero mandei un mensaje e cando teña un minuto leo
porque estamos en un 5% este ano de ocupación frente a un 20 e un 18 dos anos anteriores. Pero que sepa vostede que cando haxa un solo problema, un solo, en toda España, para os socialistas será un problema, que intentaremos solucionar, créame. Señor Santalla, Eu vostede non me diría cousas que digo, jodeño. o movimento demóstrase andando, non predicando, andando, nada máis. Nós estamos totalmente en contra e queremos que se cambie a lei para que a xente que chega e teña a súa vivienda ocupada, que lle voten o inquilino que se puxo ali ilegalmente, automáticamente. Bueno, pero... É o que queremos, punto, non lle debo ter máis persas, non lle queira edulcorar o tema, non, vostedes non están a favor deso porque senón faríano. Vostede faría unha lei que se che ocupan a casa a un veciño de ben, poder votalo inmediatamente, e non están a favor. Pero non digo... Pero, vamos a ver, pero para eso está o Estado. Para eso está o Estado. Para eso está o Estado, para solucionar eses problemas. O que quero dicir é que conocéndonos ben e sabendo vamos a votarlo, Santalla. O que pensamos... Vamos a votarlo, Santalla. Vamos a votarlo. Votos en contra. Non hai? Abstencións? Bloque e PSOE. A favor? Gracias, señores de Compromiso, por votar a favor. Nos adquirimos o compromiso, se trae unha moción con esa engádega, tamén de votarlle a favor. Imos co punto 7, queda aprobada por maioría, César, cos votos do Partido Popular e máis de Compromiso. Imos co punto 7, moción do Grupo de Goberno solicitando ao Goberno do Estado a ampliación do plan da extensión de fibra óptica de alta velocidade a todos os núcleos do rural. Ten a palabra o concelleiro de Novas Tecnoloxías. Bo día a todos e a todas. En primer lugar, dalle o parabén a concelleira de PSOE por ser mamá. En segundo lugar, pois a moción que traigo que vou presentar agora. Como sabrán vostedes, daránse conta de que na actualidade na que vivimos nunha época de cambios, senón que vivimos nun cambio de época. É dicir, por culpa das circunstancias que hai hoxe, o COVID, eso todo. É por iso que, dende o principio deste mandato, o equipo de goberno estamos traballando de arreo para conquerir que o noso Concello teña o máximo posible de servizos. Os tecnolóxicos, televisión, telefonía. Este, hoxe en día, é clave e importante para o futuro dos linenses. Antes desta época, é dicir, é poder dispor da tecnoloxía de internet con as máximas prestacións posibles. Un luxo por os linenses. Un obxectivo prioritario do noso equipo de goberno que queremos que os 300 aldeas do Concello de Lalín poidan dispoñer das máximas prestacións. Que teñan FTTH, que é Fiber to the House, en inglés, en galego sería fibra no fogar. Fiber do house. Do home, perdón. Fibra no fogar. Para iso, nas últimas semanas e meses, pois, mantivemos varias reunións cas principais operadoras de telefonía, de datos e internet, de cara a mellora das prestacións das que disfrutamos nestes eidos no Concello. Levamos moitos contactos e reunións coas tecnolóxicas e para coñecer os seus plans e así pedirlle incrementar a súa aposta por Lalín, especialmente polo noso rural, e convencelos que é prioritario dispor dos mellores servizos. E así, cada lalinense poida disfrutar, viva onde viva, que teña toda a tecnoloxía ao máis alto nivel de prestacións. As vantaxas para a poboación, as vantaxas para a empresa e as vantaxas para a administración pública, dispor dese servizo. Por iso, con esta moción, que traemos ao pleno hoxe, queremos pedirlle ao Goberno do Estado que amplíe a financiación para que a fibra óptica poida chegar a todos os núcleos do rural que teñan unha masa crítica suficiente de veciños para a implantación da mesma. Ata finais do 2021, é dicir, a final do 2021, está previsto que a fibra óptica chegue a 3.680 puntos, é dicir, o PERBAN se chama, casas, e cubra a totalidade do casco urbano
con varias opcións de contratación, calquer operador. Vale. O que pedimos na moción é que se poñan os cartos para completar o desplegue da fibra óptica e casi a totalidade do noso rural. E na parte dispositiva do acordo queremos engadir un punto, se vostedes están de acordo, que é instar a Xunta de Galicia a través de Antega que poña unha achega para complementar esta financiación. Termina, Che César. Aí a exposición. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra. Sí, non estamos a favor, obviamente vivimos nun concello, bueno, con un rural moi amplio, onde falar, e non temos que irnos a parroquias que estén moi distantes do casco urbano, falar de que non existe prácticamente o servizo de internet, unha auténtica realidade, co que iso implica nestos tempos, aínda con moitísima máis importancia co tema da pandemia, non? A todos os niveis e en situacións que eran casi inimaginables que hoxe en día vemos que non ten unha cobertura digna pois non está en igualdade de condicións que o resto, non tanto a nivel que se queira laboral, a nivel educativo, etcétera, etcétera. E iso é unha realidade que temos. Eu, como digo isto, digo tamén, claro, se montaron estes días unha campaña como se vostedes puxeran como se vostedes puxeran isto aos veciños de Lalín. Eu de verdade, eu insisto, vostedes teñen toda a capacidade do mundo de sorprenderme, algo que non me cansan, pero que teñan o morro de venderlle aos veciños e veciñas de Lalín, que gracias a vostedes a esta situación, a 2 anos, e que ainda así, claro, eso é o que vostedes din, non? Se montan incluso unha rolda de prensa e claro, que non lea a letra pequena, din, jolí, mira este goberno que nos vai poñer a todos, non? Como se fora unha competencia municipal e tal. E despois, claro, e sigue lendo, e claro, e son capaces de anotarse ese tanto e ao mesmo tempo din, bueno, pero claro, queda aínda unha parte sin completar, entón criticamos a quen ten a competencia, bueno, unha parte, porque só criticaban ao Estado, cando a Xunta obviamente aí ten moito que dicir, e entón presentamos unha moción para que se complete. Non se imos votar a favor, obviamente porque queremos, somos coñecedores e padecemos esa situación que agora está mudando xa, bueno, en moitas parroquias, co tema en concreto de Movistar, non? Do que xa está efectuando esta semana pasada, a ver se se concreta, porque unha cousa é o que anuncian e outra cousa despois é como fan, e iso igual no próximo pleno xa lles adianto que ven unha moción nese sentido, porque xa están facendo visitas a veciños onde as condicións que lle ofertan de instalación son imposibles de asumir e que, obviamente, eso vai impedir que podas variar e que podas ter acceso ao que ofertan en teoría, e na práctica vemos que non está sendo así. Imos ver como evoluciona estas próximas semanas, pero mire vostedes, díganme cal é o seu papel aí. Digo, iso todo que venderon na prensa, ten algunha competencia o Concello? Pregunta, na materia. Segundo, todo iso que conseguiron, díganme exactamente cal foi o logro. Para eu poder darlle os parabéns, cuidado, porque así visto desde fora, entón, home, está ben que cada un rentabilice o seu traballo, pero xa o traballo dos demais, e eu vou dicir aquí, eu vou dicir tamén noutro punto neste pleno, eu sempre son moi defensor que cada un rentabilice o seu traballo. E son moi crítico cando a xente intenta asumir o traballo que non lle corresponde. Moitas gracias. Turno para a SOE. Bueno, bons días a todos e a todas. Despois do punto anterior, está claro que os lalinenses van a seguir tendo os mesmos problemas, pero unha preocupación máis. Eso foi o único que conseguimos.
Ben, centrándonos nesta moción, non oía tampouco demasiado ben a intervención do concelleiro, pero hai expresións como que traballaba duramente, que tuvera varias reunións, non se sabe con quen, que aposta por la LIN, e logo falando de Antega, que Antega non ten nada que ver co Estado, pero supoño que entrará na mesma dinámica de atribuirse cousas para sí ou para a Xunta que son do Estado. Falase aí na moción de que a Xunta vai a dotar de banda ancha a 6 lugares que representan o 8% do total. Do total me refiro ao total dos 8 máis os 79 que faría o Estado. O sea, o Estado invierte en 79, en 78 e a Xunta en 6. Eso xa de entrada xa indica bastante. E a todo eso, estos 78 que son inversión directa do Estado a través de fondos europeos, pois ainda por enriba, a prensa, e así o reflexa a prensa tamén, desgraciadamente, dinlle que é cousa da Xunta de Galicia. E iso está nas hemerotecas de non hai moitos días. Dícese na moción, e iso indica un descoñecemento absoluto e total de como funciona isto, de que a elección dos núcleos realizaron os técnicos principalmente da Administración do Estado. Os técnicos da Administración do Estado non elixen núcleos ningúns, para nada. Son as empresas de telefonía as que dentro dos núcleos que o Estado expón públicamente, dice que nesos non hai banda ancha, de todos esos que non teñen banda ancha, logo despois as operadoras presentan os seus proxectos e collen os núcleos, lóxicamente, que lle poidan interesar. Por lo tanto, non hai ningunha intervención nese sentido de elección de núcleos por parte do Estado. E logo piden vostedes, falan dun plan 2020-2022, que eso non existe por ningún lado, que piden ao Estado que diseñe unha segunda fase. Cal foi a primeira fase? Logo, onde está a primeira fase? Eu creo que tedes un descoñecemento total e absoluto de como funciona isto. Eu tamén o tiña hai uns días, pero intentei un pouco informarme. O plan de extensión da banda ancha de nova xeración, o PEBA, ese que se chama, que o mencionades aí evidentemente en algún momento, é un plan que está funcionando desde o 2013. Dende o 2013 ven funcionando este plan. Consiste nunha serie de axudas destinadas aos operadores de telefonía para extender a banda ancha a todos aqueles sitios, especialmente zonas rurais e núcleos de menor densidade de población. A idea, lóxicamente, é para eliminar a brecha digital, para facer frente ao reto demográfico que temos nas zonas rurais de despoboamento e logo para construir unha sociedade máis inclusiva. E todo isto estaba nun documento que se aprobou xa no 2013, que se chama a Axenda Digital de España, que se foi aprobado, repito, en 2013, e que se financia con fondos FEDER de 2014, da campaña 2014-2020. Pois ben, todos os anos de 2013 hai convocatorias para as empresas. E o primeiro que fai o Estado é publicar a relación de núcleos que non teñen banda ancha. E seguro que ningún concelleiro dos aquí presentes, nin Novas Tecnoloxías, se preocupou se nesa relación estaban ou non estaban os núcleos de la LIN. Seguro que non o fixo. Seguro. E iso debía ser a súa preocupación. A convocatoria do 18 e 19 foron fundamentalmente onde as empresas de telefonía empezaron xa a meter proxectos que incluían a núcleos de la LIN. 18 e 19, que son os que se están facendo ou se van facer agora. Non son do plan 2020-2022. Esos xa están na convocatoria e adxudicadas no 18 e no 19. E na convocatoria do 2020, que rematou en agosto, presentaron proxectos operadoras e seguro que cando salgan as adxudicacións nos proxectos que presentará Telefónica, que presentou Telefónica, porque xa o estades dicindo máis ou menos, vai haber aí máis núcleos de la LIN. Pero nesa relación de núcleos de la LIN que non teñen banda ancha, faltan núcleos.
faltan polo menos uns 62 núcleos. E esa relación sácase a exposición pública, sacouse a exposición pública en febreiro. E o Concello de Lalín, igual que nos anos anteriores, que seguramente tampouco fixo, tiña que ter comprobado se realmente as zonas, os núcleos que non teñen banda ancha son eses ou hai máis que faltan aí. E repito, faltan uns 62. No caso concreto, por exemplo, de Bermés, faltan 2 núcleos que son Riádigos e Regado, que se faltan ali é porque enténdese que teñen banda ancha e evidentemente non a teñen. Estamos falando de núcleos por de 4 ou 5 casas un con señor Fernández Vázquez, e outro de señor Fernández Vázquez, vaya terminando, por favor. Vale. Entonces, que fixeron vostedes? Ese traballo que tiñan que facer, fixeronno, consultaron esa relación, alegaron, presentaron alegacións e dixeron, mira, faltan estes núcleos, tal. E a partir de aí non hai máis intervención ninguna. O único que se pode facer é falar cas empresas que se presenten e intentar que metan o maior número de proxectos. Cada vez é máis fácil que entren os de Lalín, todos, porque están acotando cada vez máis o tema. Na convocatoria de 2020 xa non entra Madrid ni Barcelona, nin entra o País Vasco. E aparte que o Estado... Vaya terminando, por favor, que terá despois outra intervención. Non me quere dar unha clase que iso mamei no eu e vostede non ten nin puñetera idea do que está dicindo. Hombre, por favor. A ver, ese tema eu creo que lle podo aclarar. Eu creo que lle podo aclarar. Nin medio minuto. Simplemente o que quería decir é que na convocatoria do 2020 o Estado prima as subvencións en Galicia e en Asturias hasta un 80%, mentres que no resto das provincias están entre un 55% e un 70% da axuda. Polo tanto, cada vez van a entrar máis. Pero eso vai a ser así todos os anos, e no 2021 e no 2022 e hasta o 2025. Polo tanto, non sei de que plans falan ustedes, esta moción non ten absolutamente ningún sentido e indica un descoñecemento total e absoluto de como funciona isto. Moitas gracias. O que diga un descoñecemento é o que ten vostede. O descoñecemento é o que ten vostede, señor Fernández Vázquez. Pero xa yo explicarei agora. Sí. Porque sabe unha cousa, levo traballando un ano neso e vostede non me vai meter o ollo no dedo, que vostedes sí que non fixeron nada. Pero como traballou? Vostedes non fixeron nada en 4 anos. Por que faltan núcleos? Por que faltan núcleos? Que fixeron vostedes? Que fixeron vostedes o seu goberno en 4 anos con respecto a esos núcleos? A mí non me diga nada que non estaba aquí. Ah, claro, usted non estaba aquí, vale. Usted sí, eu non. Vale. Ben, compromiso, ten a palabra. Ben, o señor Vilariño toca do oído, polo tanto non lle vou contestar. Pero non lle vou contestar porque non ten nin idea do que fala. O señor Fernández Vázquez parece que se documentou un pouco e falla no principal. Mire, señor Fernández Vázquez, vostede que vai de fenómeno de estudiar os temas a fondo, debería preocuparse de ir ao primigenio desto. Mire, cando nos puxemos fibra óptica en Lalín, con R, recordo que eran as caixas, as 2 caixas, e máis Honorato López Isla, e pidinlle o cableado de Lalín. Só se habían feito as 7 cidades. E o barco de Valdeorras porque era natural dali, don Honorato López Isla. E pidinlle que se metera a Lalín. E foi o primeiro que se meteu. Despois das 7 cidades, a primeira en ter fibra óptica foi Lalín xunto co barco de Valdeorras. Recordo que cando se acabou de poñer a R en Lalín, a fibra óptica de R, que é unha fibra óptica parcial, porque ten fibra óptica mezclada con coaxial, e, polo tanto, por iso, hasta aí 2 meses só se podían contratar aquí 200 megas, agora pódense contratar 500, 500 megas, pódense contratar agora en Lalín, no casco, pero no rural, onde está xa posto en servicio, podes contratar 600. Pois, recórdome que preguntei da posibilidade de que R fixera algo no rural nese sentido, e polo menos os núcleos principales do rural levar fibra óptica troncal, inda que despois desde ali fora coaxial. Eu lembrome que tuvera unha reunión con eles e propuxera lle levar un nodo a Corpiño, outro a Vilatuxe, outro a Cercio e outro na cima de Goiás. Eu que lle propuxen o R, e que o estudiaron. É que, obviamente, me dixeron que non era viable porque económicamente non daba de sí. Aí quedou a cousa. Eu naquele momento era presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias. Conscientes de que o rural quedábamos unha vez máis olvidados, pois foi cando fixen unha proposta
que me apoyou Paco Vázquez, que era o presidente da Federación Española de Municipios e Provincias, para que o Ministerio, estou falando do ano 2006, para que o Ministerio fixera caso a que o rural iba a quedar abandonado porque a velocidade, a conectividade, no futuro iba a ser tan importante como unha vía de comunicación. E, polo tanto, se queríamos fixar población no rural, tiña que o Estado, xunto coas comunidades autónomas, poñer pasta. Eu fixen varias reunións en Madrid. Unha delas foi en Barcelona, no ayuntamiento, o que era presidente da Federación Bustos, que era presidente da Federación Catalana de Municipios e Provincias, estuvéramos ali. Unha reunión das territoriales, e eu defendín ali eso. E había un representante do Ministerio. Iso quedou aí, e logo o Estado, cando tuvo fondos FEDER e FEADER, empezou con este plan. E tamén a Xunta. Mire, que en primeira xudicou foi a Xunta de Galicia, que xudicou 7 parroquias. E das 7 parroquias, 7 lugares. E dos 7 lugares que xudicou a Xunta de Galicia a Movistar, porque aquí tiña a infraestructura, Movistar Telefónica España, Movistar, digamos, como Fenosa Naturgy ten varias seccións. Pois a sección que é non de venta, sino a que fai Telefónica, chamase Telefónica, bueno, ten un nombre, é da compañía Telefónica, Telefónica Movistar, e é da compañía, que despois ten que poñer esa fibra a disposición de todas as outras compañías. Pero ela colleu o concurso, o primeiro da Xunta, de Antega, sacou no Antega, e aí iban 7 parroquias de Lalín, 7 lugares, pero prácticamente 7 parroquias. E nesas 7 parroquias, a única que queda por facerse, que tiña que estar feita xa agora, tiña que se estar comercializando agora, é Cercio. Cercio, pola razón que sexa, non levaron pola goleta a condución, senón que a meteron pola carretera de Palmou, por diante da casa de Tobi, viría salí traballando os de fibra óptica, e foron pola carretera da Diputación, e logo en Palmou meteronse campo outra vez cara a Cercio. Un error. Pero aquí tampouco consultaron nada, porque se fueran por onde hai xa o cable, non tiña ningún problema. Pero en vez de ir pola goleta, meteronse por ali. Ao final, vaise poder aproveitar, porque ao final vai ser bo para Palmou. Por lo tanto, non hai mal que por ben non veña. Esas 7 aldeas ou parroquias, que eran troncais, eran as máis difíciles porque había que facer líneas novas. O resto non fan líneas novas. No do Estado non fan líneas novas. Van pola línea que hai de vello. Entón, hai un plan que tiña que estar xa ahora mismo, imagínese, en Prado, podese contratarse. Bueno, a Xunta sacou ese concurso dicindo que o mínimo eran 100 megas. Mínimo 100 megas. Que ocorre? Movistar ofertou 600. Dixo, non, eu fago a línea, pero non oferto 100 megas, que é o mínimo que me pides. Non, eu oferto 600 megas. Obviamente ganou o concurso, pero ademais creo que foi a única que se presentou. E só queda desas 7, só queda agora Cercio polo problema da línea. E mire, polo problema da línea, eu tuve en varias reunións con eles, pero o que lle dixen é que nós que lle podemos botar unha mau, pero se non nos din nada, dese conta que nós non nos dixeron que necesitaba unha mau. E agora ofrecinlla, por certo, teño que dicir que a relación con eles é mellor imposible. Mellor imposible. A mí chámanme para cousas, eu chamos a eles, adiantannos cousas. Eu, por exemplo, preguntei por algunhas zonas onde a xente ten bastante interés en poñer a fibra, en conectarse, estaban previstas a finales do ano 21, do ano que ven, e ao mellor xa poñen antes, ou ao mellor non, van a poñer antes. Entón, ahora mesmo tiña que estar funcionando o Cercio, que ali vai un nodo importante para capilarizar toda a zona. Entonces, ali fixeron unha línea nova e máis van un nodo moi potente en Cercio. E iso adxudicou na Xunta. A continuación, 3 aldeas máis, o plan estatal colle 3 aldeas máis de Lalín. E fan esas 3 aldeas máis de Lalín. Esas estarán a finales deste ano, funcionando. E logo o Ministerio, con fondos FEDER e FEADER, adxudica a partida gorda, que é onde nos beneficiamos, 75 aldeas. En definitiva, que a finales do ano 21 teñen que estar en marcha, comercializándose. Vai haber algún retraso, seguro, non teño ninguna dúbida. Pero non ten por que haber moitos porque non hai construción de líneas novas. A línea nova, a máis importante, era a de Cercio. E están a facendo agora. Entonces, en teoría, non debería haber ningún tipo de problema porque vai todo polos postes existentes.
Claro, nós tuvemos algúns problemas con eles, pero sabe que fixamos o señor Fernández Vázquez? Por eso que diga que como se nós non tivéramos que ver nada co tema. A nos puñan uns postes nas cunetas, sin permiso. E eu non virían que eu me queixara na prensa que Telefónica estaba poñendo postos nas cunetas. Ali en Donsión, na V da cuneta, espetaron ali un poste. Unha barbaridade. Entón, bueno, eu dixo, mira, eu estou moi interesado en que teñamos fibra óptica no rural. Pero, oye, polo menos un pouquiño de respeto. Non, ten que disculpar porque a subcontrata da subcontrata da outra subcontrata fixo que lle dou a gana, vale? Arreglámolo. Arreglámolo porque eu non quixen polemizar. Porque eses postes puñanos sin ningún tipo de licencia e na V da cuneta, co cal, cando queiras limpar a cuneta con a niveladora, topas talí co poste. Encima, para liberar dunha casa, estaba inclinado para diante a cabalo da pista. Entón, son anécdotas que fomos arreglando todas con Telefónica e que temos moi bo rollo. E voulle dicir unha cousa, señor Fernández Vázquez. Hai cousas que Telefónica pois que non as dá feito noutros sitios, porque ten problemas. E sabe que pode facer? Pode meternos en la link. E ese é no que estamos xogando. Igual que estamos con Vodafone. Vodafone acaba do Vodafone, eu nada máis chegar aquí fomos a Vodafone. Coita, pero fomos a Vodafone. Entón, Vodafone comprometeuse, xunto con Orange, a mellorar toda a cobertura do rural alinense. Toda a cobertura, de feito, toda a cobertura inalámbrica. Escoita, sí, pero fixeron moita boa inversión. E agora quedaron de facer un plan piloto en la LIN. Van facer un plan piloto en la LIN e agora eu calculo que no ano deste ano saberemos algo dun plan piloto que van facer eles, que ten que ver ca telefonía móvil e con 5G. E queren facer un plan piloto con 5G en la LIN. E eu dixenlles que, por favor, e vai ser o plan piloto que nos dixeron que nos farían, seríamos dos primeiros en ter 5G, claro, pero é para unha zona, non é para o ayuntamento, é para unha área do ayuntamento. Pero ese foi un esforzo que fixemos, estuvemos na cidade deles que nos convidaron, ali en Madrid, que vale a pena ir a ver, recoméndovola, sobre todo os que andades por aí, como a Román, que de vez en cando está en Madrid, vai un día a ver a cidade de Vodafone, que realmente vale a pena, e comprenderás que se pode aprender a facer moitísimas cousas con eles máis alado que che toca. Con R, criticámoslle que só se poderan contratar 200 megas. Ben, tuvemos dúas reunións. A última, o día seguinte, podíanse contratar 500 megas. Eso non é xestión, señor Fernández Vázquez. Que pasa? Que nós, eso que fixemos, tócanos por lei, non? O sea, tócanos por lei. Entón, claro, teñamos 200 megas. Bueno, é que temos aquí un tal... E pedimoslle, mira, primeiro, tedes que comercializar como en calquera cidade. Entón, pasaron de 200 a 500 megas. E logo... na autopista veñen por un único conducto, cando hai unha avería na autopista, pois cortas a línea e teñen que facer un bypass. E quedaron de facer un bypass para que non haxe esas cortes, que ás veces hai, cada 2 meses, por desgracia, quedaron facer un bypass e máis meterlle suficiente, o sea, facer un bypass no que toca ao servicio da autopista e máis que se pudera comercializar máis megas, 500. De feito, aquí no Concello ganaron o concurso do Concello de telefonía fixa e aquí van nos poñer 800 megas segundo. Logo, Telefónica, Movistar. Falamos por teléfono varias veces, arreglamos os problemas que tiñamos na execución das obras aquí. Todo sin ruido, A mí non me vistes queixarme na prensa nin en ningún sitio. Non me vistes para nada. Arreglamos con eles polas vos, como é debido, porque é a única forma de ter as cousas tal. E explicáronos como queren facer a cales van... Mira, ahora mesmo, eles agora, cando termine o ano que ven, en teoría, están dotadas 85 lugares do rural, de la LIN, 85. Pero todo o que capilariza alrededor inclúyeno. Por lo tanto, non van ser 85, se sumas, a primeira adxudicación da Xunta, a primeira adxudicación do Estado, a segunda do Estado, e a terceira que vai haber agora, probablemente, no que queda de ano, é probable que haxa unha terceira, doutras 7, donde Telefónica pide Cadrón, etc., pide 7 núcleos máis. Cando este executado todo eso, non vai ter fibra óptica de hasta 600 megas segundo, non vai ter 85 lugares, senón que aproximadamente uns 200 do noso nomenclator. Por qué? Porque hai aldeas que solápanse entre unha ca outra. Entón, imagínese, por exemplo, en Filgueira está o Outeiro, que é o núcleo máis grande que hai ali en canta población, pero Cardexía, que é pequeniño, está no ámbito da actuación do Outeiro. Pois Cardexía vai ter fibra óptica.
Cardexía vai ter fibra óptica 600 megas, e xa, eu supoño que este ano, e vai ter, e Cardexía non figura, pero vai ter, e así pasa con outros lugares, Erbo, por exemplo, tamén pasa o mesmo. Entón, van ter, ao mellor, o colofón, e imagínese, como meten, por exemplo, Zobra. Oiga, Zobra temos un problema grave ca televisión, porque o repetidor que lle temos ali, cando desconectan a luz, non temos un problema. Entonces, Zobra venlle moi ben a fibra óptica. Entón, en teoría, vai ter fibra óptica Zobra e Acevedo, digamos a parte capital, e tamén queren levar a Trigueira. Entón, todo eso, eu agora, por exemplo, o que lle pedín é aquelas cousas que conocemos mellores que eles para que as poidan implementar desde os nodos que poñen. Entón, imagínate, o nodo de Carragoso de arriba, incluye o Souto e Xaxán. E Souto non figura, que está cerquiña de Lalín. Souto non figura, Xaxán tampouco. Pero o nodo de Carragoso vai coller... É dicir, Souto e Xaxán van ter fibra óptica, sí. Están no plan? Non. Entón, a mí o que me dixo Telefónica é que dos concursos que teñen eles da Xunta e Mar do Estado, máis ou menos a final do ano que ven, ese é o que me dicen, que eu non estou respondendo por min, eu respondo o que me din eles. Vamos ter sobre 200 núcleos, e eu o que lle dixen é que os queríamos casi todos. E díceme, home, hai núcleos que figuran no noso nomenclator que dificilmente van ter fibra óptica. Falemos do caso de Chedas, que é unha casa sola, que aquí figura como unha aldea, pero é unha casa sola. Non vas levar fibra óptica ali. Haberá algúns que terán que ser por satélite. Onde hai o caso, pois, imagínese, pois, non sei, ao mellor o Porto Martín ou o Meixedo, por poñer un caso, pero onde se poida levar fibra óptica, vais a intentar que se leve a todos os sitios. E mire, eu xa falei con eles, por favor, que nos pedirán máis zonas. Entón, agora piden 7 máis. É dicir, son 3 paquetes, agora van polo 4º paquete, e piden 7 máis. E con iso estaremos en torno a 200, un pouco máis de 200 aldeas do noso nomenclator, e estaremos en torno ao 70% da población real do rural. 70%, non en núcleos. Núcleos quedan nos 130, pero quedan máis pequeniños. Hai algún moi pequeniño? Non nos pedimos, Cristóbal, non porque non se nos consultou siquiera. Por exemplo, imagínese, hai ao mellor un núcleo, por poñer un exemplo, Cadrón é un núcleo razonablemente grande, pois non está metido, e sin embargo está a Lemparte, e a Lemparte viven ali 3 veciños, pero é que a Telefónica compoñe pedir a Lemparte porque por ali probablemente pasa a línea de Negrelos que o leva para Rodeiro, entonces conveña, entonces métenche a Lemparte, que a nós se nos deran a escoller faríamos unha escolla distinta, pero xa me explicaron que non nos lo dan a escoller a nós, pero que a idea deles é dar a máxima cobertura. Entón, eu que lle dixen é que o que negociamos con eles. E teño que dicir que a mellor disposición para que nos explicaronnos todo, e o Antega probablemente saque tamén máis. Entón, vamos a mirar agora, a nosa hora quedannos sobre 130 aldeas que en teoría, a final do ano que ven non teñen cobertura. En teoría, 130 aldeas. Bueno, pois, o que queremos é que a teñan todos. O que queremos é que a teñan todos. E hai fondos listos, que xa mirei no Ministerio, hai fondos de FEADER e FEDER para estes fins. Por lo tanto, o que queremos pedir é que doten unha partida moito máis alada que queren dotar. E a fibra óptica, mire, hoxe, ao mellor, algún considera pouco relevante, pero se queremos fixar población no rural, ter fibra óptica tan importante como ter unha pista asfaltada. Outra cousa é que hai xente que lle diz non, eu que quero un camiño. Pois é tan importante como ter alumbrado público ou como ter unha pista asfaltada ou como ter calquera outro servicio municipal. E nós non somos quen de dalo, pero si somos de estar aí. Mire, eu perdinlle bastante feixes de horas con Vodafone, con R, con Orange e con Movistar. Mire, Orange vai facer aquí un anaquiño no casco. Orange vai con Vodafone, van no paquete. Tuve unha reunión con eles e saben unha cousa? Van se volcar con Lalín, queren non facer non como piloto, pero queren que sea un concello ben dotado deles. Entón, Lalín que iban lle meter algo, pois agora van cubrir prácticamente todo o rural e vas poder contratar 1 giga. Que ahora mismo en Lalín o máximo que se pode contratar son 500 megas. E por no casco urbano vas poder contratar 1 giga con Vodafone ou con, non con R, con Vodafone ou con Orange, que van no paquete, ou con calquera outra. Aí non entra Movistar nin R. Pero si vas poder contratar 1 giga no casco urbano. Pero é que no rural con 600 megas imos moi ben. Dadvos conta que a Xunta e Malo Estado sacou pedindo que o mínimo tiña que ter 100 megas. E eles ofertaron para ganar o concurso
que o ganaron de calle, 600 megas, porque lle dá prácticamente o mesmo traballo. E incluso, en caso de necesidade, dentro dunhos anos, dixeron que podría probablemente elevarse incluso de 600 megas, pero bueno, que ahora mesmo que chegaba máis que suficiente, pero que se podía elevar. Entón, señor Fernández Vázquez, nós non poñemos un campo a eso, pero nós estamos asesorando e pedimoslle cousas. E agora, por exemplo, Movistar fai unha petición ao Estado, fai unha proposta ao Estado. Oye, queremos facer en Galicia 3.000 núcleos. Elíxios Movistar. Elíxios Movistar. E nós podemos incidir en Movistar para que pida Xan ou Pericán. Pero vamos a ver, é que non nos preocupamos a caso do caso. Eu non digo que o Concello pagara para nada a telefonía móvil, nin a banda ancha, nin moito menos. Eu non digo eso. Eu simplemente digo que nos preocupamos para que aquí ter un bo servicio de banda ancha, tanto no casco, que pode ser como de calquer cidade, cando podamos contratar un giga, como aquí, como no rural. E no rural era impensable, señor Fernández Vázquez, no ano 2008, cando acabamos de poñer R, o 2008 ou 2009, non me acordo agora, ou 2007. Cando acabamos de poñer RERE, e dixen eu, algunha fibra desta poderá chegar por lo menos ás principales aldeas galegas, aldeas de Lalín, e pegoulles a risa, pola escasa rentabilidade. Pegoulles a risa. Por iso xa é unha realidade. E levámoslo pedindo desde hai moitos anos, desde as federacións territoriais, e sobre todo polo tema de que chaman a España vaciada. Creo que xa dei unha amplia resposta, non quero alargarme máis no pleno, pero eu non teño inconveniente en ter unha reunión cos voceros, explicarvos todo de pé a pá o que levamos feito e o que queremos facer e o que lle pedimos. Algúnas cousas que pedimos non as van conceder, xa sei, pero nós pedímolas. E teño que dicir que vamos por a boa vía. Oye, eu aseguro que Lalín vai terminar tendo fibra óptica no rural antes que outros concellos, bastante antes, xo verá. E mire, e aquí é para todos, Así que o que non chora non mama. Eu aseguro que cando Lalín este todo dotado, poucos concellos de Galicia vai haber dotado de fibra óptica. E o plan que se ha costado é mala xunta, é para todo Galicia. E se Lalín imos diante, por algo será. Que ocorre? Que aí hai que facelo solo con mão esquerda. Eu solo, dice o señor Vilariño, e que a mí non me parece mal que venda o que un fai. Claro, é que eu só quero vender o que fago. Nós non dicimos que poñemos nós fibra óptica, ni moito menos, pero sí que estamos en contacto cas operadoras para que nos expliquen os intrínculos, que non son poucos. Porque, mire, eu fui un alcalde hasta 2015, eu non tuve ninguna notificación de Telefónica, supoño que, como tampouco tería o goberno despois do señor Cuiña, ninguna notificación dicíndonos que iban meter estes lugares e aqueles que a nós nos deron vela, A ningún concello lle deron vela. A ningún concello. A ver, non lle boto a culpa, a ver, do Estado, eu non sei se me interpretou, é o Estado único que pide que poña, a ver, hai fondos europeos, o que pasa é que podense poñer máis ou menos, que poñan máis para acabalo antes posible, porque, mire, hoxe o fibra, hoxe o cobre está a desaparecer, vai desaparecer, canto antes o quiten mellor. Entonces, concho, polo menos, como aquí xa hai líneas, as líneas que teñen que iba ao cobre, que metan fibra óptica, nin máis nin menos, que é o que están facendo, e reforzándoas, claro. E por parte do Concello teñen a máis colaboración. E sabe unha cousa? Coa esta colaboración que temos, mire, eu a semana pasada falei con eles 3 veces. Teño que dicir que encantadores. E teño que dicir que o que lle pedín deronme resposta. E quen me dera haber sabido isto hai un ano. Porque agora, a final do 21, había 12 ou 13 aldeas máis. Agora xa o sei. Entón, agora a ver se lle adjudican o novo paquete ao Ministerio, que o pide Telefónica, e quen lle di si ou non é o Ministerio. E eu creo que aí xa se quita unha cantidade importante deles. Eu creo que o expliquei convenientemente, pero dádeme pola extensión do mesmo e douvos agora un segundo turno de intervencións e eu xa non teño máis nada que decir. Moitas gracias. Señor Vilariño, ten a palabra. Me gustaríame saber as reglas de xogo deste pleno, cando vostede ten unha intervención de 21 minutos. 21 minutos. E despois, cando os demais falamos, nos corta a palabra. 21 minutos de intervención. E depois é vostede o que di que fai falta regular os plenos e ter un regulamento. Eu son o primeiro que o digo para someterme a esa disciplina. Pero que vostede, hoxe, a min, interrompiume, cortou unha palabra, o pesou igual, e vostede se manda 21 minutos.
nunha intervención. Porque eu creo que un tema que descoñecíades Claro. tanto habría que explicalo, Pero se eu admito que o descoñecíamos e que vostede nos aportou luz a nosa vida, porque claro, que en 21 minutos pasou desde Rodeiro a Zobra, Cadrón, pasou por Madrid e ainda nos fixo, entende, todo un repaso de xeografía e de os postos onde se teñen que colocar ou non. E eu, non, isto é a realidade. Isto é a realidade que temos que ter todos as mesmas regras de xogo. Entón, claro, vostede decide... Fagamos os plenos no salón de plenos, que por mí non hai problema ningún. E cal é o problema? Por mí ningún. Ya ali temos un marcador, ya ali está para todos. Pero se vostede o salta a torera como fixo, é exactamente igual. Eu o que pido é que haberá temas, que haberá, e sempre o dixemos, que ser E logo flexibles... este tema non é necesario Mira, este explicar. tema vostede fixo xa non sei cantas que mo botou en cara agora na intervención, fixo varias publicacións, fixo rolda de prensa. Unha publicación súa para que diga que vostede non se arroga cousas que non lle corresponden, di vostede. A mellora da conectividade no noso Concello está a ser unha auténtica ferramenta de traballo e impulsión neste mandato. Por iso levamos traballando meses nos principais operadores de telefonía. Así, a finais de 2021, a totalidade dos veciños do noso casco urbano poderán contratar internet de alta velocidade, un 70%, etc. E digo de mentirai? E sigue vostede, arrogándose o que non é de vostede, decir que a mellora da conectividade no rural é clave para fixar poboación importantes aspectos nestes tempos de pandemia no que parece que se está a producir un certo regreso rural. Deste xeito está a ser unha das prioridades para o noso rural, no que tamén se acometerá unha renovación integral do alumbrado, farase unha aposta decidida por o alcantarillado nos sumidoiros e trataremos de mellorar a recollida de lixo. Vostede está se arrogando o que non é de vostede. Entón non me diga a min que vostede non vende a moto. Un tema que eu espero que a prensa, despois de venderlle follas e follas neste tema, ainda que vote 21 minutos, non lle comprará isto. E insisto, fale o que queira, eu non lle cortei como vostede fai con nós en ningún momento dos seus 21 minutos e do seu repaso pola xeografía galega, incluso estatal. Pero teña as mesmas reglas de xogo. E eu xa lle dixen, imos lle votar a favor disto. Pero tamén estou vendo que ese borrollo que vostedes utilizan en función de quen lle interesa, que presume de Movistar, o que está acontecendo esta semana no rural noso non é ni moito menos o que vostede está aquí dicindo. Moitas gracias, señor Vilariño. Cristóbal, ten a palabra. Eu non lle falei das xestións que vostede pudo haber feito ou non con R, con Vodafone, con Orange, con empresas privadas. Iso non ten nada que ver co que estamos falando aquí, nin coa moción que estamos debatindo. A moción o que fala do plan de extensión de banda ancha do Estado. E iso funciona de outra maneira, funciona como funciona. Eu creo que ainda non acabades de enterarvos. En todas as convocatorias, todos os anos, publicanse as zonas que están sin banda ancha. Sacas a exposición pública para que as administracións, que sexa, concellos, autonomías, etc., digan, aquí faltame este núcleo, esta zona, este polígono industrial non o contemplaste. Iso é o que hai que facer. E logo, despois desas alegacións, que aquí non fixeron nunca, seguramente, ningún de vós, a partir de aí, cando se publican as listas definitivas. Con esas listas definitivas para esa convocatoria, ya as operadoras que estiman oportuno presentan proxectos que teñen que ser, creo que, mínimo de ámbito provincial e, lóxicamente, teñen que referirse a eses núcleos que hai aí, independentemente de que, de paso, poidan incluir algún suplementario. Pero o que nos van a referir é o que non este aí. E, a partir de aí, por tanto, as empresas deciden os proxectos que sea. Entonces, si o Concello pode facer xestión, traballando, a ver, Telefónica é a única que está facendo eso no rural, as outras empresas non. É a única. De feito, na convocatoria do 2019, que é da que son os lugares dos que falar na moción, nesa convocatoria Telefónica presentou en Galicia 14 proxectos. Evidentemente, algún deles ten que referirse á Liga, non teño detalle dos proxectos. Pero 14 proxectos, ningunha outra operadora, ou polo menos non lle concederon, no caso de que se presentara. Por lo tanto, a xestión do Concello nestes momentos non é dicirlle ao Estado acórdate de min, non sei que. Non é eso que hai que facer. O que hai que facer é, primeiro,
que ahora xa non se pode facer para este ano, habrá que facelo para a seguinte. Oye, nesa relación de zonas blancas ou zonas grises, faltame este núcleo, este. Eu digolles que neste momento faltan en torno a 62, o 20%, que non están contemplados aí. E, polo tanto, eso hai que corrixir. 130, Cristóbal. E a partir de aí o que ten que fazer o Concello, o que pode facer, que non é moito, pero como Telefónica é a única que se vai a presentar aí, pois falar con Telefónica e intentar, na medida do posible, que nos seus proxectos incluya núcleos de la LIN. Agora a Telefónica é moito máis rendible porque, como decía antes, agora o Estado, unha vez que xa quitou Madrid e Barcelona, que xa están cobertos a País Vasco, quedan menos provincias, e ademais prímase moitísimo Galicia, porque en Galicia a subvención é do 80%, mentres que no resto, salvo Asturias, que tamén ten o 80%, está entre o 55% e o 70%. Entón, ainda que non fora moi rendible, se te dan o 80%, evidentemente, si o é. Esa é a xestión que ten que facer o Concello e non estas chorradas de mocións que non veñan a nada. Que lle vas a pedir ao Estado? O Estado dirá, mire, aí está a convocatoria, comproba usted se están os núcleos todos ou non, e a partir de aí as operadoras, ou vai a facer de repente un plan específico para a LIN. E, por certo, decía vostede que a LIN vai diante, pero antes salía na prensa que Cuntis, por exemplo, nestes momentos tiña todo coberto. Entonces, hai outros que van máis diante. Entendo e comprendo perfectamente que a situación de Cuntis e a da LIN é moi distinta. Pero entón non digades a ver con quen te compares. E a todo isto tamén tens que saber que, aínda que che pese, porque tes unha manía especial co Partido Socialista, que isto é realidade nestes momentos e vai a ser nos próximos días gracias a que hai un goberno que se preocupa por o tema das novas tecnoloxías. De feito, a Xunta de Galicia tiña a Axenda hasta 2020 e non se sabe nada que vai a facer despois. En xuño xa se aprobou a Axenda 2020-2025 do Estado, que vai a permitir que estas convocatorias se sigan facendo todos os anos e definitivamente todo o 100% da poboación teña unha conexión de banda ancha como mínimo do 100%, que para a maioría dos usuarios normais é máis que suficiente. Non pensemos ahora xa en gigas, nin que historias desas. Eso pode necesitar puntualmente algunha empresa tecnolóxica ou non sei que historias, pero no rural, se tiveramos 30, xa nos damos con canto nos dentes. Entón, deixense de historias, esta mención non ten ningún sentido. Outra cousa, porque os plans están aí, están feitos e as convocatorias están todos os anos. Que van a cambiar de repente o Estado todo o sistema de tal e facer un plan especial para a LIN? Hai que ser serios. Pero que plan especial para a LIN? Eu non pido un plan especial para a LIN. Eu que pido é que nos metan un noso núcleo para iso que poñan máis pasta encima da mesa, punto. Ni máis ni menos. Non hai segunda nin primeira, hai convocatorias todos os anos e as empresas presentan proxectos. E nada máis. De acordo, señor Fernández Vázquez, compromiso. É que iso é un descoñecemento total de como funciona isto. Vamos a meter un ollo ali ao Estado outra vez que xa hai tempo que non facemos. Mire unha cousa. É que hai que ser mínimamente serio. Xa non digo nada, o Concelleiro de Novas Tecnoloxías. Mire unha cousa, vostede... Supoño que nos próximos días tocará ya ver as novas tecnoloxías tamén. Seguro, Despois do papel... O Partido Socialista, de momento, fixo máis ben pouco pola telefonía rural e, sobre todo, moi pouco pola banda ancha. Mire, este plan que é o máis fuerte, que entra en 75 aldeas de la LIN e entran, non sei se 4 ou 5 mil de Galicia ou algo así, este plan foi presentado cando eu estaba no Senado, foi presentado polo goberno de Mariano Rajoy. Este goberno presentou no goberno de Mariano Rajoy este plan. E esa pasta puxoa encima da mesa o goberno de Mariano Rajoy, non o do PSOE. Presentou a Axenda... E dotouno economicamente. E a partir de aí as empresas empezaron a carburar, porque se non había pasta do Estado non lles era rentable e non o facían. Porque Telefónica, se non tuveran a subvención do 80%, non o facían. E iso foi presentado polo goberno de Mariano Rajoy, que acórdome que, entre outras cousas, veno presentar ao Senado. Foi aprobado no Consello de Ministros de 2013. E a partir de aí todos os anos xa no convocatorias. Estivera quen estivera.
Por lo tanto, mire. por máis claro me lo pones. No, mira, eu creo que está suficientemente E explicado. agora xa está aprobada a xenda hasta 2025. Faltan... E tamén se fala do 5G que tanto te preocupa. Tamén está aí. A mí non me preocupa, a mí non me preocupa ni me deixa de preocupar. Simplemente que me gusta que o noso Concello este ben dotado, punto. Evidentemente. Pois xa está, a mí non é que me preocupe. A min chégame o primeiro interesado. A min chéganme 100 megas para a miña casa, e se podo ter 600 mellor, pero chégame 100, sobranme. Ben, vamos a votalo. Facedo o vosso traballo. Nós o noso traballo facémolo bastante ben. Xa se ve con este bodrio. Bueno, con este bodrio, según usted, porque sempre lle parece que nós, cada vez que instamos ao Estado, sempre teñen que poñerlle pegas. E mire, tal e como estamos... segunda fase. A ver, explicádeme que lle pedimos ao Estado, que fagan unha segunda fase. Vote o que queira. Non vou a discutir con vostede. Veña, faga, ten razón, quere que lle dé razón. Doulle razón. Pero a ver, Crespo. Doulle razón. Isto é infumable o que pedides. Bueno, primeiro preparar as cousas e despois pedir algo razonable. Mire, sexa como sexa, eu que quero é que Lalín este dotado o antes posible. Estamos facendo todo o que está nas nosas mãos e axudando as empresas de telefonía a todas para facilitarlle, digamos, o seu labor e que teñan un bo amao connosco, vale? Por iso temos moi boa relación con Orange e con Vodafone, que están traballando agora no casco, e a final do ano xa se vai notar, e por iso lle facilitamos todo, como lle facilitamos a Telefónica, porque, claro, o noso houbera sido moito máis fácil de dicir, bueno, esta línea que están trazando por Palmou, pois non vai de acordo ca licencia municipal, non vai tal. No, nos queremos arreglar. No, mira, a ver, que problema estedes? Temos de... Tranquilo, botamos unha mano. Iso é un favor que lle facedes á empresa, non a ninguén máis. No, sí, pero sabe unha cousa, a empresa tiña que estar dando 600 megas en Cercio hoxe e non nos dá por culpa da línea. E esperemos a ver se os pode dar a fin de ano. E iso é unha ventaxa. A empresa ten que facer o que consta no proxecto, nin máis nin menos. Ese proxecto é da Xunta, non é do Estado. Ese proxecto é da Xunta, non é do Estado. O Cercio é concretamente da Xunta, non é do Estado. Estamos falando de 7 ou 7 máis 3 sitios de... E todos os demais? Ese proxecto non é do Estado, é da Xunta. Ben, vamos a votalo. Sí. Una enmienda que es la segunda parte que propuso Cesario, ¿no? O de instar a la Junta de Galicia, ¿no? Sí. Entonces forma parte tamén da votación, ¿no? Sí, aquí nos propuxemos instar ao Estado e poñemoslle unha coletilla tamén á Xunta de Galicia a través do Servicio de Antega. Non molestes, non, deixa. Pero non sei o que propoñemos. Non molestes. A ver, nos propoñemos a moción de instar ao Estado e tamén a Xunta de Galicia, un segundo punto, a Xunta de Galicia, porque Antega foi o que fixo o primeiro plan, as primeiras 7 parroquias de Lalín foron dun plan da Xunta de Antega. Por tanto, propoñemos, faltan 130 aldeas, por moi ben, as que meten Telefónica... A Xunta podrá facer un segundo plan, pero o Estado non fai nin primeiro nin segundo plan, saca convocatorias todos os anos. Como queiran. Entón, o que pedides é un absurdo, non ten sentido. Nos dice aquí, instar ao Goberno do Estado que é a Presidencia do Goberno, Presidente ou ao Ministerio correspondiente. Ao Ministerio correspondente. Ao Ministerio. E o segundo punto é instar a Antega, da Xunta de Galicia, para que tamén poña fondos para ese fin. E que se acabe o antes posible. E pedimoslle a Xunta e ao Estado, non só ao Estado. Na moción primeira que fixemos, poñémoslle só ao Estado, pero pedimoslle a Xunta. Vamos a votaro con esa engádega. Votamos a parte con esa engádega de a Xunta, pedirlle a Xunta tamén que colabore. Votos en contra? Como? Sí, bueno, pero iso é o que pretendemos. Non sei. Aquí faltan 130 núcleos, que é o que nos dixo Telefónica que faltaban, que quedaban 130. A ver, aquí poñemos na Xenda Digital 2025 parte resolutiva. Pon instar o Goberno do Estado a diseñar unha segunda fase do programa de extensión da banda larga de nova xeración para prestar servicio de internet de alta velocidade a todos os núcleos da población do Concello de Lalín.
A todos os núcleos. Se quere, poñemos o 100%, non sei. Pero é redundar. Pon todos os núcleos, todos os núcleos. Algúnha casa en diseminado, xa lle digo que, inda que figura como aldea, como é o caso de Chedas, probablemente ali lle poñan satélite, non creo que lle leven ali fibra óptica. Claro. Revisade ese listado, e se non o tedes, pasámoslo. A ver, noso listado dounolo telefónica, punto. Por tanto, se nos pasou o dato normal... Revisadio. Pero xa revisamos. Faltan núcleos que non teñen Faltan banda ancha. 130 núcleos. 130 núcleos é o que nos faltan agora. Faltan 62. A ver, faltan 130 núcleos. Faltan 130 aldeas. A ver, hai casos, como pode ser Chedas, que para nós é un lugar e é unha casa, está diseminado e para o Estado seguro que non figura como núcleo, pero para nós sí. Por eso diste que faltan 60, claro. Probablemente a Ermida Estou en falando Lebozán... de entidades singulares de población. Sí, pero probablemente... Esas son as que son. Pero esas faltan. Si é maiores, me dis que pode faltar algunha máis, pero esas faltan. Pero é que nós, por exemplo, un pobo como a Ermida non figura como aldea ou Chedas, pero para nós si figura un sitio. Chedas é un lugar máis dunha Pois peor parroquia. aínda. Bueno, por eso os digo que son Por non eso son ainda 60. máis que revisar. Por eso digo que son 130. Por eso digo que son 130. Poñeremoslle esa coletilla de instar a Antega. Ben, a ver, podemos votalo? Pois poñémoslle o 100% do rural, se a ti che fai máis ilusión. Poñémoslle o 100%, ponlle o 100% dos lugares, poñerlle o 100% dos veciños do rural, punto. Pongo 100% do veciño do rural, Xa está, que é o que queremos. Entre a Xunta, entre a Antega e Malo Estado. Vamos a votalo. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. A favor? Apróbase por unanimidade. Imos co punto seguinte, que é moción de compromiso e BNG relativa ao rebaixo do IVA das mascarillas, etc. Quen defende a moción compromiso ou bloque? Como que irades? A quen lle dou a palabra? Paco, ten a palabra. Igual. Fala, Rafa. Que putada. Nada, nesta moción pedimos algo moi claro, non? Bueno, entendemos que si algo nesta situación tan triste, non, que é a da pandemia, tanto en termos sanitarios como obviamente en termos económicos, bueno, pois hai algo que nos condiciona no noso día a día o uso das máscaras, non? E xa non é unha cuestión sanitaria ou de comodidade, non? De levala casi en todo momento, senón, e sobre todo, ademais, sabendo que é unha obrigatoriedade o uso da mesma, que non é opcional, senón que isto supón a nivel económico, non? Para moitísimas familias do noso concello que obviamente atravesan por momentos moi delicados e que, bueno, pois tamén as previsións económicas para os meses como mínimo próximos non apuntan a grandes alegrías, non? Polo tanto, hai dúas cuestións fundamentais nas que nós aquí nos ocupamos, que sería o punto 1, claro, dirixirse ao Estado para que reduza o IVE que lle aplica ás máscaras, quero dicir, está se lle aplicando un IVE ni máis do menos do 21%, por poñer un exemplo, ese o IVE que se lle aplica a un vehículo, a compra dun vehículo, e entendemos que o tratamento ten que ser sustancialmente distinto, entendemos que o Estado non se pode estar engrosando as súas arcas ou financiando
do que é, obviamente, a venta de máscaras. Entendemos que non pode, ademais, cando é unha obrigatoriedade do propio Estado o tema do uso da máscara, non? Pero xa querer recaudar coa venta das mesmas entendemos que non ten ningún tipo de xustificación e por eso pedimos que se reduza o IBE que se lle aplica o mínimo, non? O superreducido que é do 4% na súa venta e por outra banda, claro, estamos vendo que e así se fan os cálculos nunha familia, pois nada, de 4 membros, non? Nunha familia media, pois estamos vendo que o uso das máscaras pode superar os 120 euros mensuais e se obviamente agora lle sumamos o gasto das máscaras para os cativos ou os fillos que están en idade de estudar, pois eso aumenta exponencialmente, non? Por lo tanto, a ninguén, a inmensa maioría dos veciños de Lalín pois é unha situación totalmente inasumible e que iso implica que xere moitas desigualdades e tamén xenera pois un problema sanitario porque hai moita xente que non ten a capacidade de empregar correctamente as máscaras e que, polo tanto, fai un uso indebido das mesmas, non? Polo tanto, eso entendemos que a nivel de ensino, a nivel de obritoriedade que marca no noso país, incluso sin esquecer que aquí hai un teito de idade máis rebaixado que incluso noutras partes do Estado, pois entendemos que é básico que ese gasto que sexa asumido pola Xunta de Galiza. Unha Xunta de Galiza que veu esta semana de votar en contra dunha iniciativa do BNG na que se pedía precisamente o mesmo que aquí, non? Que a Xunta asuma este gasto porque é a súa competencia e entendemos que neste momento é moi preciso. Estas cuestións para nós son moi importantes, é moi importante que cada administración asuma o seu papel e por eso centramos a importancia da mesma moción nesa rigurosidade e nesa seriedade a hora de enfocala, non? E insisto, o que é un problema real e un problema moi serio para as familias do noso concello o custe das mesmas. Moitas gracias. Partido Socialista? Toma. Ten a palabra. Leva a guitarra, con micro. Bueno, bos días a todos e todas. Primeiro, nada, quería decir que a ver se podo intervir sen que me interrompan, sen ninguna falta de respeto, ningún insulto ou ninguna coletilla fora de tono, porque vemos que, neste último pleno, a verdade é que está sendo algo constante. E, indo ao tema da moción, pois nós estamos a favor. A min, realmente, dame un pouco de vergoña que a Xunta de Galicia no seu día repartira mascarillas en plena pandemia, casa por casa, iso sí, co logotipo da Xunta, e que veña ahora e que nos diga que non vai poñer un duro para que os nosos cativos e cativas e os nosos xóvenes vayan aos colexios e vayan aos institutos con mascarillas. Dá má sensación de que o que se fixo foi unha utilización clara e vergoñenta. Quero recordar tamén que nós, o PSOE, fomos os primeiros que pedimos en prensa que o Concello achegase as mascarillas para os cativos. Tiñamos pensado traer a este pleno unha moción nese sentido, pero como vimos que sí que houve as palabras e sí que se dixo que se iba a facer, pois non a trouxemos. As palabras foron boas, ora simplemente estamos esperando os feitos. E quero dicirlle que o que non temos en Lalín, polo menos que nós sepamos, ou que non nos consta, o que non temos son ocupas. Pero sí que temos moitas familias e moitas con dificultade para chegar a fin de mes, unha dificultade que, por certo, se ve agravada por esta situación, tendo en conta, como ben dixo o meu compañeiro, que a cada familia o gasto en mascarillas lle pode supor cerca duns 200 euros,
Pois eu creo, sei ou intúo que para moitas familias, para a imensa maioría das familias dolarinenses, é unha cantidade moi importante de diñeiro, que ao mellor vostedes non a sufren, pero a maioría dos dolarinenses sí. E o que é medible, como ben di o alcalde en numerosas ocasións, o que é medible non é opinable. Tamén quero rematar esta primeira intervención dicindo que sí que tivemos noticias, non lembro se foi esta semana ou a anterior, do Goberno de que se van a repartir 12 millóns de mascarillas a través da FEM e de entidades sociais. Moitas gracias. De todos os xeitos, se a Xunta de Galicia reparteu mascarillas casa por casa, en Lalín debeu ser unha excepción, porque aquí non reparteu ninguna. Vostede dixo que antes da campaña que o PP, o Goberno de Galicia, que repartira mascarillas casa por casa. En Lalín nin a primeira. A ver se nos lo discriminaron, hai que mirar a ver se nos discriminaron. Compromiso, ten a palabra. Sí. A nós non nos repartiron, que sepas... En esta moción conxunta cos compañeros do BNG, creemos que é unha cuestión de sensibilidade, basicamente. A parte de unha cuestión económica, é unha cuestión de sensibilidade, non? Porque, como ben decían o resto de compañeros da oposición, é evidente que hai familias afogadas en este momento por unha situación de crise económica fonda, e o que vai vir. Outro día tiña a posibilidade de falar con persoas que viñan dunha reunión no IGAPE, transmitíame que estaban absolutamente asustados do que vai ser este inverno, este outono, de un punto de vista económico para as empresas deste país, non? E iso atáñenos absolutamente a todos. E digo que hai moitísimas familias que non poden facer frente con comodidade a un gasto imposto e que ten evidentemente toda a necesidade dun punto de vista sanitario, como son as máscaras, e que, polo tanto, creemos que dende as administracións públicas débese axudar a que as familias poidan facer fronte a un gasto que en este momento é indispensable para salvar vidas. Non é unha cuestión menor. E si é certo, señor Crespo, que, porque eu incluso teño fotos aquí, xa as viran no seu momento, e onte estiven vendoas na hemeroteca precisamente para digamos, argumentar mellor esta moción. A señora delegada da Xunta de Galicia no seu momento en Vigo, a señora Porro, de nome Corina, precisamente en un acto público repartindo mascarillas co logo da Xunta de Galicia a nenos con prensa, etcétera, etcétera, non? Quero dicir que sí que existiron esas situacións, non sei se non o fixeron en Lalín, pero fixeron en outros lugares, nomeadamente en este caso en Vigo. E quero lle lembrar que a Xunta de Galicia, bombo e platillo, antes da campaña electoral, xusto antes da campaña electoral, fixo un gasto de 1 millón de euros en máscaras para repartir aos concellos. Algúnas delas, por exemplo, lembro o vicepresidente da Xunta, señor Rueda, entregándolle aos alcaldes pois caixas tamén diante da prensa. 1 millón de euros con máscaras serigrafiadas co logo da Xunta de Galicia, e atopámonos como de xeito absolutamente lamentable, esta semana no Parlamento de Galicia, a Xunta de Galicia oponse a financiar un gasto absolutamente indispensable para salvar vidas en Galicia. E isto non o entende ninguén. Por que antes da campaña electoral? Bueno, sí que o entende evidentemente calquera que non está escoitando. Porque antes da campaña electoral entregase 1 millón de euros en máscaras co logo da Xunta de Galicia, e despois da campaña electoral o Goberno de Galicia actual, que é o mesmo que leva uns cuantos anos gobernando en Galicia, considera que xa non son indispensables. E que pasa coas familias? Eu, neste momento da miña vida, ao mellor pódome permitir pagarlle aos meus fillos as súas máscaras para ir ao instituto do colexio. Pero cantas familias que lles costa chegar a fin de mes e que non están nos ratios de necesidade de utilización dos servicios sociais, isto supoñe un problema económico. Eu creo que neste país ninguén entende con un mínimo de sensibilidade, incluídos os votantes do Partido Popular, que a Xunta en este momento que se negue a financiar estas máscaras. Que ninguén entende que a bollería industrial ou outro tipo de cuestións teñan exactamente o mesmo IBE que algo fundamental para salvar vidas como son as máscaras.
Isto non o entende ninguén. Eu teño que decirlle ao Goberno do Estado que ten que ter sensibilidade en este momento e rebaixar o 4% o IBE das máscaras. E teño que decirlle ao Goberno da Xunta de Galicia que ten que financiar as máscaras porque salvan vidas en este momento e hai moita xente que non o pode permitir. E teño que decirlle ao Concello de Lalín que non ten que ser o Concello de Lalín precisamente quen financie este tipo de produtos. Que se non queda máis remedio, como querían levar a pleno os compañeros do Partido Socialista, non quedará máis remedio que o Concello de Lalín teña que facer o que tiñan que facer outras administracións. Xa sei que se anunciou que, non sei se falo un pouco de memoria en este caso, 10.000 euros dos que non se gastaron nas festas de Lalín que iban a ser destinados a máscaras. Benvidas sexan, evidentemente. E é de agradecer ese esforzo por parte do Concello de Lalín. Pero, oigan, hai que decirlles aos seus irmáns maiores en Compostela, en San Caetano, que quen tiña que financiar isto, porque as competencias a ten a Comunidade Autónoma de Galicia en materia de sanidade, que parece que se lle olvida bastante ao Goberno galego, era a Xunta de Galicia. E eu creo que os temas de sanidade deberíamos xogar pouco politicamente. As máscaras non son opcionais, son obrigatorias. Digo por cuarta vez, para salvar vidas, para evitar contaxios. Imos ver o que pasa este inverno nos colexios, en toda Galicia estamos vendo xa con aulas confinadas, imos ver o que pasa nos colexios de Lalín, porque estadísticamente seguro que nos vai tocar. Sempre digo que ter o COVID-19 non é ninguna vergonza, porque imos pasar casi todos, a non ser que estés en un club de alterne, que iso xa é outro tipo de debate, e que logo andes por aí contaxando a xente. Pero digo que o COVID-19 podémolo ter calquera, e seguramente ímolo ter casi todos, pero polo menos aos nosos nenos poñámosles todas as medidas de protección e que as familias as poidan pagar para non ter que transmitirlle precisamente a outras persoas das nosas familias que con patoloxías poden ter máis risco para as súas vidas. Nada máis. Moitas gracias. Eva, concelleira de Sanidade, ten a palabra. Bos días. Bueno, non me vou acercar moito, porque sabedes que eu falo alto, entón creo que chega así. Nada, con respecto a esta moción, obviamente, pois, nos estamos 100% de acordo, xa no seu momento se votou unha moción similar relativa ao rebaixe dese IVA ou incluso a eliminación deste, e entendemos totalmente que son agora mesmo produtos obligatorios e de primeira necesidade, por así decir, o sea, claramente. Entón, xa creo que neste pleno xa se votou unha moción nesta línea, estamos totalmente de acordo, e en canto os seguintes puntos, pois o que está claro é que temos aquí a un alcalde que xa no seu momento asinou un acordo para que os concellos non tivesen competencias nos centros de ensino de educación infantil e primaria, que tuvésemos as mesmas que nos IES, co cal é algo polo que sabedes que se loitou sempre e se seguirá loitando, porque entendemos que ao final a veces queda en teito de nadie e que é complicado levar cousas a cabo por parte do Concello e que por outra banda tampouco se levan a cabo desde outras institucións. Entonces, non seremos nós os que digamos que, obviamente, cada un ten que asumir as súas competencias e que somos os primeiros en estar de acordo en que os centros de ensino ao mellor non deberíamos ter as competencias que temos ata o momento. O que si ben é certo tamén é que, relacionados co punto 2 e 3, como xa decíades e como xa avanzamos nós fai 10 días, parte dos cartos que non se gastaron nos festexos de Lalín estaba xa pensado a dedicalo a este tipo para asumir este custo, e non se había tampouco comentado con moita máis anterioridade, porque estaba pendente, incluso se falou cos centros, coas directivas de todos os centros, para intentar falar un pouco de cales son as necesidades que eles máis viron neste inicio de curso, e máis, en algún momento apuntaban que en algún curso escolar ao mellor non era tan necesaria unha mascarilla lavable, sino poder cambiarlle máis veces unha quirúrxica de usar e tirar. E, eu penso que o Concello de Lalín estuvo e sigue estando ao pé do cañón con respecto a este tema en xeral. Fomos xa dos primeiros en repartir mascarillas, cando a competencia naquele momento de sanidade era do Estado,
e ninguén se molestou en traer aquí esta moción. Nós tampouco fixemos, nós asumimos a nosa competencia, unha competencia que probablemente non nos fose propia, porque demos prioridade á saúde dos veciños. E foi xa no seu momento cando repartimos tanto mascarillas para adultos como para nenos, cando se empezou a sair do confinamento. Entón, o que está claro é que tamén choca un pouco que no seu momento isto non se trouxese aquí cando a competencia era do Estado, porque no seu momento o Estado tiña as súas competencias en sanidade, e que si se trae agora. Por outra parte, así como dende a Xunta terán que, obviamente, asumir as súas responsabilidades, non é menos certo que o Goberno do Estado, ao final, os concellos somos os que estamos en primeira línea e somos os grandes abandonados por parte de todas as administracións, no sentido de que seguimos esperando, xa non sei se esperamos ou cruzamos os dedos para ver se hai opcións de que tamén os concellos nos cheguen unha línea de axudas para todo aquilo relacionado co COVID. E, ao mesmo tempo, nós como Concello estamos facendo como un rexistro específico onde está todo aquilo, todos aqueles custos sobre custos que estamos asumindo que teñen que ver co COVID e esperamos que en algún momento algunha das administracións poida aportar parte desa cuantía. Entón, nós entendemos que, obviamente, como xa dixemos, vamos a asumir esta responsabilidade, igual que se fixo co incremento de limpeza, igual que se fixo con desinfeccións que non figuran, o sea, que non son obrigatorias, e con moitas outras cousas nas que xa estivemos aí, e entendemos que é o momento de facer as cousas e logo, como decimos, de reclamar a quen competa. Ao mesmo tempo entendemos que esta é unha, probablemente, e así se está facendo, é un tema que se está tratando a nivel de FEGAN e entendemos que nós somos un concello máis que estamos aí e que obviamente defendemos o mesmo que todos. Pola nosa parte, decir que os que realmente estamos sendo coherentes cos veciños somos realmente o concello, e que o que pedimos un pouco é que nós estamos de acordo co punto 1 e no punto 2 e 3 nós pediríamos que ou fagamos unha transaccional ou entón nos vamos a votar en contra, porque entendemos que nós como Concello tamén temos que ter outras aportacións como poden ser a do Goberno do Estado e que tamén se debería de incluir nestes puntos e senón, pois, decir que o tema estáse tratando na FEGAN, nós pola nosa parte vamos a asumir a responsabilidade que consideramos que é o momento de facelo, porque ao final o importante son os nosos veciños e pola nosa parte nada máis que decir. Ben, gracias, Eva. Antes de darlle agora o turno ao ponente, decirlle que sabedes que no seu momento no ano 6, firmamos o pacto local, e o pacto local consideraba que todo o que ten que ver con educación, non só o gasoil, que foi o único que nos colleron, pasara a ser da Xunta. É unha reivindicación que temos aí desde o ano 2006 e que se cumpleu máis ben pouco. Ben, pois hoxe estáse debatindo precisamente no seno da FEGAN todo isto. Hai un informe do secretario da Diputación, encargado, supoño, pola presidenta, donde di, porque hai que ir moito máis alado que vos decides. Isto que vos decides, a verdade é que tampouco vos esforzastes moito en facer a moción, ten medio folio con letra gorda. Porque realmente o que nos importa a nós, o que realmente nos quita pasta, son todo o que ten que ver directa e indirectamente con educación. Entón, eso sí que estamos negociando a nivel, un paquete a nivel da FEGAN. Estamos neste momento precisamente, eso non vai ser para un concello como Lalín, eso, Paco, vai ser, e Marrafa, vai ser para todos os concellos. Ahora mesmo hai un informe da Abogacía do Estado, según nos dixo o presidente da FEGAN, que dice que a Xunta ten que asumir ese sobrecosto, ese é o que nos dixo o alcalde de Villagarcía, presidente da FEGAN, que a Xunta debe asumir ese sobrecosto, polo tanto, os cartos que lle dá o Estado ten que capilarizalos para os concellos, e logo hai un informe da Secretaría Xeral da Diputación de Pontevedra, que eu vino onte, non supoño que virades vos tamén, que dice que sí que o debe asumir a Xunta. E eu tamén o creo. Que ocorre? Eu quero negociar o paquete completo, e iso está negociando a FEGAN non para Lalín, para todos os concellos, porque desde logo que non nos van dar a Lalín unha cousa e se lle dá outra distinta, ou a Rodeiro ou a Villagarcía. Esa é unha negociación a nivel
de FEGAN. Nunca mellor dito, aí o campo de acción é a FEGAN, que é onde temos que debatir os temas. É quen pide o informe da Abogacía do Estado, agora é o da Diputación, e nos claro que vamos a pelexar por eso, porque eu entendo que cada pau ten que aguantar a súa vela, non teño dúda ninguna. Agora, eu non quero facer capilla aquí cando quedamos en que se facía a nivel de todo Galicia, pero en todo caso, vostedes, obviamente, son donos da súa moción, faltaría máis. Tes a palabra, Paco. Sí, perdón. Como somos dous ponentes, non sei se a segunda parte podo defender o primeiro, se non lle importa. Como queira, non teño ningún convite. Grazas. A ver, señor Crespo e señora Montoto, constame un pouco entenderlos. Están de acordo, pero parece que aquí que estamos intentando meterlle un dedo un ollo á Xunta de Galicia. Este non é o meu caso. Dice que están de acordo en pedirlle a rebaixa do IBE ao 4%, porque depende do Goberno do Estado, aí parecelles ben, pero xa non lles parece tamén que se lle pida a Xunta de Galicia determinado tipo de cousas, e leo a literalidade do punto terceiro, que di que o Concello de Lalín exixa á Xunta estes pagos e, en caso de demorarse, asuma o seu custe, trasladando posteriormente á Xunta de Galicia o pagamento. De verdade, señor Crespo, señora Montoto, creen que o Concello de Lalín debe asumir unha cousa que o faga por responsabilidade, que aí teñen todo o noso apoio? Nós ímolo facer. Claro, pero estou argumentando. Eu creo que é un exercicio de responsabilidade que se faga como se está facendo. Estamos de acordo. Pero non é competencia do Concello de Lalín. Señora Montoto, eu pídolle que mire, estou falando de memoria, a Lei 4/81, na que precisamente se fala, se desenvolve precisamente os artigos constitucionais do título 8º sobre a cuestión das competencias que ten as comunidades autónomas. O Concello de Lalín en este momento está asumindo cuestións que non tiña que asumir por un exercicio de absoluta irresponsabilidade por parte da Xunta de Galicia, pero que ademais, na literalidade do que eu dixen na primeira intervención, señora Montoto, en ningún momento houbo ao máis mínimo atisbo de crítica á xestión en esta cuestión do Concello de Lalín. Ningún. Estou dicindo que vostedes din, nos pedímolo antes, pero estou convencido que vostedes o querían facer tamén no mesmo momento, aumentar a limpeza nos centros e a desinfección. Están o facendo, da igual que un pedira, están o facendo. Ben, están dicindo que, como non houve festas de Lalín, que vai haber X miles de euros tamén en máscaras. Estamos de acordo. Outra cuestión é que, insisto, non é unha competencia propia do Concello de Lalín ter que facelo. E, oigan, que non pasa nada por decirle á Xunta de Galicia dende os concellos do signo político que sexan que ten que asumir a súa responsabilidade coas cousas. Ou non estamos pagando todos con nosos impostos, entre outras cousas, o financiamento da comunidade autónoma deste país? Entón non creo que estemos pedindo nada especialmente raro, señora Montoto. E ademais está vendo como unha moción que é de Compromiso por Lalín e do BNG, estamos nos dirixindo exactamente igual ao Goberno de Estado que ao Goberno da comunidade autónoma. Non estamos intentando facer política partidaria en esta cuestión, senón que estamos intentando que a política sanitaria se axeitada ás necesidades dos veciños e veciñas de Lalín. E en eso, señora Montoto e señor Crespo, creo que non debería haber ningún atisbo de dúbida de que debemos ir todos exactamente no mesmo barco. Ningún atisbo de dúbida. Entón, eu pídolles, igual que eu votei, ou nos votamos a favor da moción dos ocupas ou a moción da fibra óptica, que vostedes valoren votar a favor dunha evidencia na que se fai tamén, como dixo o señor Crespo, pedir na rúa opinións ao respecto. Eu estou convencido que o 100% dos veciños e veciñas de Lalín van a estar de acordo co tenor desta moción e do que se está pedindo, porque non estamos pedindo nada que poida supoñer un ataque político a ninguén, sino lógica sanitaria e lógica que salva vidas. Nada máis. Ben, señor de Soe, ou Paco, como queredes mellor? Ou que digades vos? Alba. Vou ser moi breve. Eu creo que isto non vai de cores políticos, como ben dicía o compañeiro de Compromiso. Nós imos votar a favor
sabendo que leva unha petición ao Goberno do Estado, e imos votar a favor tamén de que se lle pida á Xunta que asuma as súas competencias. Pero claro, se a Xunta non o fai, pois ao mellor temos que, bueno, vostedes neste caso que son o Goberno do Concello, pois deben coller as rendas, facelo e despois reclamalo, está claro. E remato dicindo que creo que dentro do Estado preto de 100 millóns de euros viñeron para a nosa comunidade destinados á educación. E, por último, eu creo que esta moción non se trouxo antes, bueno, non é unha moción nosa, pero podría selo, non se trouxo antes porque antes o gasto non era o gasto que é agora. Estamos falando de que cada cativo ten que levar ao colexio 3 mascarillas, preferiblemente de usar e tirar, o sea, das que non se volven a utilizar. Estamos falando de que 3 mascarillas ao día, máis unha cuarta que lle poñas se tes que sacalo de paseo ou se tes que sacalo ao supermercado ou a calquer sitio público, estamos falando de 4 ou 5 mascarillas ao día por fillo. O que supón, pois eso, ao mellor uns 200 euros que poucas familias o poden asumir no noso pobo. Moitas gracias, Alba. Señor Vilariño, ten a palabra. Cos compañeiros da oposición. Eu creo que queda máis que evidente que é un debate político. Máis que evidente. Onde se ven as posicións. Sí, non, vostede non empeza a dar a cabeza porque vostede dá leccións de ética e que nunca fará nin defenderá cousas que nunca defenderá cousas na política que vaya contra a súa ética, pero aquí, caramba, vemos o que responden. Aquí a cuestión é moi política e vemos o concepto que se ten. Se na Xunta non chegan a gobernar vostedes, estarían tan indignados con que a Xunta non asumira este gasto que quen os vería, Certo. Quen os vería, Certo. exacto, pero agora non, claro. Como ademais temos de conselleiro o veciño de Lalín, pois nada, vamos ser aínda máis parapeto que ninguén. Entón, é que o de vostedes é dunha hipocresía absoluta, perdonen que mo digan. Como poden ter... É que de verdade, é que como unha administración local pode asumir un gasto que non lle compete. Eu non estou para nada de acordo coa proposta do PSOE. Para nada, cando a fixo. Eu non creo que o Concello de Lalín teña que asumir ese gasto. Para nada. Pero vostedes collen e o asumen, obviamente, obrigados polas situacións. E eu llo digo porque eu non fago política co COVID. E vostedes non me poden votar a min en cara co faga. E por eso yo digo moi cheo de razón isto. E será lóxico que as familias, porque claro, se vostedes traen aquí as adicacións exclusivas, sin ningún problema, claro. Pero isto, hombre, isto como vai en contra da Xunta, claro, a Xunta pode gastar, que decían vostedes que non, claro que iso... Informo-lle, señor alcalde, porque vexo que non estaba informado, a Xunta se gastou 952.187 euros en envolver máscaras co seu logotipo que repartiron nas farmacias, en Lalín tamén. Obviamente, en precampaña, 1 millón de euros. E resulta que agora, que ademais a propia administración en educación que fixa que é obrigatorio o uso da máscara para os estudantes, resulta que se negan a asumir ese custo, un custo, insisto, que é inasumible para moitísimas familias, inasumible. E resulta que, por un lado, o Goberno do Estado recauda indecentemente pola venta de máscaras, indecentemente, aplicarlle o 21 de IBI, é unha indecencia, unha auténtica indecencia. E o segundo punto que é que a Xunta de Galiza asuma o gasto desas máscaras para os nosos estudantes, resulta que vostedes non están de acordo. Home, pois mire, eu tamén lle digo unha cousa, que vostede antes decía no tema de ocupación, pois podemos recoller sinaturas. Home, eu tamén lle digo unha cousa, vostede o das asinaturas non vale para nada. Eu lle lembro que fai poucos meses recollimos 5.000 sinaturas neste Concello para unha ambulancia medicalizada e votaron sistemáticamente en contra dela. E neste tema tamén lle podo dicir o mesmo. Recollamos sinaturas, a ver cantos veciños e veciñas de Lalín queren que isto sexa como pedimos nós ou non.
Pero resulta que vostedes, unha vez máis, priman os intereses do seu partido os intereses dos veciños. Xogan cos orzamentos e os cartos públicos deste Concello en función aos intereses do partido e non os intereses dos veciños. E xa está ben neste tema que sexan tan sumisos, e insisto, quen os vería a vostedes, si na Xunta non gobernaran vostedes. E resulta que, ademais, para que a xente se entere, é que hasta están en contra do terceiro punto, onde pedimos que estes gastos se lle trasladen á Xunta de Galicia en caso de producirse. É que vostedes son o peor, en termos políticos, do peor respeto á defensa dos veciños. Como poden negarse unha moción deste tipo? De verdade, ora as mocións que quedaban, dixen, bueno, estas se aproban todas. E por certo, que se colou tamén. Mire, o que, claro, ainda deixa vostede, claro, así na súa intervención, pois solta lixo, no sentido de dicir, es que me choca, claro, que isto non o pediran, entendes? Claro, pois é mentira. Se repasa, o BNG nunha moción xa pediu o do IBE. Xa iba nunha moción nosa. E outra moción que vostede di que non iba, xa pedíamos que o Estado asumira as máscaras a través, e xa vai nunha moción que vostede negou, e espero que rectifique, que asumira e que se repartira a través do sistema público e nas farmacias, con control, e naqueles momentos que precisamente non había suministro, e que incluso se produciron aquelas fotos tan horrorosas de ver garda civís nas entradas dos polígonos repartindo máscaras. Non o digo polos garda civís, o digo porque evidenciaba o caos que había de pouco suministro de máscaras para os traballadores cando se lle obrigou a incorporarse os postos. Pero a Guardia Civil, non lle demandamos nada a Guardia Civil, Non, xa o sei, pero a Policía Local tamén estaba nesa foto. Non, pero a Policía Local pideunos a Guardia Civil apoio. Pero que lle estou dicindo que... E quen dou usar máscara foi o Ministerio de Transportes, non a Xunta. Que sí, claro, a Garda Civil, de momento, non temos Policía Galega, sei a quen pertence a Garda Civil. Hai Policía Autónoma Galega. Sí, pero non propia, non. Mire, o que queira usted, non lle entro. Por lo tanto, de verdade, primen os intereses dos veciños e non teñan esta actitude que de verdade é tan triste e tan pouco beneficiosa para os veciños e veciñas de Lalín, que están moi preocupados e que, ademais, por certo, tiveron que facer xa o gasto. Eu tamén, esas que se llevan dar, pois me gustaría que o fixeran dunha vez, non? Porque o gasto, e sobre todo, ademais, xa non foron só as máscaras, tamén desde Educación lle obrigaron aos pais a que tiñamos que mercar unhas caixas para guardalas, etcétera. É un gasto que tamén está engadido no protocolo que Educación, e como sempre Educación está para outras cousas, claro. Moi ben. Ben, vamos a ver. Eu xa lles expliquei que nós somos da idea de que o que vai a maiores do que ahora mesmo nos corresponde se faga frente ou ben dentro do Estado dándonos directamente aos concellos, que é outra opción. Eu propuxen, non? O que propuxen é oiga, o Estado está lle dando ás comunidades autónomas para o tema do COVID. E as comunidades autónomas deberían darnos aos concellos parte deso que lle dan a ele para o COVID. Pero hai unha solución máis fácil. E é que o Ministerio, en vez de darlle ás comunidades autónomas para que capilarice para os concellos, nos den a nós directamente. No, que nos den a nós directamente. A ver, vamos a ver. Quen está poñendo pasta para isto é o Estado, vale? O Estado mándalle cartos ás comunidades autónomas para que a súa vez estas capilaricen para baixo. Ben, pero hai unha solución intermedia, que creo, non estou seguro, pero creo que li en algún sitio que Abel Caballero, o presidente da FEN, está de acordo. E é que, en vez de darlle todo a comunidades autónomas e que estas negocien connosco a través das federacións territoriales, que é o que está facendo a FEGAN nestes momentos, que nos dé a nós directamente o Ministerio. Entón xa non ten que pasar pola Xunta. Co cal só facemos nós. Como non se vai poder facer? A ver, o Ministerio de Sanidade
sí, é unha cuestión competencial, pero a cuestión competencial se é un acordo marco entre a Federación Española de Municipios e Provincias e as territoriais e máis o Estado, parte do que lle poden dar as comunidades autónomas poden dar a nós. A ver, ahora mismo estáse falando, según Román, eu tiña as miñas dúdas, pero según Román, estáse falando, porque así foi mandado polo presidente da FEN, dos 5.000 millóns de euros que queremos repartir, queremos que nos repartan aos concellos, que non se volveu falar deles desde aquel decreto. Ben, eses 5.000 millóns de pesetas son para paliar o tema da COVID. Entón, eses 5.000 millóns de euros pois pódenos meter perfectamente para parte destas cousas e axudarnos directamente, e xa estaba. En todo caso, a ver, mire, eu non quero interferir para nada o que está negociando a FEGAN, pero desde logo a Xunta non nos vai dar a la LIN nada distinto do que lle vai dar aos outros concellos galegos, porque saben vostede que sería imposible. Por lo tanto, pero non nos van dar nada a la LIN distinto do que lle den a Estrada ou a calquer outro sitio, vostede sabe. Entón, eu que lles propoño, se queren, é unha transaccional e onde diga o punto primeiro non temos nada a coxetar, o punto primeiro non temos nada a coxetar, por lo tanto, creo que ademais estáse negociando ahora mesmo, é dicir, ahora mesmo o Estado ten encima da mesa de poñer o IBI superreducido, ahora mesmo eu creo que, supoño o mellor que na semana que ven, que xo din, creo, eu creo que o van poñer o superreducido, creo. Non o poden suprimir, pero creo que si van poñer o superreducido, creo. Logo, que a Xunta de Galicia asume o custo das máscaras obligatorias nos colexios para rapaces e rapazas e o aumento dos custos de limpieza nos centros. Xa o Estado acaba de acordar unha transferencia de 92 millóns de euros para as comunidades autónomas para esas necesidades. Eso non é exactamente así. Acaba de acordar unha transferencia non para esas necesidades, senón para todas as necesidades, onde están estas e moitas outras, Donde están... A ver, sí, pero, por exemplo, vos vestes que a Xunta de Galicia ten que meter, por exemplo, creo que foron 1.800 profesores máis. Pensades que lle vai pagar con Padre Nuestros? Eu supoño que, non sei se irán nestes 92 millóns de euros, supoño que sí. Entón, digo eu, agora acordan transferir 92 millóns de euros. Pero a Xunta de Galicia, igual que a nós nos pasa que a limpieza dos colegios que nos costa un porcentaxe máis, que lóxicamente non nos vai quedar máis remedio que asumilo, vamos a protestar, pero non vai quedar máis remedio que asumilo, probablemente. Entón, tamén a Xunta lle pasa o mesmo costado, e é que o que lle dan, eu non sei se chegarán só pos profesores que hai que contratar en primaria, en secundaria, a maiores, xa poido que o lle dé o Estado non lle chegue para iso. Entón, vamos a ser sensatos, se queremos facer política con isto, podémosla facer, que é fácil facer demagoxia con isto. Se dan 92 millóns de euros para as comunidades autónomas, para esas necesidades, non é para esas necesidades, non dan 92 millóns de euros para máscaras obligatorias e para aumento dos costes de limpieza, non dan 92 millóns de euros para iso. Van a ser necesidades tamén ademais de outros. Claro, sí. Pero quero dicir que, vamos a ver, mira, o problema que nós temos ahora mesmo ca Xunta de Galicia de querer que nos pague a limpieza, tamén o ten a Xunta de Galicia costado de querer que lle pague os profesores que meteron a maiores. É como cada autonomía meteu cada unha o que lle petou porque o Estado non regulou, entón Galicia meteu, creo que 2.000 profesores, e non sei... O presidente Feijóo... Utilizo o micro, se me permite. O presidente Feijóo pediu precisamente en rolda de prensa por do Consello da Xunta ao Estado que asuma ese gasto, que teñen a maiores tal. Pois, dende os concellos teremos que pedirle a Xunta de Galicia exactamente o mesmo. Eu propoñovos unha... Pero eu non digo que non, eu propoñovos unha transaccional. Perdona, aparte ti mesmo recoñeceches que se estivese gobernando o BNG ou o PSOE na Xunta, estarías facendo batalla deste tema. Batalla non, estaríamos pedindo, non facendo batalla. Bueno, batalla política. Estaríamos pedindo, non facendo batalla. Normal, é normal. Eu entendo que vos metades esa moción cando nós estamos debatindo na FEGAN, a maioría estamos de acordo, non hai duda ninguna. Que ocorre? A Xunta, lóxicamente, resístese, pero está negociando, e a Xunta resístese porque ela non lle chega a pasta tampouco, non por outra cousa. É dicir, o problema é que o que lle dan a Xunta para o COVID do Estado non lle chega nin para a mola do cabo, como nos pasa a nós, vale? O que é certo é que da pau debe aguantar a súa vela. Entón, polo tanto, eu propoño-vos o punto primeiro igual, o segundo igual,
quitádelle dos 92 millóns, porque non son para este fin, poñédelle unha cantidade, é dicir, que a Xunta de Galicia asuma o custe de máscaras obligatorias nos colexios para os rapaces e rapazas e o aumento dos custes da limpieza dos centros, xa que o Estado acaba de acordar unha transferencia de, en vez de 92 millóns de euros, unha transferencia de X, acaba de acordar unha transferencia, non, mentres que o Estado acaba de acordar transferirlle ás comunidades autónomas para estas necesidades de diñeiro. Poñedelle así, non poñas os 92 millóns de euros, porque senón parece que dan 92 millóns de euros para este fin, e non é para todo. Entón, aí non lle chega. Entón, eu propoño vos cambiar eso, e logo, o punto 3, sustituímoslo por un que diga que a FEGAN negocie, que está negociando neste momento, que a Xunta de Galicia, un acordo marco relativo ao que temos que gastar a maiores os concellos no eido educativo, igual para todos os concellos de Galicia. Se a Paco lle parece ben, eu propoño que se sexa un punto cuarto. Non, digo, se sexa un punto cuarto, pero que se queda así o terceiro, non sei... Eu vou aplicar a mesma lógica que vostede, que si quere para o próximo pleno traigo unha moción. Vale? Pois logo está no seu dereito, traeremos unha moción para o próximo pleno, e eu que lles aseguro, nos votamos a moción en contra. Para que queden claros puntos, perdón. Eu propoño que iso que acaba de decir, que a min parece ben. Non, pero se Paco me di que eu traiga para o próximo pleno, traigo. Non, escoite, que ten absoluta lógica política tamén, pero non exclúe o punto terceiro, é dicir, que sexa un punto cuarto, porque... A ver, o que da cuestión está en que se asuma o custe das máscaras no ensino. Sí, está claro. É que o punto fundamental é iso. O que queremos é que as administracións públicas asuman un custe asumible para as familias. E eu estou vos dicindo que eso está no marco de negociación da FEGAN cos concellos, non vai ser exclusivo para a LIN, por lo tanto que non metamos nese carro. A ver, a FEGAN, que eu saiba, a FEGAN, non, pero, perdón, a FEGAN hasta onde... O da ocupación, vámoslo decidir en la LIN, non seas tramposo. Pero, por favor, pero... Como, por favor, dis? Pero non che estou obligando a que... Eu estou che razón. razonando que admitas. Se non queres admitir, está no teu dereito, faltaría máis. Eu estou che dicindo o porqué quero que o admitas. Se non o admites, estás no teu dereito, punto, non perdamos un minuto. Pois vamos. Por favor. Pois votamos. Faltaría máis. Hasta aí podíamos chegar. Eu que digo é que a FEGAN está negociando un paquete que a Xunta é que vai ser igual para todos os concellos galegos, non pode la LIN, para todos os concellos galegos. Por tanto, eu que lles podo dicir... Eu quero lembrar que estamos no pleno do Concello de la LIN. Vale, moi ben. Pois, se non nos admitides... que defendemos os intereses dos veciños e veciñas de la LIN. Se non nos admitides ese punto da FEGAN, como di Paco que non, pois entón traeremoslo para o pleno seguinte, se nos parece ben, se non, obviamente non o admitides, estades no voso dereito, así pois vamos a votar en contra, porque eu que digo é que isto que pedides todos aquí, un goberno do Partido Popular garante o para a LIN. Un goberno municipal do Partido Popular garante para a LIN. E logo xa pelexaremos donde quitemos os cartos. E se os podemos quitar da Xunta ou do Estado, xa os quitaremos. Por lo tanto, isto que vos pedides aquí, nós garantizamoslle aos lalinenses que o Concello de la LIN vai facer frente ás máscaras dos cativos e máis vai facer frente á limpieza. E logo, todo o que poidamos negociar a través da FEGAN que a Xunta de Galicia, por vámoslo a negociar. E se a Xunta de Galicia nos dá o 100% que nos costa nosas máscaras e o 100% que nos costa a limpieza, encantados da vida. Pero eu sei que esa... non é certo. Como que non é certo? O que está dicindo non é certo. Pero como garantizarlle os veciños de la LIN o da máscara? Pero logo empezaron... Nos garantizamos yo desde o goberno municipal. E logo xa nos plexaremos nós. Mentres tanto, o campo sin barrer. Pero logo empezaron o curso con máscaras que lle deron vostedes e todo ese gasto. Pero como é certo que di? A ver, eu digo a partir de agora, cando debemos negociar. Unha vez que xa está feito o gasto. Bueno, home, claro, pero as máscaras compraránse todos os días, non se compran agora. No, pero é que no cole, no protocolo, xa vai, e impuxeron un tipo de máscara coas súas caixas correspondentes e tal. Eso xa está gastado. Unha pregunta, perdón. Pero eso tanto para o Concello como para a Xunta, ou non? Unha pregunta. Para a Xunta igual. Paco, se me dixes. Unha pregunta. As familias de la LIN poden presentar factura no Concello das máscaras que compraron e o Concello vai a abonar, por exemplo? Non, é a posteriori, como fan vostedes. É a posteriori, porque eso xa o consultamos, non é posible. É a posteriori, todo isto, claro. Todo o gasto que se fixo xa, evidentemente que o coman as familias. Chegan tarde, claro. E logo, pero escoite unha cousa. A ver, vostedes por un casual creen
que aprobando esta moción, se a Xunta de Galicia se comprometerá a eso, que lle iba a pagar con carácter retroactivo que leva gastado as familias. Non. Teño claro que non. Pagaránlo a partir de agora. Pois é o que imos facer nós. Porque hai unha cousa que se chama en política previsión. Mire, E adiantarse as cousas para que a xente non eu teña problemas. entendo que vostedes como oposición, mire, eu entendo que vostedes como oposición queiran eso. Nós somos, o PSOE no seu momento dixo que vía ben que o Concello comprara máscaras. A nós pareceu-nos ben, e nós ímolas comprar con cartos das festas. Temos duda, estamos negociando, por eso temos duda, porque nós o que queríamos era as máscaras fixas, as máscaras de tela, que teñen hasta 50 lavados. Entón, estamos negociando unhas máscaras de tela con filtros ou homologadas, ou a posibilidade de poñer estas, porque agora estas están moito máis baratas. Non é como cando non sabía que tuvamos que comprar case 50 céntimos. E onte pedín precio para estas, e sabedes que precio me ofreceron? A 0,12. A 0,12. É dicir, que nos dá... A idea que estábamos xugando é comprar dúas máscaras de tela e darlle a cada neno dúas máscaras de tela, desas lavables. Esa é unha opción que temos encima da mesa. E a outra é que o que costen esas máscaras de tela danos para comprar pois máis de 50 destas, moitas máis. Entón, a posibilidade de comprar un paquete grande e darlle aos colexios para que os colexios, cada colexio determine algún neno necesitará máis, que se enzoufa máis como a todos, e outro necesitará menos. Deixarlle un pouco a criterio dos profesores. Nós terlle ali as máscaras e polo menos facerlle frente pois dun período razonable con estas máscaras cirúrxicas, e senón que, xa vos digo, estamos estudiando, pero ainda non decidimos cal é a opción, pero vámoslo decidir en breve, as de filtro. Nos miramos todas as que se fan aquí en Lalín, miramos cunha empresa que a fabrica aquí en Lalín e con outra que tamén se fai aquí todo en Lalín. Entón estamos mirando, unhas levan filtro, que parece ser que son incómodas polo tema do filtro, van con filtro, facíanos un paquete especial para nós, con dúas máscaras e filtros para todo o ano, para todo o ano, e faríanos puxónolo aí encima da mesa, estámoslo estudiando, e o que vos digo é que nós desde o Concello vamos a facer frente ás máscaras, e vamos a facer frente, pero a partir de ya, non o que vai gastado de vello, e vamos a facer frente á limpieza dos colexios. E despois na FEGAN vamos pelexar, porque hai unha cousa que vos non vos dades conta, ou si vos dades conta, pero interesa vos se cadra máis o tema político. Ya que a FEGAN non a reximos nós. A FEGAN ten maioría absoluta, o PSOE e o Bloque, Nos aí damos tabaco, Paco. É dicir, a FEGAN non vai ser... Porque eu non quero desviar isto a FEGAN para facerme un favor político, non? Porque a FEGAN non vai facer o que eu diga, A FEGAN non creo que... Eu, se fora presidente da FEGAN, defendería iso con uñas e dentes. Porque eu entendo que cada pau ten que aguantar a súa vela. Entón, eu podo entendelo, pero é que a FEGAN eu non lle podo recomendar nada a FEGAN que non fan nin caso. Na FEGAN non somos oposición. Entón tamén tedes que saber que eu instar isto a FEGAN non é para... O que eu lle pida a FEGAN faránme caso ou non. A ver, pero se na FEGAN ten a maioría o PSOE e o BNG levou ao Parlamento Galego precisamente que a Xunta de Galicia asuma as máscaras. E creo que o resultante final é evidente. E estades xogando a facer política con un tema que non se debería. Paco di que é unha cuestión política. Evidentemente é unha cuestión política. Vale. Pero dito iso, de verdad, que ninguén vai a entender que vostedes non lle queiran decir á Xunta de Galicia que pague o que ten que pagar. E que recoñezan que se gobernase outro partido na Xunta de Galicia que se co faría. Isto non entende ninguén. Ahora, fagan vostede como consideren, claro. Tamén lle digo, a xenerosidade que estamos tendo en termos políticos, apoiando cuestións evidentes que plantexa o goberno, como dos ocupas, estou vendo que non ten ningún tipo de reciprocidade, non? E iso tampouco pode ser. Pero, Rafa, si nos conocemos todos e sabemos todo de que vai todo, o sea, tamén non hai que ser, somos todos suficientemente espabilados. Eu que che digo é que, a ver, eu creo que a FEGAN, a única posibilidade que hai de que nos dé cartos a Xunta aos concellos para este fin é que haxa un pacto Xunta a FEGAN, senón non nos dá. E de todos os xeitos aclararlle algo que eu non sei se cai nel ou tamén non o pon de manifesto. O Concello o que vai facer é unha axuda en máscaras, porque o que se vai dar non vai cubrir, obviamente, o período escolar, digo, porque está asegurando cousas... A ver, non sabemos como vai... Ao mellor, ahora mesmo, en Navidade igual hai outras solucións, e se cadra hai menor gasto que agora, non o sei, ou peor, non o sabemos. A ver, a situación non é cómoda, ninguén sabe o que vai pasar, ninguén o sabemos. Non o sabemos, porque aquí vas para diante o mismo que vas para atrás. Un pueblo de... Nós hoxe estamos en 40.
40 ou 41. En teoría, pois veixamos algo e tal. E que vos iba a dicir? Un pueblo de Navarra que tuvo festas como nós, pero non houve festas, como fixeron, os navarros son parecidos a nós, fixeron moitas comidas familiares, multiplicouse, agora 7 días despois, multiplicouse por 5 os contagios. Un pueblo que se chama Peralta. Quero dicir, de que nós non sabemos o que vai a ocurrir. Vale, pero digo, por entender, digo para que nos escoite a xente que nos está escoitando nas casas, que entón queda claro que o Concello de Lalín vai estar pagando as máscaras ad eternum mentre dure a situación de pandemia. É o que nos está dicindo, non? Non me terxiverse e tal. O Concello de Lalín vai facer unha inversión en máscaras para unha cuestión puntual, para intentar, que non sabemos se teremos folla económico ou non, para intentar que os escolares de primaria, estou falando dos de primaria, os colexios de primaria, os 5 colexios que digamos onde temos competencias, que non nos estatutos, primaria, vamos a intentar solucionarlle o problema para o que queda deste curso. Vamos a intentalo, pero tampouco sabemos de como vai ir os derroteiros do curso. Entón non podemos garantizalo. Nós o que dicimos é que nós desde o Concello vamos a facer unha inversión en máscaras e na limpieza xa estamos facendo. Por tanto, o que vos pedides aquí vai no facer en vez da Xunta o Concello. Pero eu xa digo que nós vamos a facer, pero vamos a intentar negocialo ca Xunta a través da FEGAN. Entón quedame claro, a ver, apunto aquí, que son para máscaras de primaria, é dicir, as familias dos institutos que teñan problemas non poden contar en esta cuestión co Concello de Lalín, nin polo que vexo coa Xunta de Galicia, e que é unha colaboración, unha axuda puntual. É dicir, o Concello de Lalín non se compromete no futuro a que se continúa esta situación e seguir financiando as máscaras. Nos comprometémonos a negociar ca Xunta de Galicia a través da Federación Galega de Municipios e Provincias achegas suficientes para paliar as necesidades do COVID o máis amplio posible. Punto. Entón, nós ímolo facer ca FEGAN. E o que lle dé a FEGAN a Lalín vai ayudar a Lalín, a Estrada, a Pontevedra, a Vigo, a quen sea. E non sei o que vamos facer. E nós agora o que vamos facer é, inicialmente, comprar para os de primaria un primeiro lote de máscaras que temos dúbidas se das permanentes ou das quirúrxicas para un tempo razonable. Pero antes de que acabe ese tempo vai haber unha negociación encima da mesa, non teño ninguna dúbida. É dicir, esta negociación non é para pasado mañá, porque ahora mesmo ahora mesmo hai unha abogacía do Estado que dice, según a FEGAN, que as comunidades autónomas deben asumir os sobrecostos do Concello, vale? Eso dice un informe que nos dixo o presidente da FEGAN, que eu non o sei, eu non o vin, eu digo que nos dixo. E logo hai un informe da Diputación que se o vin eu, que dices en concreto sobre a limpeza que ten que tamén pagar a Xunta, vale? Eu non sei, mira, aquí hai que negociar un paquete global entre concellos e Xunta, punto. E mentres tanto, nos garantizamos que vamos facer un esforzo municipal, ao mellor sin retorno, eu espero que con retorno, pero ao mellor sin retorno, para gastar cartos, para poñerlle máscaras encima da mesa aos rapaces de primaria. E antes de que se agoten esas máscaras que nos compramos... E infantil, lembre que infantil tamén. Infantil e primaria. Eu dago infantil e primaria. E o que digo é que nós, se podemos recuperar estes cartos da Xunta de Galicia, vamos a facelo. Non teñades dúbida ninguna, non teñades dúbida ninguna, porque non o vou a querer. Pero iso, lóxicamente, vai estar no marco da FEGAN. E a FEGAN non vai facerlle un favor, entre comillas, ao meu partido. Non teñan medo, que non caerá esa breva. Por lo tanto, como non nos deixan meter ninguna transaccional, nos votámosla en contra, pero con ese compromiso, razonando por que votamos en contra. E se despois, se procede para o pleno que ven, que seguro que ao mellor xa temos unha negociación ca FEGAN moito máis avanzada, ao mellor xa podemos traer unha moción nese sentido. E se pode ser incluso pactada con vostedes. Iso é o que eu propoño neste caso, vale? Entón, pasamos a votala. Votos a favor da moción? A oposición? Abstencións? Non hai? En contra? O Partido Popular. Eu, de todas maneiras, señor Cuíña e señor Vilariño, se facemos unha moción
Eu espero que na semana que ven haxa o pacto FEGAN de xunta. Se facemos unha moción, eu voulles ofrecer a posibilidade de facer a conxunta con vostedes. Eu voulles ofrecer. Quero dicir que van poder meter algunha transaccional, se queren, xa no primigenio da moción. Porque esta moción, se a puderamos pactar, non tiñamos ningún problema para sacar por unanimidade. E vostedes saben que non, porque eu non son sospeitoso de querer que aguantarlle o pau a outra administración. Cada un ten que aguantar a súa vela. Pero vostede si, señor demais, o que non fai vostede. Como? Vostede si, señor demais, o que non fai vostede. Digo que... Agora tamén xa podía haber consenso nesto. E logo despois sería máis fácil. Eu digo que vou na traer. Vostedes tedes agora unha moción. Vostedes agora tedes unha moción. Vos agora tedes unha moción que podíamos haber pactada e trouxéstela vos en solitario. Pero dase conta que nos está ofrecendo consensuar unha moción sobre un pacto en un organismo que a maioría ten o PSOE e o BNG. Bueno. O sea, que xa veñen de parte do PSOE e o BNG esa maioría. Estamos ofrecendo consensuar algo que xa sale deles. É unha cousa curiosa. No, perdóname. Eu estou ofrecendo consensuar unha moción de la LIN con respecto ao pacto que acaden a Xunta e a FEGAN, na máis. Eu non chito o pacto que acaden, que ao mellor non dan acadado. É que é de chiste. Ben, vamos alá. Nós vamos a intentar cumplir con nosa obligación e que os de la LIN non lle falte nada, porque inda que vostedes dicen que somos un goberno desaparecido no tema de COVID, non incomodar a Xunta. Búsquenme un que traballe máis, un de Galicia. Imos ca moción do PSD e PSOE, punto 9, relativa á rede Ágora. A quen lle dou a palabra? Ten a palabra Alba. O micrófono, por favor. Ten a palabra, Alba. Bueno, vou intentar ser moi breve, a ver se podemos salir de antes das 4 da tarde. Traemos hoxe isto aquí de xeito o máis constructivo posible, aproveitando tamén que rematamos fai uns días a Semana da Mobilidade. E o que pedimos é que, a adhesión do noso Concello á Rede Ágora. Para os que non sepan o que é a Rede Ágora, é unha rede de acción institucional entre os concellos e a Deputación que ten como fin considerar e valorizar o espazo público, entendendo como espazo público un dereito fundamental da cidadanía. O obxectivo sería que nos vindeiros anos aumentase dun xeito sustancial nos concellos adheridos o espazo para as persoas. E traémoslo porque a verdade é que nos últimos tempos non lle vimos moita intención de adherirse, supoño que por esa alerxia que lle teñen ao tema da mobilidade, e creemos que é moi interesante. Os principios da Rede Ágora, entre eles están o espazo público como un dereito, primeiro as persoas, unha mobilidade inclusiva, alternativa e sustentable, ter en conta os cativos, as persoas maiores, as persoas con diversidade funcional, o uso das bicicletas, aumentar os espazos seguros, aumentar a actividade económica de proximidade, un hábitat saludable, etc. Creo que non debemos perder este tren, sobre todo cando falamos que o 75% dos concellos xa están adheridos a esta rede, entre eles concellos veciños como Silleda, ou outros que lle gusta a veces ao noso alcalde poñelo como exemplo, que é o Concello de Marín, e con isto quero decir que isto tampouco vai de cores políticos, porque hai concellos de todas as cores. E tamén sería interesante porque vai haber partidas específicas por parte da Deputación para os concellos adheridos á Rede Ágora. E nos guste ou non, nós entendemos que este é o presente e vai a ser o futuro. Todo vai a ir nesta línea. As achegas de outras institucións, incluso da Xunta de Galicia, seguramente van a pasar por fomentar a mobilidade sostible e respetuosa co medio ambiente, e creo que non debemos quedarnos atrás. Nós estamos, vou non decir moi claro, e nós estamos a favor da peatonalización do centro do noso pobo. Vámoslo deixar claro e nós xa o vamos a decir así. E creo que vostedes tamén saben que ese é o futuro e creo que non o fan simplemente porque as decisións deste tipo conlevan un custo político que a veces pode ser alto ou non.
E para rematar esta intervención, pois vou rematar cunha anécdota, e é que me dá a sensación de que Lalín e Madrid pois temos algo moi similar, porque en época electoral, pois Almeida en Madrid utilizou o cinto verde en campaña electoral, iba a sacar o cinto verde porque tal, en Lalín pois xogamos co de sacar a cancela, era importantísimo sacar a cancela e foi un pilar fundamental en época de campaña, e agora vemos como en Madrid non é que non se saca o cinto verde, senón que se reforza, e vemos como en Lalín... Perdón, é o cinto verde ou é Madrid Central? Bueno, Madrid Central. Eu creo que é cinto verde, pero... Pero cambia o conto, Bueno... Eu aí creo que estás equivocada, bueno, non sei. Usted O mellor estou equivocado eu. No, é que chamarlle cinto verde a Madrid Central... Bueno, Madrid... Chamarlle cinto verde a Madrid Central é como se lle chama a isto o cuadrado do Concello de Lalín. Pois que todo o meu erro este en que lle chamei cinto verde a Madrid Central, que se iso é o máis importante do que estamos falando, que todo o meu erro este neso. Cambia algo, Pido disculpas se me equivoquei, eso, se todo o meu erro é que lle chamei cinto verde a Madrid Central, rectifico. E iso, vemos como aquí utilizamos en campaña o de sacar a cancela, que era o máis importante, e agora vemos como pouco a pouco vamos nesa línea, pois pechamos os fines de semana, pechamos en Nadal, pechamos nas festas, e seguramente sabemos todos que ese é o futuro e ese é o que ten que pasar. E nada máis. Moitas gracias, Alba. Bloque Nacionalista Galego. Sí, bueno, eu concordo coa exposición que fai a compañeira Alba. En todo caso, unha cuestión, non? Eu agradecerlle ao PSOE que poña en valor unha iniciativa como esta que é do BNG, non? Na Diputación, que eu sei que se lle pasou de filo, pero que en todo caso, bueno, é algo no que o BNG leva traballando moito tempo na Diputación desde o primeiro segundo que entrou, precisamente iso é dos obxectivos polo que se está, e o diputado, ademais, o compañeiro Xío Benítez, leva tamén moitísimo esforzo para que isto sexa unha realidade, non? E, claro, como o BNG non vai estar a favor dunha iniciativa do BNG, iso é así, non? E, polo tanto, claro, aquí hai unha cuestión clara, que é que vostedes, vostedes non entraron nesta posibilidade, vostedes, claro, eu se me apuran, lle digo que son coherentes, non? Porque, claro, as medidas que vostedes teñen para esta vila é levala ao contrario da tendencia de todas as vilas da igual a súa poboación, que obviamente gañar espazos para os peóns e reducir vehículos. E depois tamén, claro, un dos obxectivos deste, bueno, pois é xa non a financiación directa, que sí que falan de que vai existir, sino a consecución de fondos europeos para a mesma, e tamén un foro de enriquecimento e debate. Claro, eu non me imagino o Concello de Lalín pois nese foro dicindo, sí, pois nós o primeiro que fixemos foi o pouquiño que había en Lalín de espazos para os cidadáns, o que fixemos foi suprimilos e que campen os coches as súas anchas por ali e que de milagre ningún cativo tivera un accidente, non? Ou tamén presumirían de que cando non hai festas pechan Lalín sin ningún sentido, cando Lalín é un auténtico deserto e ninguén pasa polas mesmas por cuestións obvias, non? E sin criterio, resulta que non pechan Lalín para gañar mobilidade, pechan cando ninguén, sin ningún sentido e criterio. Digo, é o modelo que vostedes teñen desta vila. Por lo tanto, eu teño aquí bastantes cousas que dicirlle neste apartado. Quero agardar a ver cal é o seu posicionamento, e sobre todo porque teño bastante información do que non fixo este goberno respecto a esta posibilidade. Moitas gracias. Señor, compromiso, turno para compromiso? Sí, e independentemente de quen sexa o pai putativo do desenvolvemento da iniciativa, nos estamos a favor. Ben, Raquel, unha pregunta, Alba. Esta moción que atraedes a este pleno, eu tiña entendido que o plazo para adherirse que era o 15 de setembro.
plazo tope. Admitiránnos igual? Pregunto. É que o plazo tope era o 15 de setembro. Hoxe estamos a 20 e pico. Non. Vale, vale. Ten a palabra. Se non hai problema, perfecto. Si, fala. Así? Vale. Creo que vas a levar unha alegría, Alba, e Paco tamén, xa postos, non? Xa lle avanzamos o noso voto a favor da moción de incorporarnos a esta rede de concellos Ágora. Unha incorporación que, bueno, como que apuntaron outros concellos de Pontevedra, vai presentar uns condicionantes propios das particularidades de cada concello. Nos non os imos a engañar. Habrá cousas que se poden axustar ás particularidades de Lalín e outras que quedarán lonxe de poder facelo. Nós, desde que no mes de xuño se publicou e se presentou este programa, o que estivemos agardando a ver as medidas que se poñían en marcha encima da mesa para decidir se nos incorporábamos ou non. E vimos que polo de agora solo fixeron meras accións promocionais. Pero das liñas de axudas, que é o punto primeiro dos compromisos da Deputación, e creo que o máis importante, pois que non hai rastro del. Nos vamos a facer dúas consideracións para que o teñan claro. A nosa aposta é incrementar os espazos para as persoas, como din as bases do Ágora, vías peonís e en bicicleta, pero aquí é onde entramos en conflito. Nós vamos a facelo da man dos veciños, non en contra deles, sempre da man dos veciños. Niso estamos, tanto as propostas do DUSI que vostedes deixaron e máis as que estamos elaborando, pois é nesa liña de traballo o que queremos é facelo desta maneira. Os concellos adquirimos uns compromisos nesta rede que se vai a poñer en marcha, pero a Diputación outros. E creo que a parte da Diputación correspondente a investimentos nesta materia é moi importante. Teñen que habilitarse esas liñas de axudas para que nós, como Concello, poderamos adherirnos a elas e poder facer este programa que teñen en marcha. Creo que está ben pertencer a un club de cidades e povos que se amplíen espazos para as persoas, para as bicicletas, pero creo que nos teñen que dar ferramentas para poder subirnos a ese carro. E xa digo, imos a darlle unha marxe de confianza, pois é que levamos 3 meses expectantes a ver como se movía este tema, e hasta onte non se volveu a saber nada desta rede Ágora, e ímonos subir a este carro que esperemos que traia movimento e investimentos para o noso Concello. Moitas gracias. Alba ten a palabra. Ben, pois nada, primeiro dicir que sí, que tiña razón o de Madrid Central, que o de Cinto Verde era outra cousa, tamén relacionada con Madrid, pero non ten nada que ver unha cousa con outra. Co cal, iso, é Romeu. Dito isto, eu simplemente colli unha iniciativa da Deputación Provincial e a trouxen porque me parece moi interesante, co cal valoro moitísimo traballo da Deputación, e neste caso do teu compañeiro. Alégrame tamén saber que van vostedes votar a favor, e alegraríame ver que este voto que se transforme nunha serie de iniciativas e de obras ou do que faga falta para levar a Lalín ao futuro, que será unha mobilidade sostible e iso, nada máis. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, eu sabía que non me ibas dar unha alegría porque non o creo. E por que non o creo? Porque, a ver, é que a máis dixeches que non se sabía nada hasta estes días ou algo así desto, non? Mira, isto é unha iniciativa que se fixo a presentación aos concellos no mes de maio, vale? E que se deu de prazo aos concellos até o 15 de setembro. Vale, correcto. E o Concello de Lalín non fixo absolutamente nada. Quedou fora. Rematou o prazo 15 de setembro. Hombre, unha moción do PSOE que ven ao pleno doxe, supoño que haberán estudiado. Quedou fora o plazo, insisto, rematou o 15 de setembro para adherirse. Non se preocupe que xa Alba fai facer a gestión pertinente para que nos admitan e xa está. Perdón.
se me permite... A nota de prensa que sacan o 23 de setembro pon que non se descarta unha nova apertura de prazos de adhesión. Se me deixa continuar, sí. Teño a nota eu aquí, ademais. Vale. Gracias. A cuestión é que rematou o 15 de setembro para formalizar oficialmente a adhesión no órgano correspondente de cada concello, non? Bueno, claro, a cuestión é obvia, non? Aí sumáronse ao mesmo pois un grupo moi importante de concellos, 44 en total, o sea, 3 de cada 4 concellos da provincia súmanse a esta iniciativa. Claro, na nosa comarca pois vemos como Silleda e Vila de Cruces se suman e non nos sumamos, pois nada, nós nos aliamos nese sentido con Golada, Dozón e Rodeiro e vemos como, por exemplo, a Estrada obviamente tamén se suma o mesmo, non? E eu insisto, o problema, por iso lle falaba de coherencia de vostedes e isto eu sei que se van sumar e a ver o que na Diputación o que deciden políticamente, se lle aceptan a entrada ou non, insisto, fagan a proposta canto antes e no que dependa do criterio que podamos ter eu tamén axudarei para que sexa así. Pero mire, se vostedes non creen en gañar espazos, é parvada que se sumen a algo por paripé. Se vostedes, claro, din, vamos ir da man dos veciños, claro, é que vostedes pensan que gañar espazos para os veciños é ir en contra deles. É que ese é o erro que sempre de concepto teñen. É que, claro, gañar espazos para os peóns e non para os vehículos é, obviamente, facer unha vila moito mellor para os veciños e para os comerciantes e para os hosteleiros e para os avós e para os pais, para todos. Claro, non evidentemente para a persona ou ese concepto arcaico que seguides defendendo de que hai que meter o coche até a porta do establecemento. Algo que, ademais, permitídeme que iso xa non existe por máis que se queira ter esa mentalidade e máximo nun concello como o noso que ten a enorme sorte de contar con espacio gratuito de estacionamento de sobra para que nos situemos en calquer punto do noso concello a 2-3 minutos de calquera desos estacionamentos. Por lo tanto, é unha cuestión de vontade política, non é unha cuestión de paripé no que vostedes están situados. Por lo tanto, insisto, a min, se se suman, alégrame, obviamente, este debate non existiría se fora por vostedes, pero, de verdade, non vayan formar parte de algo que ainda non saque as cores porque non creen nel e, desde logo, non van facer nada. E todo o que fixeron vai na línea contraria ao que esta iniciativa busca. E que esta iniciativa, se vostedes se lé o que pon, é exactamente o contrario o que vostedes fixeron desde o primeiro segundo que tomaron posesión deste goberno. Exactamente o contrario. Por iso me parece que é exclusivamente un paripé o que vostedes buscan sumándose a isto. Moitas gracias. Eu vexo que non responde a nós en vez de responder a moción. A moción presenta o noso. Eu creo que ten tal de formación profesional xa, política, que xa quen vai actuar, a ver. Alba, fai a gestión para que amplíen o plazo, que eu creo que é unha boa iniciativa. Non o van ampliar, o que van facer é ver se algúns que chegan tarde, como vostedes, aínda lle permiten a entrada. Vale, por moi ben, pois se nos permiten, Señor perfecto. Vilariño, perdón. Pero bueno, de verdade. Paco non ter nin puñetera idea. Estás totalmente desinformado, Paco. Vos ali na Diputación, polo que vexo, estades de comparsas. Non vos enterades de nada. Gracias, Román, ten razón. Bueno, a ver, bromas aparte. A ver, se nos admiten, perfecto. Isto presentouse en maio, estábamos ca pandemia, estábamos con tal, pois moi ben, de acordo. Ahora teredes vos unha moción, nos apoyámola. Bueno, a ver. Estamos de acordo, punto. 44 concellos, a imensa maioría se sumaron e tiveron a pandemia como a nosa. O que vostede queira. Nós sumámonos ahora. Pois, home, é o primeiro e o segundo punto. Creo que é bastante importante. Ao mellor, en vez de 44, sumarían só 61 concellos se hai cartos por medio. Entón, os que se sumaron están equivocados. Bueno, non están equivocados. Non se preocupen. A ver, aquí hai unha moción do PSOE, centrémonos no tema. Hai unha moción do PSOE. Nos
nós apoyámola, punto, xa está. Bueno, sí. Compromiso, ten a palabra. En 30 segundos, resúltame especialmente curioso que unha cuestión, como están dicindo vostedes, que leva 4 meses encima da mesa, que acaba de rematar o prazo día 15, en este pleno estemos utilizando a retranca, do cal eu son, como saben, case sempre moi partidario, para decir que Alba vai conseguir unha prórroga para decir se estamos fora de plazo. Eu creo que aquí o importante non é se o PSOE presentou fora de prazo ou non esta moción. Aquí o importante é que o Concello de Lalín en 4 meses non fixo nada para adherirse a algo que se podía adherir perfectísimamente que fixeron máis de 40 concellos. E isto é un problema de xestión, evidentemente, non? É un problema de xestión. Seguramente estabanse dedicando a outro tipo de cuestións como retocar os sueldos que teñen máis importancia para o pobo de Lalín. Pero miren vostedes, 4 meses, eu creo que era máis que suficiente para cando menos tomar unha decisión ao respecto. O que pasa é que o mellor están a outras cousas, ou a case nada, ou a cambiar de competencias, e chegan a unha nova concellería e a mellor non saben nin do que está tramitando en esa concellería, digo eu. O mellor ten que saber contar, son 2 meses e medio, e creo que estábamos pendientes máis ben das partidas económicas, que é o que máis nos interesa ao Concello de Lalín para non ter que poñer os nosos cartos, que de outro tipo de cousas, me parece. É dicir, que non teñen capacidade para facer fronte ás dúas cousas. Bueno, pues, vale. Sí. De acordo. Non pobre era quen defende isto. Andamos a vía. Alba, queres cerrar o debate ou non? Digo que non hai moito máis que dicir, se vamos a votar a favor por unanimidade non hai moito máis que dicir, que presenten, ainda que este fora de prazo, que, pois eso, intentaremos que entre, e que nós presentamos a moción en tempo, porque presentámoslo o 15 do 9, co cal o 15 ainda estaríamos en prazo. Un martes 15. Alba. Eu xa fai un ano que acabei, pasa que estaba vendo conversación. Ben, votos en contra, non hai, abstencións, non hai, aprobámoslo por unanimidade. Moción do BNG para mellorar os medios e materiais no Consorcio de Bombeiros de Zatabeirós. Ten a palabra, señor Vilariño. Sí, nada, presentamos unha moción na que pedimos, pois nada, mellorar os medios tanto materiais como fundamentalmente humanos respecto ao que é o parque de bombeiros desta comarca, non? Nese, bueno, no que é ese consorcio de bombeiros, bueno, pois a xente que non pense que estamos falando de algo que está comercializado no sentido do Deza ou hasta, quero dicir que ten unha extensión enorme porque, bueno, pilla até Forcarei, polo tanto, calquera persoa darase conta que se estamos falando de que as gardas nas saídas as fan 3 persoas, e non digo 3 bombeiros, porque ainda o que me contaban onte é que algunha se produce con 2 bombeiros e un mecánico, por exemplo, non? E, polo tanto, bueno, é imposible que unha comarca, non unha comarca, un territorio tan extenso que teñen que cubrir, pois, isto sexa en condicións, non? E, sobre todo, tamén vímolo en Lalín, cando foi, bueno, eu non quero dar nomes, bueno,
fai poucos meses nun incendio en Lalín ou en Silleda, onde precisamente esas pouco dotación humana que se trasladou, pois tivo as consecuencias que tivo, non? Os propios profesionais decían que se houbera máis persoal, nalgún dos casos, pois cando cambiou o aire darían coutao, por dicirlo así, del, e lles foi imposible, non? Porque, ademais, unha persoa sempre está fixa no control do vehículo. Estos son realidades que temos, que entendemos e por eso pedimos, non? Que instar o consorcio a dotación de medios humanos e materiais necesarios e suficientes para facer fronte ás situacións. Vimos como, como orzamento, nunha extensión, ademais, non? Que ten que cubrir de máis de 1.500 km cadrados e perto de 70.000 habitantes, que o que atende toda esta cantidade de concellos que abrangue, pois vemos como non se dá, xa non respecta os tempos, non? De 20 minutos, evidentemente, que están marcados de resposta, pero tampouco no referente aos medios para facelo posible, non? Nese sentido, o que pedimos é moi claro, dotalos para que situacións como se deron recentemente nas últimas datas non se volvan repetir, que non se poñan en xogo cuestións materiais, pero moito menos vidas humanas, e que nese sentido as aportacións que vemos que se fan desde a Deputación e que se fan desde a Xunta, pois vemos que van na dirección contraria a reforzar esta línea que nos estamos pedindo e, polo tanto, no que estamos incidindo e que, ademais, é unha iniciativa que fixemos o BNG nos concellos da comarca para que, precisamente, teña máis forza e se tome nota da mesma. Moitas gracias. Turno para o PSOE. Bueno, tan brevemente, si é verdade que o tema dos bombeiros, que empezou sendo unha competencia municipal a través de agrupacións de voluntarios, que lóxicamente despois non se podían garantir as 24 horas de actuación, que despois se corrixeu un pouco cos Gromir, e que finalmente terminou nos consorcios, pois foi, digamos, un avance. Consorcios que tamén, o noso, afortunadamente, de xestión directa, pero aínda hai algúns, aínda que xa están nos negociacións finais para que todos sean de xestión directa, pero ainda os hai de xestión indirecta con empresas concesionarias. Pois ben, é evidente que aí que se avanzou bastante e que se lle quitou un peso que antes tiñan os concellos directamente. Pero eso non quere dicir que as dotacións que teñen nestes momentos son francamente mellorables, e no caso concreto do consorcio de Certaveira aos Terramontes, pois así o parece. E así quedou demostrado precisamente nas últimas actuacións. O 24 de 2019, o Pleno do Consorcio aprobou os orzamentos para o ano 2020. E o señor Crespo estaba, según dicía a prensa, en representación da Xunta. Supoño que tamén de alguna maneira estaría defendendo os intereses dos lavinenses. Pero de que falas, Cristóbal? De que falas? No pleno do consorcio, o que se aprobou o 24 de 10, aprobouse unha serie de xente na que estaba, decía, por menos é o que decía a prensa, se non conta mentiras, que algúns contará tamén, que vostede estaba no consorcio, no pleno do consorcio, en representación da Xunta. Señor secretario, explíquelle en que calidade que son o presidente do consorcio. Bueno, é igual, evidentemente tive o coñecemento me imagino que do orzamento dese consorcio. Eu son o presidente, pero o orzamento vai ao 50% Xunta, 50% da Diputación. Bien, moi ben. Punto. Pero usted díxeme acabar, entón estame dicindo que é certo que o lle digo. Entón, nese pleno, se usted é presidente, pois ainda mejor me lo pone, pois aprobouse un orzamento, ou douse conta dun orzamento, chámelle como vostede queira, no que figuraban 500 euros de investimento. Eu, cando vin eso no texto da moción, dixen, eso foi un erro, seguramente está non en euros, senón en miles de euros. Pero son, efectivamente, así. Hombre, pois, supoño que usted xa se gestionaría algo que a Xunta máis que a Diputación como presidente dese consorcio para que eso se incrementase, porque, evidentemente, é unha cifra ridícula. Entonces, pois, bueno, se vostede non fixo nada, non fixo constar nada, pois non nos quedamos moi tranquilos. Esperemos que agora se o corrixa
sobre todo aprobando esta moción que esperemos que aproben ustedes tamén. De acordo. Compromiso. Esperamos a segunda volta. Eva. Estamos de acordo, quede claro. Vale. Nos, pola nosa parte tamén estamos de acordo con que, obviamente, en todos estes medios de emerxencias, por así dicilo, é necesario moito personal, sobre todo porque cando hai un suceso queremos solucionalo o antes posible, pero tamén, un pouco na línea do que xa comentaba o alcalde, entendemos que a financiación en este caso é o 50% da Diputación e o 50% da Xunta, o igual que é o convenio GES, que tamén voto en falta que non se fale aquí del e que eu me gustaría propoñer unha transaccional na que fixésemos aquí tamén unha modificación. Paco Vilariño non lle dé a cabeza, outro día preguntaba que é Emerxencias Lalín. Emerxencias Lalín son Protección Civil e os GES de Lalín que normalmente fan un apoio moi importante tanto aos bombeiros cando hai un incendio como en outro tipo de actuación e que, como todos vos sabedes, temos un medio GES, é dicir, temos concedido un medio GES tanto por Xunta como por Diputación, estáse no novo convenio que vostedes non foron quen de firmar polos motivos que sexa, que se conseguiu firmar a finais do ano pasado. Aí figuraba xa a ampliación dos GES que tiñan só o medio GES e nos dende aquela estamos reclamando, temos unha solicitude formal a FEGAN, levamos varias chamadas tamén e gustaríanos que aquí se fixese unha transaccional na cal a maiores do que se pide para o consorcio. A proposta sería instar a Xunta e a Diputación a que o incremento da dotación de medios humanos e materiais necesarios e suficientes para facer fronte, eso igual, e añadir tamén que se nos complete o medio GES, que tamén para nós é moi importante e que a veces me dá a sensación de que son os grandes olvidados e que creo que nun deses incidentes que vostede comenta, non sei se vostede o sabe, pero a maiores de estar os bomberos estaba o personal que tiñamos de Emerxencias Lalín ese día e pola mañán incorporáronse dúas persoas que non estaban de turno e foron voluntariamente. Entón, eu creo que ese é o traballo moi importante tanto como para que os poñamos aquí e que fagamos unha transaccional e que o que demandemos sexa tanto a Xunta como a Diputación que tamén se nos conceda ese medio GES a maiores que fan unha función moi importante. Señor Vilariño, a palabra. Nada, se van a aprobar a moción, voten a favor. Eu, aprendendo un argumento dos últimos plenos que é que poden presentala para o seguinte pleno. Por iso digo... Señor Vilariño, con que non sea xeneroso, sepa vostede que pero está generoso, pero si está tendo desde hai un ano está tendo dúas mocións como o PSOE, como o PP e como o Bloque. Non, é que vostede co reglamento de Diputación tócalle media moción. Pero que regulamento? Pero onde hai un regulamento? Co reglamento que ten a Diputación, regulamento feito por pero aprobe ustedes. o regulamento que usted queira o regulamento e que eu ten a presento Diputación. media moción. Bueno, non pasa nada. Usted presente, non me amenace con ese tema. Como queira vostede, que non é nada xeneroso. Non é nada pero non xeneroso. son xeneroso. Estou collendo un argumento que vostede leva nos últimos plenos botándolo a nos en cara. É certo ou non? Veña, como queira. Pero como queira? Ainda o fixo hoxe. Non se preocupe. Pero eu son pouco xeneroso. Usted me chama a min pouco xeneroso. Non se preocupe que xa lle daremos a parcela que lle toque, que é unha moción ao pleno. Vostede é un concejal e non pode ter as mesmas mocións que a 11 concejales. Non pode ter o mesmo dereito. Que me está amenazando? Non lle estou amenazando, estou dicindo que ten moita jeta. Estou lle chamando jetas. Que ten un concejal e presenta as mesmas mocións que ten outro grupo. Compromiso ten 5 concejales máis que vostede. Vostede de que vai insultando? Eu só ten máis... E nós temos 11. Vostede de que vai... E ainda por riba, ainda nos enxuleando. Vostede que teño que aturarlle os insultos. Mire, que insulto? Que insulto? Non que lle insultei a vostede. Que son un jeta será vostede. Bueno, mire, por favor. Vale, para empezar. Faga o que queira. Pero como que fago? E segundo... Mire, de verdad, que chulería. Faga o que queira. Vale. O que semente así o vai recoller. Eu as súas amenazas non lles confundo. Perfecto, ningún problema. O que semente así o vai recoller. Señor de PSOE, teña a palabra.
A ver, o que propón a moción ten dereito ou non a aceptar transaccionales. O señor Vilariño non acepta. Punto, entón, non perdamos un minuto. Eu que non acepto son os insultos de vostede. Eu que non acepto. Bueno, non se preocupe. Non se preocupe. Eu non vou insultar nada. Non se preocupe. Eu, en vez de ser xeneroso con vostede, vamos darlle o que lle toca. Pero xeneroso de que? Hombre, usted que me está salvando, pero usted xeneroso de que? Está traendo a todos os plenos dúas mocións que é o máximo que ten o Partido Popular con 11 concejales ou compromiso. Pero es que vostede está mentindo sistemáticamente nese tema. Nesta casa sempre se meteron 3 mocións por grupo, sempre. Sempre, nunca. Eso, sempre. E iso o saben os que levan aquí tempo. Segundo, acordamos entre os grupos reducilo a 2. E insisto, e a representación... É igual, veña, non pero discutamos. como que é igual? Eso xa discutiremos no regulamento. Pero es que a mí non me amenace co regulamento. Non, eu non amenazo con nada. Digo que xa discutiremos no regulamento. Agora estamos centrando nesta moción. Bien, non acepta transaccional. Perfecto. Veña. Cristóbal, ten a palabra. Tal como está, pois, bueno, por lo menos o propoñente ten o dereito a mantela tal como está. E as reglas son as que son, que non son xustas, xo dixen hai moito tempo, pero mentre non haxa outras, mentre non se cambien mediante un proceso legal, eu creo que non procede estar votando en cara se presentamos máis ou presentamos menos. Presentamos cada un as que hasta ahora nos estamos permitindo todos. Entón, non creo que veña moito a conto de andar dicindo se cámbiese cando se teña que cambiar legalmente, con máis consenso ou con menos ou co que sexa, e a partir dai serán outras. Mentre sexan estas non hai nada que dicir a cada grupo, pois terá libertad de presentar unha, dúas ou ninguna ou salirse dai porque tampouco impide a legislación e presentarla por vía de urxencia. Venga, compromiso? Sí, no, eu, aparte de estar a favor da moción, transmitirlle ao BNG que, chegado o caso de que se cumpra o que acaba de decir o presidente do Pleno, que pode contar con nos ao 100% para presentar as iniciativas que les considere. Nada máis. Eso teno por lei, non porque yo den vostedes. Non, pero entendo que as iniciativas conxuntas non as van a poder coartar ou seguramente o BNG pode suscribir presentada por compromiso que sexa. Aquí o que non se poden cercenar son os dereitos democráticos de representantes públicos e dos partidos. Os dereitos democráticos aquí non se cercenan os de ninguén. Simplemente o único que se toma polo pito do sereno o goberno por ser un goberno generoso. Ese é o problema, que vostedes nos queren tomar polo pito do sereno. Pelá, vostedes, fagan como queiran. Vostedes son donos dos seus actos e nós somos donos dos nosos. Eu insisto, calquera compañeiro da oposición que conte con nos para... Xa lle anuncio que lle direi, xa lle denuncio ao señor do BNG que vaya falando cos seus da Diputación, porque xa lle direi aos nosos que presenten unha moción na Diputación para isto, que diga isto mesmo, que é quen ten que poñer o huevo é a Diputación a mala xunta. A ver que voto o BNG da Diputación. Igual deixa a Carmela sola. Hai unha diferencia. Sí, hai unha diferencia grande. Nós presentamos o que entendemos que é mellor para os veciños e non antepoñemos os intereses partidarios. Como queira. A mí me dá exactamente... Pero que me está amenazando? Como queira. Que vai avisar os de BNG da Diputación. Pero é lo que pensan. Vamos a ver, mire. Pero vostede que cree? Se foron as persoas coherentes que gobernan na Diputación. Pero coherentes de que? Gobernan na Diputación. Se vostedes foron uns políticos coherentes, que non... Non, a coherencia de vostedes que en función... Que non o é. Pero vamos a ver. Pero se vostedes teñen unha posición en función cando gobernan ou non. Vostedes están gobernando na Diputación. O de vostede un espectáculo. Polo tanto, na Diputación é o 50% do parque de bomberos. Por que non presentan unha iniciativa ali? Cal é o problema? É o lóxico. Por que veñen marear a perdiz aquí? Pero marear o qué? Presenten a iniciativa ali na Diputación. A Diputación paga o 50% do consorcio e outro 50% paga a Xunta. O creo que vostede... Mire, esa gran diferencia que nós facemos... Mire, se lé a moción e iso que acaba de decir sóbralle, porque xa o desglosamos. A diferencia é que nós decimos o que opinamos, independentemente de quen goberne esa institución. Vostede queda en evidencia cada vez máis claro que non. Insisto, mire, non me volva a amenazar o tema de cercionar os dereitos. Non me perder o tempo. Vamos a votar. Como que? Déixeme rematar. Non lle deixo rematar. Pero como que non me deixa rematar? Déixeme rematar. Estamos votando. Mire, nós temos máis de 900 votos, máis de 900 votos, e un concelleiro. Suspendes o pleno 5 minutos de momento.
Suspendes o pleno 5 minutos, este señor non cala, non me fai caso. Non fai caso porque... Pero vostede é un déspota. Pero que non teño educación, pero se vostede é un déspota. Non lle estou dando a Pero palabra, vostede... o pleno dirixo eu, e quere dirixo vostede... Pero vostede quen se cree? Pero a mí porque me chama... 5 minutos de suspensión. Pero se me insultou, pero vostede quen se creou, si? 5 minutos de momento. Pois tómese 10.
aí o negocio este da... Ben, continuamos co pleno. Vamos a votar a moción do Bloque Nacionalista Galego. Non teño un segundo turno? Xa consumeu. Xa consumeu. No debate que tuvemos. Tuvo segundo, e terceiro e cuarto. Vamos a votar a moción do BNG. Votos a favor? Unanimidade. Punto siguiente. Moción por urxencia. Hai unha moción de compromiso por Galicia. Ten a palabra para xustificar a urxencia. Si, hola, bons días. Escoitaseme, verdad? Sí. Vale. Bons días. Nada, dende a nosa formación traemos por urxencia hoxe esta moción porque consideramos que é un tema de especial interés nestes momentos para a sociedade e, dadas as noticias dos últimos días, pois de aí que entrase hoxe por urxencia. Pero ese é justificando a urxencia. Home, pois sí, porque o contido da moción... Pero a moción, vamos a ver, cando é unha urxencia, tes que explicar o que é a moción, unha síntese da moción, é urxencia, porque senón, a urxencia dices, o motivo é urxencia, non sei. Efectivamente. Trédela para o próximo pleno, que é o sistema que quere implantar Paco aquí. É o sistema que quere implantar Paco aquí. Venga, explica a moción, por favor, Ana. Ben, a moción, o que solicitamos nesta moción é que se retiren as condecoracións que no seu día se lle asignaron a José Manuel Domínguez Fernández, máis coñecido como Josi, e que se lle retiren en base ás últimas noticias e a última sentencia e que el mesmo reconoce sobre violencia machista. Eu creo que o tema é un tema que todos conocemos, se tratou aquí máis veces, e sobre o cal o Concello de Lalín, e neste caso o Goberno actual, sempre mostrou a súa repulsa, pois eso, contra a violencia machista e tamén, pois eso, con accións e actos nos cales poñía de manifesto que estaba totalmente pois en desacordo a este tema, e de aí pois a urxencia desta moción. Vale. Estamos de acordo. Vale. A urxencia. Hai que votar a urxencia. Votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. Entren na moción. A favor. Vale, perfecto. Pois nada, o que xa poñía de manifesto antes, que hoxe traemos aquí esta moción por urxencia, pois en vista das noticias que coñecemos estes últimos días e dado que é un tema que preocupa a sociedade e ademais un tema no cal os datos cada día e cada ano empeoran. No 2019 foron 55 mulleres asesinadas por violencia machista, das cales o 71% foron cometidos, destes asesinatos foron cometidos polas súas parellas, e no que levamos xa de 2020 van 34, é dicir, 35, porque no día de onte coñecíamos que outra rapaza de 24 anos era asesinada pola súa parella. Creemos, entón, que este é outro tema de especial interese que se debe de tratar e, como tamén ben decía antes, este Concello sempre mostrou, e o Goberno actual pois tamén en varias ocasións o manifestou a súa preocupación pola violencia machista, participando en actos, en actuacións, así como tamén constituindo a principios de ano constituíuse a Mesa Local de Coordinación contra a Violencia de Xénero. A propia concejala nese momento de política social poñía de manifesto que esta lacra que sabemos que non vai a desaparecer, pero que sí somos conscientes de que existe e que temos que traballar para erradicala ou minimizar o seu impacto na sociedade.
Por lo tanto, creo que temos razóns de peso para que os honores que se lle concederon a este señor, se lle pode chamar señor, no seu día, pois sexan retirados e reconocidos por este goberno de que efectivamente non é quen de merecelos. E non solamente o solicitamos nós como formación política, sino que outras asociacións, incluso as feministas aquí locales, se suman a esta petición e outras asociacións, como decía antes, de outros concellos que tamén xa están valorando a retirada de condecoracións a este señor. Nada máis de momento. Moitas grazas. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Dios, que ilusión. Ben, non estamos a favor da moción que presentan os compañeros de Compromiso. Entendemos que, obviamente nós non estamos a favor e así cando gobernamos suprimimos este acto da entrega das capas, pero vostedes o restituíron e obviamente entendemos que un comendador, alguén que se lle dá unha capa, é, entre aspas, un embaixador do noso Concello, non? De feito, creo que no compromiso na parafernaria do acto que adquire algo así. Por lo tanto, entendemos que alguén que está condenado por violencia machista pois non pode representar absolutamente ningún valor que o relacionen co Concello de Lalín, co noso pobo, non? Pola seriedade do que supón e por iso imos apoiar sin ninguna dúbida esta iniciativa. Partido Socialista. Vale, nós obviamente tamén vamos estar a favor. Ninguna persoa, sexa quen sexa, condenada por violencia de xénero ou machista, debe ter ninguna condecoración. A violencia de xénero é unha lacra, é unha pandemia, como esta que temos en riba ahora mismo, é un atentado contra a integridade, contra a dignidade e contra a liberdade das mulleres. E creo que o Concello de Lalín debe ser un exemplo neste eido e ter especial sensibilidade. Creo tamén que o tema da capa do cocido é unha condecoración outorgada por a Asociación da Encomenda do Cocido, non polo Concello en sí. Entón, creemos que o Pleno lle debe solicitar ou exixir formalmente á Asociación que retire a condecoración en vista da sentencia. Eso é o máis coherente que hai en toda esta moción. Probablemente a concelleira que presenta esta moción non saiba que a moción, ou non a estudiaron, que lle sexen retirados os honores de José Manuel Domínguez Fernández a vista de sentencia condenada por violencia machista. Este Concello non lle dou ningún honor a ese señor. Hai unha asociación que a Encomenda do Cocido que firmou un convenio co Concello e que fai un acto dentro dos actos do cocido. Pero que anda esa distinción é a Encomenda do Cocido, non é o Concello de Lalín. Non é o Concello de Lalín, é a Encomenda do Cocido. Por lo tanto, se o ten a ben, o que lle suxiro é que, visto que mezcla unha cousa con outra, porque isto non é ninguna decoración, o señor Domínguez non foi condecorado para nada co Concello, nin ten ninguna honra deste Concello, en absoluto. Ten unha honra da Encomenda do Cocido, que a su vez firmou un convenio co Concello de Lalín. Entón, eu que lle pido é que cambie o acordo, ou se pode chamar acordo, sí, o que pon aquí acordo, a proposta de solución que propoña, que diga dirixirse á Encomenda do Cocido para que estudie este caso desta outorgación desta capa, para que a Encomenda decida, porque obviamente eu son o presidente da Encomenda e son o presidente do Concello, pero eu non son a Encomenda, eu son o presidente da Encomenda. Quen outorgou esa distinción é a Encomenda do Cocido, non é o Concello de Lalín. Eu quero que lles quede claro, que xa sei que a ustedes os das capas non lle gusta, teñen todo o dereito do mundo a non lle gustar, pero mira unha cousa, a Encomenda do Cocido non a compón o alcalde sola, compona unha serie de persoas que son comendadores de cocido e que, lóxicamente, eu trasladarei no alí. Por lo tanto, eu que lle propoño a Ana é que, en vez do acordo que este Concello lle quite distincións, porque este Concello, César, corríxeme se me equivoco, démoslle algunha distinción por parte do Concello a este home? É unha asociación. Esa é como se mañá unha asociación, imaginadevos, calquera asociación,
o sindicato polivalente de non sei que, de policía, propoñer un exemplo. Ven fazer aquí un acto no Concello e que nós lle digamos ao Concello que retire honor. O Concello non lle dou ningún honor a Josi, ningún. A encomenda do cocido, sí. Entón, o Concello de Lalín, o pleno do Concello de Lalín, o que pode fazer é pedirlle a encomenda do cocido que reconsidere eso. De acordo? Parecexe ben? Ana. Venga. Segundo turno, podo falar? Sí, no segundo eu turno. dixíame ela que foi quen fixo a chima, non é por... Sí, ela está de acordo, xa mo dixo. Mire, está ben, creo que intentamos escapar da esencia da cuestión. É certo que, dende un punto de vista administrativo, é a asociación, vale, aceptamos ese cambio. O erro, curiosamente, non é dela, é meu, por así decirlo. Pois vostede, como a min, sabe perfectamente que a encomenda que é unha cousa externa. Que é unha asociación na que os actos se celebran no Concello de Lalín, que son presididos polo alcalde de Lalín, que as capas son pagadas polo Concello de Lalín e que está dentro da programación costeada cos cartos dos lalinenses en orzamento do Concello de Lalín polos veciños e veciñas de Lalín. Dito iso, perdón, ainda non rematei. Quero aclararche de que as capas non as paga o Concello de Lalín. Vale? Quero aclararcho, non ten importancia, pero quero aclarancho. As capas, sí, pero desde que vos suprimistes a encomenda do cocido, as capas, os gastos da encomenda do cocido, ao Concello non lle custan. Vale? Ao Concello non lle custan. A imposición de mans do pregoeiro, etcétera, etcétera, eso non... A ver, pero o pregoeiro... Eu organicei uns cuantos cocidos. O pregoeiro é comendador e máis pregoeiro. Entón, na parte de pregoeiro, sí que é oficial do Concello de Lalín. Imos falar en serio. Eu algún cocido organicei, entón sei de sobre os gastos que hai. Pero vostede da encomenda sabe perfectamente como é que deixou encima da mesa, ou non? Estou dicindo que sí. Vamos a ver, había unha encomenda, vostede deixou encima da mesa, tomou algún acordo plenario ou de sesión contra a encomenda? Non, simplemente non a fixe, punto. Por lo tanto, está demostrando que non ten nada que ver co Concello. Se non teria que haber un acordo que votara para atrás ou algo. Ten que ver co Concello no momento que hai un convenio co Concello precisamente para organizar. Entón ten que ver co Concello. O que pedimos, aceptando o que vostede di, é que se traslade á asociación da encomenda do cocido de que se lle retiren os honores a unha persona condenada por violencia machista. Este sería o texto, señor secretario, se o teñen a ben, é o que propoño para o acordo. Moi ben, perfecto. Votos en contra? Estamos de acordo todos? Vale. Se quere concretar algo, concrete. Non estamos de acordo que sexa a asociación, que eu vou propoñer a asociación, e que a asociación o decida. Nos a Josi demoslle un premio, desde a encomenda, demoslle un premio a Josi por a súa trayectoria profesional, non pola súa vida personal. Entón, quere dicir de que, obviamente, nin idea podíamos ter ningún de nós de que o problema que podía ter Josi. Eso é como decir, nós realmente Josi é un roqueiro probablemente dos máis importantes da historia de Galicia e demoslle o premio por eso, por a súa trayectoria profesional, non porque fora un maltratador, ni moito menos, que nin idea tiñamos. Bueno, pero quero decir que... Por eso yo digo. Oye, algún dos comendadores que nombrei aquí ao largo de todos estes anos, algúns deles propostos por ben sabe vostede quen, e non me entenda mal que non vou por aí, outro que sabe vostede. Menudo marrón, non? Quero dicir que hai de todo. Hai cousas grises e claras e menos grises. Que quere? Dicir, ti unha persoa, cando a nombras, pois queres que ten méritos. E nós, pois, a comisión creu que tiña méritos. Pero non sabíamos nada da vida persoal, nin moito menos. Estou seguro que non o sabía, estou seguro. Señor Vilariño, ten a palabra. Sí, eu aclararlle que as capas que deron son capas pagadas polo Concello de Lalín, ou de onde pagaron as capas que lle deron. Estas últimas non, que estas últimas eran de Florentino. Son as capas que quedaron aquí, que nos, do seu anterior mandato, que nos obviamente non utilizamos, e entregaron esas capas. Entón, saíron das arcas do Concello de Lalín. Sí, claro. Claro, pois entón as pagou o Concello de Lalín. A encomenda desde o momento... A encomenda desde o momento en que vostedes a cargaron quedou en stand-by. E cando a retomamos nós o ano pasado, pois firmamos un convenio precisamente, pero con todo o que había de ver. Tampouco a cuchara esa tamén a pagou o Concello de Lalín. Claro, e vostede acaba de decir que non, e esas capas que vostedes deron as pagou o Concello de Lalín e moi ben pagadas. Reciclamos o que había aquí.
señor, reciclouse o que había aquí. Señor, correcto, pero as pagou o Concello de Lalín. O ano deste ano non pagou nada, simplemente pero digo, reciclamos. E as pagou, insisto, Puxeron unhas que xa estaban pagadas. a un bo precio. Entón, digo, por concretar, estaban requete pagadas. E por concretar, o tema podemos convertirlo nunha cuestión de formalismo. Eu teño clarísimo unha cuestión, que a encomenda das capas fai absolutamente o que vostede queren, non só preside, sino que fan o que vostede quere, non ten ningún tipo de dúbida, por máis que lle dé forma da asociación, e, polo tanto, demoslle formalismo que queira, pero ese é así, e como lle digo tamén lle digo que vostede non vai ter, nin este goberno, a responsabilidade do que fagan algúns, tamén lle sou, claro, pero tamén lle estou dicindo eso. Vale, pero tamén me parece... É que no fondo ás veces dá a sensación pero de si que yo estou parece dicindo, que... pero joder, pero como, pero que sensación, pero si yo estou dicindo. Entón, o que, como lle digo eso, tamén lle digo o seguinte, unha vez que estas cousas pasan, sí que me parece moi importante que este goberno, porque exclusivamente depende da súa posición, que se lle retire o da capa, non? Porque efectivamente vostede é así, a máis vostede o dixo moitas veces, que son, bueno, pregoeiros, xente que por aí fala de Lalín, non? E a min, desde logo, non me representa en absoluto. Bueno, cada un ten as súas prioridades. Supoño que as súas serán que alguén que un maltratador... Eu non poño en dúbida que non sei, que vostede o trae, pois mira, a mí non me gusta e a vostede sí, temos todo o dereito, pero un maltratador supoño que será distinto, non é unha cuestión de prioridades. Pero mire unha cousa, aquí houve algún do seu partido que lle dei a capa e que tuve algún problema xudicial e eu en ningún momento tomei ningún problema. Mire, escoíteme, porque eu parece unha persona honorable. Joder, de feito, imputárono e por que non di claro? E agora se dá con... E tivo algún problema coa imputación? Non, pero... Tivo algún problema? E nós tomamos algunha... Pero nós tomamos esta algunha persoa é determinación. condenada. E nós tomamos algunha Pero determinación. estamos falando de alguén que está condenado. Hombre, claro, hasta aí podíamos chegar, claro, é que por eso non se lle quitou. Se o condenaran se cada día quitarlle. Para que diga alguén condenado... Denuncia pode estar denunciado vostede en calquer momento, pero hasta que o condenen, entendo que a xente inocente. Totalmente. Pero para que diga alguén do seu partido. Ai, que barbaridade. Moi ben, vamos a votalo. Votos en contra. Non hai. Con esa modificación, César, el acuerdo non é que el Concello le retire honores que non lle dou ningún, sino que o Concello de Lalín se dirixa á encomenda do cocido e que se xuxire eso. Eu como comprometo é que cando teña unha reunión da encomenda do cocido, que ademais vamos a cambiar os estatutos, me parece, están traballando aí nela uns cuantos, pois eu propoñerello e xa tomaremos unha determinación no seno da mesma, vale? Apróbase por unanimidade. Rogos e preguntas. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Turno para o Partido Socialista. Quen? Alba ou Cristóbal? No. Sí, Alba, te la palabra. Sí, vale. Preguntas. En relación coa pandemia da COVID-19, as preguntas formuladas á alcaldía. Por que tomaron a decisión de facer un encerro de goberno en plena ola de rebrote en Lalín? Cree que, mentres a población se lle pedía prudencia, responsabilidade, evitar reunións en espacios pechados, etc., foi responsable e exemplo ante a sociedade por parte do goberno realizar este encerro? Tivo algo que ver este encerro cos episodios de contagio no Concello? Cumpríronse todas as normas de seguridade e distanciamento social durante o encerro? Considera este goberno que realizaron unha boa xestión desta segunda ola de coronavirus en Lalín? Considera que pechar ou reducir servizos como parques, biblioteca ou arena cando o brote xa está descontrolado se pode considerar que é xestionar a pandemia? Que cantidade económica transferiu a Xunta de Galicia ao Concello de Lalín para a loita contra a pandemia da COVID? Ao concelleiro responsable de Deportes e Feiadeza, cando se vai realizar a sustitución da coberta do arena? Que superficie de parqué se viu afectada polas goteiras? Será preciso sustituir unha parte da superficie da pista de xogo por mor dos desperfectos causados pola humidade? Por que 7 meses despois de descolgarse unha lona no teito do pabillón aínda non se arranxou a deficiencia?
Ten pensado o Concello elaborar algún protocolo de utilización de instalacións deportivas ante o uso indebido que se está producindo na pandemia? Teñen algúns visos de veracidade ou rumores que afirman que vostede levou para a súa propia gandería forraxe sobrante de Feira Deza 2019? Terminou? Sí. Turno para o compromiso por Galicia? Sí, vou. Perdonen un segundo. Sí. Bueno, primeiro, rógolles unha cuestión de respeto que cando convoquen para unha reunión, como é o caso do Padroado, e poñan ás 8, algúns estábamos antes das 8 e eu esperei 15 minutos e marchei. Eu entendo que hai circunstancias sempre nun concello que poden facer as persoas chegar tarde ás reunións, o único que lles pido é que avisen, por unha cuestión de respeto aos que estamos e que temos tamén outro tipo de actividades na nosa vida que a mellor temos que deixalas para poder acudir puntualmente a unha cita. Podelle pasar a calquera, evidentemente, pido que avisen, nada máis, de acordo? Despois, vexo que siguen facendo contratacións a empresas de familiares de concelleiros, pois vostedes verán. Tamén rógolles que canto antes se poña un servicio de policía local no cal exista un feixe de noites nas que non hai protección, non hai servicio por parte da policía local. O que me transmiten dende ese departamento é que este mes foron cando menos 11 noites. Estamos vendo como hai unha nova onda de roubos en furgonetas, en bens dos veciños e veciñas, que seguramente, aínda que estivese a policía local, teríanse producido exactamente igual, pero ao mellor, pois, digamos que os chamados amigos de lo ajeno ibanse plantexar de xeito diferente se houvese a policía local pola noite. Dinnos, hai unha cousa moi curiosa, eu supoño que é un erro de alguén que escribiu isto. Eu preguntei, nas preguntas antes do pleno, por que non se cumpría o acordo de que nos meses de verán as máquinas da Mancomunidade non fixesen traballo en Lalín, non? Cando hai un acordo que se conseguiu no pasado mandato para que nos meses ou ben de xullo ou ben de agosto se poida facer isto. O que se nos comenta é que no ano 19 que chegaron estas máquinas en setembro e que, polo tanto, que non é nin o mes de xullo nin o mes de agosto. Eu quero lembrarlles que, se non entendo mal, vostedes entraron no 19 no goberno 15 de xuño. Polo tanto, os que estaban incumprindo ese acordo é baixo o seu goberno. Os que tiñan que ter exixido ou en xullo ou en agosto que estivesen esas máquinas son vostedes, non nós. Pareceume curiosísima esta resposta, non? E despois, para finalizar, como hai eleccións sindicais a semana que ven no Concello de Lalín, o cal é unha novidade debaixo dos gobernos de determinado signo político, vexo que hai unha lista independente. Eu propoñerles a eles que a lista que se chame Lista por la Paz Pérez, por así decirlo. Nada máis, moitas gracias. En fin, menudo cachondeo. Tómanse... Lista por la Paz Pérez. Lista por la Paz de Cuiña. Lista por la Paz de Cuiña. Levantamos la sesión.